Moi bo día, señoras e señores deputados. Comenzamos, existe quórum suficiente para o inicio e desenvolvemento da sesión. A correspondente desta corporación, sesión plenaria do mes de xullo de 2018, cun orde do día que contén 13 puntos no seu apartado resolutivo e 3 máis no apartado de control e fiscalización do Goberno provincial. O primeiro punto da orde do día é a aprobación, se procede, da acta anterior correspondente á ordinaria do día 29 de xuño de 2018. Entón, enténdese aprobada por unanimidade. Moitas grazas. E pasamos ao punto segundo desta orde do día, que é o recoñecemento extrajudicial de créditos número 1/2018. Ten a palabra a señora interventora. Ben, trátase dun recoñecemento extrajudicial de crédito de 282.000 euros. Normalmente son facturas que chegaron máis tarde do 31 de xaneiro, aínda que correspondería ao devengo do gasto o 2017, ou ben foron conformadas tarde, soamente. Moitas gracias. Intervencións dos grupos. BNG, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Bo día a todas e a todos. Ben, non estamos diante dun feito excepcional. Desde o noso punto de vista, este é o modus operandi desta institución, asumir compromisos para os que non existe crédito orzamentario e despois aprobalo por esta vía. Neste caso estamos a falar de algo máis de 282.000 euros. Pensamos, salvo erro ou rectificación, dende o noso punto de vista, que hai algunha das facturas que non cumpre a base 35 das bases de execución do orzamento, xa que non consta a conformidade expresa do xefe de servicio. Falamos en concreto da factura do 22 do 12 do 2017, que é unha certificación, liquidación da obra mellora de manantiais, construción de depósito regulador principal e afirmado de camiño das instalacións de abastecemento en Lamas Coaledro, de un importe de 59.589 euros, que foi registrado 22 do 12 do 2017, como digo, e aprobada a certificación fora de plazo o 12 do 3. Tamén a factura do 30 do 11 do 2017, de valoración dos traballos realizados na obra pavimentación nos núcleos de Trabazos Rozabales, de construciones almacenes Manuel Viso e Hijos, que tamén é un importe de uns 54.000 e pico euros, que foi registrada nesa data e aprobada tamén a certificación fora de plazo 23 do 4. Tamén a factura de estudio de realidade socioeconómica da provincia de Ourense de decembro de 2017 de Irial Comunicación, 1.764 euros, registrada o 3 do 1 do 2018 e conformada fora de plazo 12 do 4. Por certo, aproveitamos para pedirlle se nos pode dar traslado deste estudio en concreto. Tamén nos chama a atención a factura de Autocares Meijide SL de celebración do encontro de empresarios Ourense, delegación asiática, por un importe de 1.700 euros, conformada polo responsable de servicio fora de prazo, o 12 do 4 de 2018. E tamén, anecdóticamente, tamén comentar que xa pomos anuncios ata en Libertad Digital, 833 euros, ese xornal que se sitúa á dereita da dereita e que, bueno, vostede o mellor nun exercicio visionario xa se foi posicionando, porque inda que, bueno, nos vendeu que ia votar a Soraya, ao final ganou o sector ultra do seu partido, entón, ao mellor xa tamén nun exercicio de previsión xa se vai situando no novo escenario. E tamén, aínda que xa o vicepresidente segundo nos deu algunha explicación na Comisión de Facenda, hai unha factura por importe de 21.572 euros para un curso de especialización en técnicas de bienestar e termal, balneario, Alito, Seoane Peluqueros, que se desenvolven nos centros da Fundación San Rosendo, que tamén merecía algunha explicación e que tamén nos chamaba a atención. Nos dedúcese de todo explicado que vamos a votar en contra. Nada máis, moitas gracias. Democracia Orensana. Non fan uso do seu turno. Grupo Socialista, ten a palabra. Moi bons días, tamén saúdos a todo o mundo. Para non reiterarme xa no dito na intervención precedente do outro compañeiro do grupo político, dicir que nós imos votar en contra e non vou entrar, pese a ser esta unha das posibilidades contempladas na normativa para reconocer aquelas facturas que non son abonadas conforme o orzamento do ano natural. Nós, bueno, por esas dúbidas nesas facturas, imos votar tamén en contra. Grupo Popular. Gracias, presidente. Bos días, señoras deputadas, señores deputados e demais persoas que nos están a seguir ben directamente ou a través da web desta Diputación. Pois ben, simplemente por clarexar o tema, porque parece que interesa deixar dudas
do que legalmente está previsto e, polo tanto, o que realmente facemos. E ben, como claramente se di na proposta da Presidencia, mediante un informe do 10 de xullo de 2018, da intervención desta Deputación Provincial, púxose de manifesto a existencia dunha relación de facturas por importe, como se dixo aquí, de un pouco máis de 282.000 euros, conformadas, e fago fincapé nesto, conformadas polos responsables dos servicios correspondentes e que corresponden a obrigacións pendentes contraídas por esta Deputación Provincial que, debido a que foron tramitadas de modo extemporáneo. Señor Rodríguez Suárez, non hai máis nada que iso. Tramitadas de modo extemporáneo, non puideron imputarse no exercicio que lles correspondía. No propio informe ao que me refiro da intervención, sinálase a posibilidade de proceder á aprobación de ditas facturas e a súa aplicación no orzamento vixente mediante acordo de recoñecemento extrajudicial de créditos que constitúe unha atribución do Pleno, por eso o traemos aquí. En consecuencia, o que propomos a este Pleno é a súa aprobación e concrétase simplemente en autorizar a imputación aos créditos de gasto do orzamento corrente de 2018 da relación de facturas que vostedes teñen a súa disposición. Trátase por concretar un pouco máis de 132 facturas por o importo que me referín, conformadas, repito, polos responsables dos distintos departamentos e que se corresponden con obrigas contraídas por esta Diputación. Debe quedar moi claro para non confundir aos cidadáns e non confundirnos a nós mesmos, que ás veces parece que tamén nos queremos confundir nós mesmos. Estas facturas están pendentes de pago debido a que foron tramitadas fora de tempo e non puideron imputarse ao exercicio que lle correspondía, neste caso, do ano 2017. É dicir, tramitáronse fora do prazo establecido por a lei que marca ata o 31 de xaneiro do ano seguinte. Nin máis, nin menos, señor Rodríguez Suárez. Na meirande parte dos casos, falamos de facturas registradas fora de plazo, si ben, como dixen, conformadas, pero tamén que obrigaron, algunhas delas, que obrigaron a solicitar a emisión dunha segunda factura dilatando os prazos hasta quedar fora do límite máximo. Tamén, nin máis, nin menos habilidade. Non olvidemos, pois, que estamos ante un procedimento perfectamente recollido na legislación, como moi ben documenta a señora interventora no seu informe. Como vostedes teñen toda a documentación relativa a este gasto, ou a este punto, perdón, podrán comprobar que o Real Decreto 500 do ano 90 de 20 de abril establece no seu artigo 60.2 a posibilidade de recoñecemento das obrigas correspondentes a exercicios anteriores que por calquer causa non foron imputadas no exercicio natural que lles correspondería. O Real Decreto xa citado atribuye precisamente ao Pleno, por eso traemos aquí o recoñecemento das obrigas mediante a asignación puntual e específica ao orzamento vixente, é dicir, ao do presente exercicio 2018 desas obrigas pendentes do exercicio, repito, únicamente do ano 2017. Polo tanto, queda suficientemente claro que, previo recoñecemento deste Pleno, poderá imputarse esta relación de facturas pendentes de pago ao orzamento en vigor, tal e como consta na proposta da Presidencia e, repito unha vez máis, no informe da señora interventora. E para non cansalos máis, non é certo, señor Rodríguez Suárez, que non existira crédito. Creo que lle quedou suficientemente explicado. E as explicacións do contido das facturas, algunha delas, volve vostede reincidir, xa lle deu completa explicación o presidente da Comisión de Transparencia na Comisión Informativa correspondente, pero dá a impresión de que o que interesa non é saber de que vai a factura, o que interesa é fazer barullo. Moitas gracias. Algúnha outra intervención? Pois, se non se plantexa, sometemos a votación este recoñecemento extrajudicial de créditos número 1/2018. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado. Moitas grazas. Pasamos ao punto 3, que di expediente de modificación de créditos número 3/2018 dos orzamentos do INORDE. Ten a palabra a señora interventora. Ben, trátase dunha modificación de crédito, de suplemento de crédito e crédito extraordinario de 115.000 euros financiados con remanente de tesourería para financiar gastos de investimentos, 3 proxectos en concreto e gasto corrente de actividades turísticas.
Gracias. Intervención dos grupos. BNG, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Simplemente para anunciar que o noso voto vai a ser en contra, como ven sendo habitual neste tipo de expedientes de modificación de crédito, como foi tamén no seu momento cando debatemos os orzamentos, en concreto os orzamentos do INORDE. Nada máis, moitas gracias. Democracia Ourensana, non hai intervención. Grupo Socialista, Grupo Popular. Grazas, presidente. Moi bo día, distinguidas señoras e señores diputados, toda a xente que nos contempla medios de comunicación. Solo para decirle ao señor Rodríguez Suárez, eu lle farei unha pregunta, vamos, explicou administrativamente a señora interventora, políticamente podía explicalo máis profundo, pero quería saber, solo quería saber, se vostede conoce cal é o beneficio para a provincia e de que se trata, que se suplementan créditos, o proxecto Limia-Lima acabado, o proxecto Clima e o proxecto Quipón, que é a base da modificación de crédito, de orzamento para estes proxectos. Sabe do que se trata? Para votar en contra, porque senón tendrei que dicir que usted está votando en contra de Ourense. Nada máis e moitas grazas. Segunda quenda de intervencións. Se non hai, entón sométese a votación deste expediente de modificación de créditos 3/2018 dos orzamentos do INORDE. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado. Pasamos ao punto 4, di expediente de modificación número 3/2018 das bases de execución e do orzamento da Deputación Provincial. A este expediente de modificación hai que sumar unha emenda da Presidencia de data 24 de xullo de 2018 que é a solicitude do alcalde, neste caso do Concello de Maceda, plantexa unha modificación no obxecto da subvención nominativa. Ten a palabra a señora interventora. Ben, esta modificación de tramitación de factura electrónica desde o ano 2013 temos obriga do impulso de factura electrónica e creación do rexistro contable de facturas. A partir dese ano démonos hasta o 2018 para que todas as facturas superiores a 5.000 euros entraran polo tramitación única de FACE e todas as menores de 5.000 puderan ter unha tramitación máis manual. A partir de a publicación desta modificación de bases, o que tratamos é que todas as facturas, independentemente do seu importe, entren por FACE, sobre todo para evitar erros manuais en canto ao rexistro electrónico. Intervención dos grupos. BNG. Gracias, señor presidente. Bueno, como acaba de explicar a interventora, hai unha parte do expediente que trata dunha cuestión que é simplemente de procedimento, mas a outra parte do expediente pois consiste en algo co que estamos totalmente en contra e que ten que ver con esta práctica que se repite cada vez máis, na que se solicita unha subvención, obtense esa subvención e posteriormente se cambia o obxecto da mesma unha vez concedida, o que altera desde o noso punto de vista e desvirtúa a razón por a que esta subvención se concedeu. Agás a casos de erro material, entendemos que esta non pode converterse nunha práctica habitual. Vamos a votar tamén en contra. Nada máis, moitas gracias. Democracia Ourensana. Non fai uso do seu turno. Grupo Socialista. Moitas gracias, señor presidente. Moi brevemente, para indicar con respecto a esta modificación orzamentaria que entendemos que hai que correr cos tempos. Yo das facturas de menos de 5.000 euros que teñan tramitación electrónica, pois non deixa de ser eso, de correr cos tempos, pero preocúpanos tamén para pequenas facturas e pequenos autónomos, dicir, os posibles problemas que poidan ter. Por iso pedimos que se estea especialmente neste proceso de adaptación que vai no ter que haber, que se estea especialmente coidadosos con eso. Despois, polo demais, con respecto ao sentido do voto, imos votar que non, entendendo que é normal que haxa modificacións de orzamentarias, entendendo que se aproban os orzamentos en setembro do ano anterior, pois é normal, os orzamentos non deixan de ser unha previsión que despois a realidade vai cambiando. Por lo tanto, nós, en contra da modificación per se, das modificacións per se, non temos nada. Ahora ben, esta, en concreto, ya as que levamos, esta é a terceira, ya as anteriores, non deixan de facer boa a crítica que nos fixemos a primeira modificación orzamentaria, que era atrapallada, era pois sin xeito, e era, ya así se está vendo, é dicir, moitos das modificacións que vemos ahora son modificacións da modificación, cambios de destinatario, cambios de obxecto, e isto fai máis que refletir a crítica que nos fixemos no seu momento. Por lo tanto, votaremos en contra
moito máis sinxelo sería este trámite se fixeran, como temos pedido aquí varias veces, un plan único para todos os concellos, seguramente que non habería tantas modificacións de erros de modificacións orzamentarias. Moitas gracias. Grupo Popular. Gracias, presidente. Moi brevemente, pero como ben avanzou a señora interventora e quedou suficientemente claro tamén na Comisión Especial de Contas de Facenda e Economía, o que se trata no primeiro apartado desta proposta é a modificación das bases de execución que simple e llanamente ven a decir que están obrigados a facturar electrónicamente todos os proveedores que teñan entregado bens ou prestado servicios con independencia do seu importe. Os medios dos que se dispón, os medios electrónicos dos que se dispón, pois son os que son, polo tanto temos que avanzar nese camiño, como se dixo aquí, e aí estamos. E en segundo lugar, o apartado segundo do expediente, estamos sempre ca mesma cantinela, vostedes teñen que decir algo e polo tanto dicen. As modificacións que se propón, e así se di na proposta da presidencia, son cualitativas, por cambio de beneficiarios ou de finalidade de subvención xa aprobadas esas subvencións e, por suposto, sin afectar para nada o importe das mismas. E os que temos responsabilidades do goberno, aunque sean humildes, sabemos ben que esta é unha práctica habitual nos nosos concellos, pero parece ser que o que é habitual onde gobernamos aquí deixa de selo, e que me entenda que me ten que entender. E miren, por citalo brevemente, a cousa é tan grave como o seguinte. O Concello de Rubiá nos pide o cambio de finalidade dunha subvención de 48.000 euros. O de Ramirás nos pide tamén o cambio de beneficiario porque parece ser que houve un erro a hora de presentar a proposta. Estamos a falar de 12.000 euros e pasa do Concello á Asociación de Veciños San Paio de Pitos. E o Concello da Veiga tamén nos pide un cambio de finalidade dunha subvención nominativa de 40.000 euros. O Concello de Xinzo de Limia, 6.000 euros, unha corrección de beneficiario que pasa tamén ao Obispado, dado que é a recuperación do reloxo da Torre de Ganade. E logo, pois, como xa se dixo aquí, hai unha serie de emendas que, en resumen, o que acabo de decir, e as emendas son acordos municipais e que se dirixen a nós. Cooperación total desde aquí e máximo respeto á autonomía municipal, que nos enche a boca cando queremos e cando interesa facer ruído, entonces parece que renegamos desa autonomía municipal. Respetemos o goberno de cada concello e, xa digo, as propostas que nos fan, aquí está a Deputación para colaborar e cooperar. Risiñas aparte. Moitas gracias. Intervención dos grupos, segunda quenda. Sí, Grupo Socialista. Pide ao mellor algunha axuda para que vai contemplada unha modificación de créditos, tamén pode ser que despois perciba ingresos por outro lado e legitimamente decida cambiar de obxecto de tal. Ahora ben, eso entendo. O que non entendo é, o contrario, dame algo para aquí que despois, para ir cubrindo despois, xa miramos a ver se meto donde me pareza. Espero que non nos pase como no caso da Gudiña e teñamos que ver, nalgún caso destes, unha terceira modificación do destino dunha pista polideportiva. Moitas gracias. Se non hai máis intervencións, entón vamos a someter a votación este expediente de modificación 3/2018 coa emenda a que lo din o principio correspondente ao Concello de Maceda incluído. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada. Pasamos ao punto quinto. O punto quinto di aprobación se procede da conta xeral da Deputación Provincial, do Instituto Ourensán de Desenvolvemento Económico, do Consorcio Provincial do Servizo contra Incendios e Salvamento e do Consorcio de Augas de Valdeorras correspondente ao exercicio 2017. Ten a palabra a señora interventora. Ben, trátase do último paso da aprobación da conta xeral consolidada da Deputación, o INORDE e os dous consorcios dependentes da Deputación. Os resultados orzamentarios e remanentes de tesorería aparecen no dictame de comisión informativa e despois desta aprobación, se finalmente se aproba a conta xeral, o que quedaría sería a remisión ao Tribunal de Contas antes do 1 de outubro, do cal temos prazo. Intervención dos grupos. Se non hai intervencións. Sí, Grupo Socialista.
Simplemente para indicar que imos votar en contra, non porque teñamos nada desde o punto de vista contable das anotacións que se recollen na conta xeral, que non fai máis que recoller os ingresos e os gastos ao longo do ano, pero sí, en coherencia, se votamos en contra do orzamento, porque supón unha decisión política do que se gasta e do que non, e obviamente esta conta recolle esas decisións políticas, en coherencia con eso, pois votaremos que non tamén. Sí, Grupo Popular. Brevemente, simplemente, pois por aclarar e que nos está escoitando teña claro do trámite que estamos a seguir. A conta xeral, como ben xa apuntou aquí, inclúe a da propia Diputación, a do INORDE, a do Consorcio Provincial do Servicio contra Incendios e a do Consorcio de Augas de Valdeorras. Pois ben, esta conta xeral destos 4 organismos, a Diputación e os 3 organismos restantes, foi dictaminada favorablemente no seu momento por a Comisión Especial de Contas, publicouse no Boletín Oficial da Provincia 15 días hábiles e 8 máis, e quero facer constancia que durante ese prazo non se presentou ningunha reclamación nin alegación á mesma, nin por particulares, nin por organismo, nin por ningún colectivo. Por lo tanto, quede claro que iso é así. Algúnha outra intervención? Entón, se non hai, sométese a votación a aprobación das contas xerais as que fixen referencia que forman parte deste punto a orde do día. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado este punto quinto. Moitas grazas. E pasamos ao punto sexto da orde do día, que di adhesión da Deputación Provincial á Asociación Ruta do Viño de Valdeorras. Ten a palabra o señor vicesecretario. Sí. Bo día a todos e a todas. Neste caso, trátase dunha proposta da Presidencia que foi dictaminada de xeito favorable na Comisión Informativa de Termalismo, Turismo e Medio Ambiente, co voto favorable do Grupo Popular e as abstencións do Grupo Socialista de Democracia Ourensana e de Novenegá. E a proposta que se sometería a votación deste pleno ten o seguinte texto. En primeiro lugar, solicitar a adhesión da Deputación Provincial de Ourense á Asociación Ruta do Viño de Valdeorras como membro de pleno dereito. En segundo lugar, manifestar a conformidade desta entidade cos compromisos e obrigacións recollidos nos estatutos da asociación, os cales se asumen de xeito expreso. En terceiro lugar, designar como representantes desta Deputación nos órganos da Asociación Ruta do Viño de Valdeorras as seguintes persoas: na Asamblea Xeral ao deputado don Juan Anta Rodríguez e na Xunta Directiva ao tamén deputado e vicepresidente primeiro don Rosendo Luis Fernández Fernández. Intervención dos grupos. BNG. Moitas gracias, señor presidente. Nos queríamos preguntar ou se nos podían xa confirmar ou aclarar, porque aparece xa publicado nos medios, apareceu aí unhas semanas atrás, que a Diputación adquiría o compromiso de aportar 20.000 euros para o ano 2019 a esta asociación, sin descartar outro tipo de colaboracións. Gustaríanos entón que nos aclarara se este é un compromiso adquirido xa firme, porque, bueno, xa na Comisión Informativa nos aclararon que en cumprimento deses estatutos pues, había unha cuota anual que era, non sei se eran 200 ou 300 euros, pero aparte disso gustaríamos que nos aclarara se este compromiso que apareceu anunciado hai unhas semanas é un compromiso firme e teñen vostedes pues, a intención de aportarlle estes 20.000 euros dos que se falaba. Moitas gracias. Democracia Ourensana. Sí, buenos días. Una de las cosas más absurdas y surrealistas que hizo esta Diputación es que cuando se decidió asociar a la Asociación de Termalismo Europea, que cuesta en torno a 3.000 euros al año el coste, se gastó 17.000 euros en pedir un informe para ver si procedía a adherirse a esa asociación. Se gastó 5 veces más pidiendo un informe de lo que costaba. Entonces nosotros la pregunta que hacemos aquí es, por favor, a la persona que vaya a intervenir del Partido Popular, es si también se ha encargado una auditoría para saber si se tiene que adherir a esta asociación de la Ruta del Vino de Valdeorras y a qué precio se ha hecho. Grupo Socialista. Buenos días, señor diputado. O señor Jacob igual lle contesto eu. Vamos a ver, Valdeorras existe. Valdeorras existe. O que hai que creer en Ourense é creer en Valdeorras. Eso de que dice, a ver, porque se dan 20.000 euros a Valdeorras. No. Sí é interesante. Si é interesante, ao mellor por Valdeorras non é interesante a maioría das subvencións que se dan aquí ao Concello de Ourense, e calámonos, porque en teoría o Concello de Ourense non sei que ten que ver na Diputación, son concellos de menos de 20.000 habitantes. Entón, bueno, desde o Grupo Socialista, desde logo, vamos a votar que sí, e espero que
tamén participe nas outras rutas do viño que hai, que tamén hai no Ribeiro, en Monterrey, e non sei se na Ribeira Sacra. Nada máis. Grupo Popular. Gracias, presidente. Bos días, compañeras, compañeros. Bos días a toda a xente que nos sigue hoxe aquí e a toda aquela que nos sigue polos medios audiovisuais. Sí, bueno, vou contestando primeiro, explicar moi brevemente a adhesión. Xa pon no propio ditame o prezo. Non é cuestión de facer auditoría, senón de cuestión de ler, simplemente. E aquí xa pon que a señora presidenta expón o contido de adhesión, terá un coste anual de 300 euros. Moi fácil, 300 euros, tal e como decía Miguel, alcalde de Petín, que sempre ten a boa intención de iniciar todos os discursos con esa frase de Valdeorras existe, creo que podemos facer unha pancarta conxunta para que teñamos esa reivindicación sempre. E, evidentemente, Valdeorras existe e existe a Diputación cree nela, posto que así o manifesta con feitos, tales como son os 50.000 euros que lle damos ás 4 denominacións de orixe, non só de Valdeorras, senón as da toda a provincia, pero tamén con as Fabal colaboramos, con a EVA colaboramos, cos concellos colaboramos, e, polo tanto, non só temos un eslogan que está ben dicilo, con máis ou menos entusiasmo, senón que aprobamos e demostrámoslo e certificámoslo con feitos. En canto a, evidentemente, a pregunta do señor Jácome da auditoría, eu entendo a boa relación que ten con todos os auditores, sexan de algún centro deportivo ou non, e imagino que nos querrá colar o mismo auditor para a Ruta do Viño. Non nos fai falta. En Valdeorras está todo perfectamente auditado e, evidentemente, o presidente da Ruta do Viño tan pronto nos pediu a colaboración, como non podía ser de outra maneira, esta Diputación colabora con quen o pide, e máis con un factor e con un sector estratégico como é o do viño, no que creemos profundamente dende esta casa. Nada máis, moitas gracias. Segunda quenda de intervencións, Benega. Gracias, señor presidente. No, simplemente, no mellor non se me entendeu ben. Nos preguntábamos por este anuncio, porque, claro, como pasa habitualmente cos anuncios nos medios, unha cousa anuncialo de outra é despois executalo realmente. E, bueno, aclarando esa dúbida que parece que tiño o alcalde de Petín, nós estamos totalmente de acordo en que lle den estes 20.000 euros, en que vayan para Valdeorras. O único que intentábamos era que ese compromiso, pois, aclarar ser un compromiso firme e que quedara expresamente explicitado aquí hoxe. Desde logo, nós tamén vamos a votar a favor desta iniciativa. Nada máis, moitas gracias. Democracia Orensana. Sí, debe ser que me estoy incorporando y no sé si me entendieron o si se están incorporando ustedes. Vamos a ver, nosotros no entendemos esto. Nosotros, creo que Miguel no me entendió, nosotros no criticamos para nada que se haga una inversión en Valdeorras porque creemos obviamente que hay que hacer un reparto equitativo en todos los concellos y para nada criticamos el gasto en Valdeorras. Y está claro que no me entendió. Lo que nosotros dijimos es que cuando se hizo aquí una adhesión a las ciudades termales o a los centros termales de toda Europa, que cuesta 3.000 euros al año, se gastó 17.000 euros en una auditoría para saber si eso procedía. Es la cosa más surrealista que he visto en mi vida, ¿no? Y aunque es una cuantía en cierto modo pequeña para los despilfarros de la Diputación, demuestra cómo se gasta el dinero, un auténtico surrealismo. No hay que más que ver, por ejemplo, los 300.000 euros que se gastó en unas jornadas con los Estados Unidos que no sirvieron para nada, porque las exportaciones subieron menos que en Lugo, Pontevedra y Coruña. Y, sin embargo, hace poco, pues creo que es el centro de la Confederación de Empresarios de Orense, hizo unas mismas jornadas por 7.000 euros. 300.000 contra 7.000, ¿no? Pero claro, este señor, este fantasma, lo que quiere es eso, pagarle a contactos para que luego que venga Obama y decir, hablé con Obama sobre el termalismo orensano, y sale haciendo esas ridiculiceces, ¿no? O sea, como ayer también sale aquí en La Voz de Galicia, La Voz de Galicia le baila el colacao porque le está pagando 150.000 euros al año. Bueno, se llevan en torno a 200.000 euros al año entre la Diputación y el Concello de Orense. Y aquí dice, por ejemplo, Abanca convertirá su sede en la finca de un centro de innovación. Y dice Escotet, que es el que realmente nos robó, se puede decir, Abanca a los gallegos, porque la llevó por 4 duros. Dice, tenemos un compromiso para que Ourense siga en la senda del progreso. ¿Qué senda del progreso? Si Ourense cada vez pierde población y sigue a la cola de España, ¿qué senda del progreso? Vive totalmente sentado en la mentira. Este auténtico, el heredero, sigue sentado en la mentira. Entonces, respecto a eso, consideramos que es intolerable, o sea, se reía aquí el alcalde de Abeiga, se reía del tema este, pero tú, no sé si lo recuerdas, que os gastaste 17.000 euros en una auditoría de amigos de aquí de José Manuel Baltar para saber si procedía adherirse al tema del termalismo. Es decir, ¿por qué en algo que cuesta 3.000 euros te gastas 17.000? Es realmente un absurdo. Y lo que pregunto aquí es esto. Para adherirse a esto que cuesta 300 euros al año, lo que yo pregunto es, ¿habéis gastado en un informe una cantidad similar? Es lo que te estoy preguntando y nada más, porque es una aberración. Grupo Socialista.
señor Jácome, creo que mezcla churras con merinas, quero decir, o de Valdeorras é unha cantidad que non hai que facer ningún estudio, senón hai que o Concello de Petín paga 300 euros e a Diputación me parece que vai pagar outros 300 euros. Non hai que facer ningún balance de situación. Quero decir, que está ben que digo do termalismo e do outro, pero que o tema da ruta do Viño de Valdeorras é un tema aparte. Ahora, xo Juan, non se veña tampouco moi arriba, Quero dicir que tardaron moito en entrar, tampouco vai que irse moi arriba. Volvo a insistir, Valdeorras existe. Gracias. Grupo Popular. Moitas gracias. Teño que irme arriba, que sabes que estou no teito de Galicia, entonces teño que irme arriba. En cualquier caso, por partes, señor Ramiro, sí, os compromisos facémolos e cumplímolos. Por lo tanto, xa anuncio que sí, para o ano 2019 farase a proposta do presidente, esa proposta realidade, como todos os compromisos anteriores que refería, con todos os gestores estratégicos da comarca de Valdeorras que sempre intentaron pedir colaboración, intentamos na medida do posible, sempre e en todo momento colaborar con eles. E demostrámolo, como dicía antes, con feitos, por non detallar máis dos que antes refería. En canto a auditoría ou non auditoría polos 300 euros, mira que lle damos voltas. Isto é moi sencillo. Hai 300 euros para formar parte dunha adhesión á Asociación Ruta do Viños. Perfectamente ben detallados os obxectivos. Como calquera asociación, que seguro que vostede, señor Jácome, viu algunha. O que me preocupa é o tema dos auditores con vostede. Entendo que ten amistade con aquel do Amio e que nos queiran mandalo para Valdeorras porque estará máis ou menos ocupado, pero bueno, nos para facer isto solo decidimos se votamos a favor ou non dos 300 euros. O resto é buscar para a Fernalia e excusas. Entendo que acabe de chegar de viaxe e ainda este un pouco despistado esos viaxes largos que critica pero fai, o cal me parece ben. En canto ao meu amigo Miguel, alcalde de Petín, evidentemente nos adherímonos, xa anuncio tamén, onde estou falando co presidente vamos ter novos proxectos para a comarca en canto non só co presidente da Ruta do Viño, senón con a EVA, senón cos concellos, para facer máis comarca, para facer máis Valdeorras, nos que estén todos presentes. Tamén lle anuncio que a totalidade dos concellos da comarca formarán parte da Ruta do Viño, incluso algún como meu que non ten, por desgracia, viño, temos de todo, menos viño que vos lo deixamos a xente do Val. En calquer caso, evidentemente, como sempre, a Deputación a colaborar con un sector estratégico. Moitas gracias. Moi ben, rematado o debate desta cuestión, sométese a votación a adhesión da Deputación á Asociación Ruta do Viño de Valdeorras. Votos a favor? Unanimidade. Moitas grazas. Pasamos ao punto séptimo, que é a moción de Democracia Ourensana para a construción dun parque acuático na cidade de Ourense. A esta moción presentaron emendas de sustitución o Grupo Popular e o Grupo Socialista. Ten a palabra Democracia Ourensana. Sí, gracias. Antes de empezar con la moción en sí, simplemente responderle aí al alcalde da Veiga. Dice de la anterior, mira que lle damos volta, son 300 euros o que é asociarse o tema esta da ruta do barco e punto. Coño, pero tamén eran 3.000 euros asociarse. O termalisto e gastaste 17.000, preguntando un asesor se procedía. O sea, orzamento absurdo. Despois, dicir que eu critico os viaxes ao estranxeiro, pero eu fagos. Pero que eu non os fago con cuartos públicos, nin con misións comerciais públicas. O sea, non ten nada que ver. Eu viaxando ao estranxeiro desde que me botaron dos maristas, con 15 anos que iba ás feiras de música. Entendes? Entonces, desde os 15 anos limpo ás feiras de música a Frankfurt. Bueno, con cuartos privados, non público. Vamos xa co tema este da moción do parque acuático. Esta foi unha proposta estrella de Democracia Ourensana en el año 2015. En las municipales, recuerdo cuando hicimos esta propuesta, gente incluso que estaba en nuestro partido Democracia Ourensana, cuando hice esta propuesta, lo primero que nos dijo fue tú estás loco. Tú estás loco, ¿no? Y realmente yo siempre creí en esta propuesta. Y al final quien realmente avaló esta propuesta pues fue realmente lo que a mí me gusta del libre mercado. Es decir, una persona, un burócrata o un empresario puede diseñar lo que quiera, pero al final el que dictamina si algo es bueno o no es el mercado, es decir, es la gente, es la democracia, es la mayor democracia que existe. Entonces fue un éxito absoluto en las elecciones municipales de 2015 la acogida de la gente, de los pequeños y mayores que consideraron que fue realmente, y no iba ni siquiera en el punto número 1, 2, 3 y 4 del programa electoral, iba en el número 15. Sin embargo, fue la propuesta estrella que no la hizo Democracia Ourensana, la hizo el público, la hizo la Asociación del Público en aquellas elecciones del año 2015. Y es lo que me gusta, ya digo, del libre mercado, cuando quien decide es la gente, no son los burócratas ni quienes diseñan el tema, ¿no? Respecto a este tema,
se habló con el partido cuando se formó gobierno, se habló con el Partido Popular y el alcalde de Orense dijo que no le interesaba para nada esta propuesta y que no le iba a llevar a cabo de ningún modo, ¿no? ¿Y cuál fue nuestra sorpresa? Que en las elecciones autonómicas aparece el señor Núñez Feijóo al lado de José Manuel Baltar, que habían criticado la propuesta del parque acuático, y se pone pues a decir que la incorpora en su programa electoral del Partido Popular y hace esta propuesta. El motivo por qué es una idea genial la de hacer un parque acuático en Orense, como propuso Democracia Orensana, se obedece a muchos motivos. Una, que Orense es una ciudad tremendamente discriminada y necesita un factor diferenciador, necesita que se haga una inversión en Orense de discriminación positiva, porque requiere una gran inversión. Número 2, Orense no tiene mar, con lo cual es el punto ideal para paliar esa discriminación. Y 3, que es una característica fundamental, Orense tiene la mayor temperatura de la mitad norte peninsular, con lo cual nadie puede competir con nosotros. Creemos que esto realmente hará que los que tienen que quedarse en el verano en Orense, como yo, que paso casi todo el verano, y como decenas de miles de orensanos, pues eso haría un cambio total en la ciudad. Por varios motivos. Número 1, haría que muchísima gente fuera menos a las playas. Obviamente la gente seguiría yendo a las playas porque no se puede, una cosa no quita la otra. Pero haría que mucha gente se quedara en Orense, con lo cual eso significaría que muchísimo dinero no escaparía de Orense. Y además vendrían inversiones de fuera, con lo cual se ganaría por doble partida, porque muchísima gente en verano visitaría Orense. Le daría mayor fuerza además a la provincia. El tema de por qué tiene que ser en Orense y no en el periodo de Aguiar es por la temperatura. En periodo de Aguiar hace 4 o 5 grados más. Yo entro en la pista de atletismo de Monterrey y lo veo todos los días. La temperatura está en torno a 4 o 5 grados más. Y entonces por eso nosotros no aceptamos las enmiendas que pone aquí el Partido Popular. Primero, el Partido Popular miente totalmente con lo de este tema, porque dice lo siguiente: el Partido Popular sigue instalado en la mentira. Del mismo modo antes que Escotet con Baltar decía Orense sigue en la senda del progreso, que realmente tomarnos el pelo. Aquí dice, instar a Xunta de Galicia o remate e representación do proxecto de construción. O sea, o remate, como si xa estuviera empezado. ¿Dónde está? Si no hicieron nada en 2 años. Hace una promesa electoral para reírse de los orensanos y no hay nada. Entonces dice, vamos al remate del proyecto, pero si no lo empezaron. ¿Dónde está? Decidme el expediente que lo vamos a mirar a la Xunta de Galicia. A ver, ¿dónde está? Decidme el número de expediente. ¿Qué proyectos? Son unos auténticos mentirosos. Y luego el Partido Socialista por ver lo mismo con el rollo de Empereiro de Aguiar. No sé por qué hacerlo en Empereiro de Aguiar, porque realmente, primero, las comunicaciones con Orense, sería un error hacerlo en Empereiro de Aguiar por varios motivos. Número 1, por las comunicaciones. Es decir, nosotros creemos que el enclave ahora mismo debería estar o bien en Oira o posiblemente en Uintes. Entonces, yo lo digo por la pista de atletismo, mucha gente tiene problemas, ahora con los GPS no, pero antes recuerdo la cantidad de problemas que había para venir a entrenar a Monterrey a competir, porque muchísima gente al llegar a Orense ciudad luego tenía que llegar a Pereiro. Es más distancia, más desplazamiento y sobre todo el gran problema de Pereiro, ya digo, un sitio al que yo voy 2 o 3 veces a la semana, porque me encanta el complejo deportivo de Monterrey, no es para parque acuático porque en Orense la temperatura es 5 grados superior y es el sitio ideal. Aparte de eso, Untes parece que sería el enclave perfecto porque podríamos incluso tener allí un parque acuático termal, que sería también único tenerlo en invierno, bien donde está ahora el Centro de Interpretación de Parques Naturales o bien hacerlo ya en Untes. Y también está la posibilidad del tema de Oira, que el problema del tema de Oira es que es aún más grande que el complejo de Monterrey, pero se quedaría pequeño. Entonces, en el complejo de Monterrey, aún cogiendo terrenos anexos que dice el PSOE, pues se seguiría quedando pequeño, porque incluso ya se queda pequeño Oira, expropiando el campo de fútbol y que es el tema del pádel, que es el tema del complejo y pistas de pádel que está al lado, ¿no? Entonces, lo que nosotros pedimos es que este parque acuático se va a hacer en Orense sí o sí. Esto de aquí es una moción que no vale para nada, simplemente para que ustedes pongan sus visiones sobre la mesa, pero en 2 años que queda Feijóo no va a hacer absolutamente nada y al final tendrá que ser Democracia Orensana cuando tomemos la alcaldía en el año 2019 quienes realmente plasmemos el sueño que piden los orensanos, que es un parque acuático en la ciudad de Orense. Intervencións do BNG. Ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Ben, non entendemos moi ben a presentación aquí desta iniciativa, a non ser que, bueno, Democracia Orensana estexa de cheo na campaña electoral. O mellor se seguimos por este camiño, nas seguintes plenos veremos unha moción relativa, por exemplo, ás escaleiras mecánicas da Cruz Alta. Digo que nos resulta curioso que se presente aquí esta iniciativa e, por exemplo, non o fagan no Concello, no que seguramente poderían condicionar con máis facilidade o resultado da mesma. Dito isto, temos que dicir tamén que a nós non nos parece mal que se faga o parque, aínda que non somos tan optimistas como vostedes a respecto de que eso do que poida significar para a provincia de Ourense. É certo que no país veciño, en Portugal, hai varios parques acuáticos, desde o máis perto a nós hasta o sur, temos varios exemplos, Amarante, Vilarreal, Fafe, Aveiro, Guimarães, Vilanova de Cerveira, Xerés. En Galicia só contamos con un,
con un parque acuático, o de Cerceda, que, como é públicamente coñecido, se fixo en compensación por colocar ali a incineradora. Por certo, que é un parque ubicado nun concello cunhas características climáticas que son pouco compatibles con este tipo de infraestructuras. En todo caso, estudiando o caso de Cerceda, hai algún dato que sí que queríamos poñer en riba da mesa e que sí que sería interesante coñecer. En primeiro lugar, decir que o parque de Cerceda é de xestión municipal. A infraestructura é do propio Concello e sácase a concesión. Ten un coste anual en personal directo de uns 83.000 euros para o Concello, en gasto corrente chega a ronda os 400.000, incluindo 215.000 euros do servicio de socorrismo, e gasta en amortizacións anualmente uns 130.000 euros. Dá empleo ou ten contratadas a unhas 20 personas. Como digo, a aportación do Concello é total porque é propiedade municipal. Funciona desde a primeira semana de xuño ata a primeira semana de setembro. Foi construído no ano 2001 cun custo aproximado de 6 millóns de euros. No ano 2010 fixose un novo investimento dun 600.000 e anualmente hai que facer investimentos dun 150.000 euros. A media de ingresos desde a súa apertura son 530.000 euros anuales, aínda que nos últimos anos subiu a media ata os 680.000 euros, e iso, a pesar de, como digo, da negativa climatoloxía que existe en Cerceda. O debate sobre o parque acuático estáse a converter nun dos debates recorrentes durante os últimos anos, xa o dixo tamén o portavoz de Democracia Ourensana. A construción do parque acuático na cidade de Ourense é unha posibilidade que se atopa no centro do debate precisamente desde as municipais do 2015, como xa explicou el tamén, fora unha das propostas estrela da Democracia Ourensana das pasadas municipais, ás que se incorporou fervorosamente o Partido Popular pouco antes das galegas, que a presentación, como tamén xa indicou, con toda a pompa e todo o boato dun proxecto para reconvertir as instalacións de Monterrei nese desexado parque acuático. Desta proposta do Partido Popular, como digo, feita con toda a solemnidade do momento e coa comparecencia conxunta do señor Feijóo e do señor Baltar, pasaron case 3 anos en Monterrei, segue a estar na mesma situación que estaba, nin rastro do parque acuático. Seguramente vostede, señor presidente, poderá iluminarnos algo a este respecto. O que para a democracia ourensana é un problema por a súa ubicación non debería ser tal se se puxera en marcha de vez o transporte metropolitano, o que permitiría unha conexión áxil e económica con estas instalacións. Desde o noso punto de vista, en todo caso, e xa vou rematando, non lle corresponde a este pleno decidir acerca da ubicación dunha infraestructura destas características, entre outras cousas porque iso non depende de nós, mellor dito. Hai un compromiso do actual goberno de facelo en Monterrei, por certo, en terreos da Xunta, e parécenos que o que nos corresponde como deputados e deputadas, en todo caso, é exixir que se cumpran os compromisos, o que inevitablemente nos leva a que se presenten os correspondentes proxectos técnicos que teremos a posibilidade de avaliar chegado o momento, e iso correspóndese ca autoemenda que presenta o Partido Popular e que se fai a sí mesmo. En definitiva, o Goberno galego ten a oportunidade de facer a cuadratura do círculo, facer o parque prometido e darlle a xestión de mesmo a Eulén, que xa se encarga da xestión actual. Con iso todo quedaría na casa. Nos, xa lle adianto, que tanto as enmendas como a propia iniciativa vamos a optar por a abstención. Nada máis, moitas gracias. Grupo Socialista. Gracias, señor presidente. Bo días a todas e a todas, señoras diputadas, señores diputados. Simplemente, desde o Grupo Socialista, vamos facer nesta primeira intervención referencia á emenda que presentamos a esta moción, donde consta de 2 puntos moi claros, donde no primeiro, matizando en profundidade, é a de instar a Xunta de Galicia a cumplir o seu compromiso electoral de dotar de recursos e orzamentar a construción dun parque acuático no complexo deportivo de Monterrei, no concello de Pereiro de Aguiar. En segundo, instar a Xunta de Galicia para que, no caso de que a superficie do complexo deportivo de Monterrei sexa insuficiente, adquira os terrenos sin urbanizar situados ao norte deste complexo, ubicados ao carón da estrada OU 537, para o desenvolvemento do parque acuático e dunha gran aparcadoiro que preste servicio na zona. De momento, nada máis e gracias. Grupo Popular. Gracias, presidente. Nada novo, señor Pérez Jácome, por moito que vostede fale de proposta estrella. E lle direi algo. Mire, din vostedes na súa moción
por certo, larguísima exposición de motivos, que a construción dun gran parque acuático na cidade, refírense á cidade, non á provincia, ven sendo dende sempre a súa proposta estrela. Iso dino vostedes na súa exposición de motivos. Pois ben, permítame que lle diga o seguinte, a ver se que agora ven usted de viaxe tranquilo, a ver se somos capaces de aclaralo tranquilamente. Miren, a construción dun parque acuático para nada foi unha idea feliz de vostedes. O plan estratégico, e este é un dato certo que se pode comprobar ben, o plan estratégico do termalismo do Concello de Ourense, elaborado xa sendo alcalde Manuel Cabezas, presentouse pouco tempo despois, xa en maio de 2007, sendo xa alcalde Poli, para entendernos todos. Vostedes nesas datas aínda non andaban por ali, como dirían no meu pobo. Este proxecto aprobouse en setembro xa ca nova corporación no mandato 2007-2011, sendo Paco Rodríguez do Grupo Socialista alcalde. Vostedes tampouco andaban por ali. Estou dando datos, comprobe o señor Pérez Jácome, que é a única maneira de rebatir, comprobe estes datos. O plan Ourense Piscina Termal, outro dato máis, presentado o 4 de febreiro de 2014 no Teatro Principal, xa incluía o Parque Náutico moito antes, pois, de que Democracia Orensana convertera tal actuación na súa proposta estrela, porque non se cansa de dicir que foron vostedes os de a original idea. Xa vexo que non lle gusta moito, pero que lle vamos a facer? É que usted incorporouse á política bastante máis tarde que nós. Polo tanto, señor Pérez Jácome, a idea de construir un parque acuático para nada é de vostedes, para nada. Si acaso, unha proposta estrela de vostedes, pero copiada dos gobernos populares. Pero sigo dando datos. Vostede tome nota e logo contrastios. No programa de goberno do PP e do señor Feijóo para as eleccións autonómicas de 2016 figura especificamente, e leo textualmente, a potenciación da zona acuática da cidade deportiva de Monterrey, Pereiro de Aguiar, co fin de que sexa un gran parque acuático da provincia. Nós temos visión de provincia, quede claro. A de vostedes dá a impresión de que é exageradamente localista e tan solo parecen ter interés donde hai cobertura dunha determinada ou dun determinado canal de televisión. E, polo tanto, para nós, o parque acuático é unha infraestructura provincial, de provincia termal, non só de cidade. E se así fora esa iniciativa, señor Pérez Jácome, como xa ben avanzou o señor Rodríguez Suárez do Grupo do BNG, deberían presentala en outros foros e non aquí precisamente. En consecuencia, totalmente a favor da construción dun parque acuático. Sempre o estivemos. Os náuticos. Acepto a corrección. Sempre o estivemos. De aí que presentemos unha emenda de sustitución á súa moción que concreta moito máis a actuación e que está en consonancia co noso programa electoral ás eleccións autonómicas de 2016. Intentamos ser coherentes, erros de lenguaxe aparte. Tratarei de corrixillos a vostede que os comete con frecuencia. O Pleno da Deputación de Ourense acorda, dice a nosa emenda, instar a Xunta de Galicia ao remate e presentación do proxecto de construción do parque acuático previsto no Complexo Deportivo Recreativo de Monterrey, Concello de Pereiro de Aguiar. Dar conta deste acordo ao presidente da Xunta de Galicia e á Secretaría Xeral para o Deporte. E con respecto á emenda de sustitución que tamén nos presenta o Grupo Socialista, adiántolle que votaremos en contra e o faremos por dúas razóns que cito brevemente. A Xunta non ten compromisos electorais, en todo caso tenos o Partido Popular. É un compromiso electoral do Partido Popular e do señor Feijóo nas eleccións de 2016, non da Xunta de Galicia. A compra ou non de terreos, perdón, a que se refiren vostedes no seu apartado segundo, pois non creo que sea o momento de que nós decidamos que terreos hai que comprar nin en que zona do complexo de Monterrey. Redactado o proxecto e vistas as características do mesmo será o momento de que opinemos ao respecto. Deixemos traballar os técnicos primeiro. Polo tanto, a nosa moción de sustitución é que acabo de lerlles e adianto que votaremos en contra da moción de Democracia Orensana e da emenda de sustitución que presenta o Grupo Socialista. Moitas gracias. Segunda quenda de intervencións, Democracia Orensana ten a palabra. Sí.
Sí, empezamos por el BNG. Primero dice que no entiende por qué presentamos aquí esta moción. O sea, es nuestra propuesta estrella, es de Ourense, tiene que ver con Ourense, es fundamental para los ourensanos y dice, no entiendo cómo la presentamos aquí. No, se che parece mellor explicar a que presentades vos hoxe que é sobre o topónimo de Ourense. Esa é moito máis útil para os ourensas, ¿no? Sobre o topónimo de Ourense. Obviamente la presentamos aquí antes porque en Ourense esta moción irá en septiembre. Entonces le tocó a la Diputación aquí antes, nada más, ¿no? Respecto del Concello de Ourense, me decía, por ejemplo, del tema de antes también siempre está con este rollo el alcalde aquí de Petín y también los del bloque, de que hay que centrarse en ayuntamientos pequeños. Perdona, el motivo por las diputaciones no deberían existir, pero por desgracia existen. Entonces el motivo, el argumento que se dice que por lo que utilizan es para cohesionar y para ayudar a concellos de menos de 20.000 habitantes. Pero eso es un poco el pretexto y el origen, porque luego la realidad es que se le da dinero con toda la población de la provincia, que incluye a la ciudad de Ourense, con lo cual la Diputación de Ourense tiene que hacer inversiones en la ciudad de Ourense. Entonces, olvidaros ya de ese rollo de que el dinero de la Diputación está solo para los concejos de menos de 20.000 habitantes, es para toda la provincia de Ourense. Hombre, si no sería, de hecho, se invierte en la provincia, de hecho se invierte en la ciudad de Ourense, si no sería ilegal. Es decir, las inversiones que este señor hace las inversiones que la Diputación hace en la ciudad de Ourense, entonces serían ilegales, y no son ilegales las inversiones en la ciudad de Ourense. Entonces, no sé a qué viene ese rollo. Bueno, respecto al BNG, me parece impresionante porque dice, se van a abstener. O sea, en algo de Ourense, en el que hay que pedir una discriminación positiva, se van a abstener. ¿Para qué queremos representantes de Ourense como el BNG? Si lo único que le interesa es Galicia en sí, como si fuera, ¿cómo se llamaba? Y antes de que se separaran los continentes, la Pangea, o cómo era, ¿no? Por lo menos Galicia es un rollo así, ¿no? Ellos odian las provincias porque dicen que es un rollo de la España, eso, anticuada y tal, y entonces ellos odian las provincias y solo interesa Galicia. Pues mira, perdona, yo defiendo aquí Ourense, somos los grandes discriminados en relación a Coruña, Pontevedra e incluso Lugo. Entonces nosotros defendemos Ourense. Entonces si vosotros no defendéis Ourense, no sé qué pintáis aquí. Haced una circunscripción única y punto. Ahí con pancartas Galicia, Galicia y olvidaros de Ourense, coño. Van a abstenerse el bloque en esto del parque acuático, o sea, para alucinar. Respecto al PSOE, pues nada que decir, o sea, da igual ni en Guatemala, da igual, Guatemala, Guatepeor, da igual, o sea, o tema no Pereiro de Aguiar sigue un poco con la línea del Partido Popular y realmente no argumentan nada de por qué tiene que ser en Pereiro de Aguiar y no en Ourense, que es lo que nosotros hemos argumentado. Y luego, lo mejor de todo, obviamente, es los argumentos de Plácido, que son geniales. Primero, dice que cuando Poli intentó entrar en política, nosotros no pintábamos nada. No, hombre. Cuando Poli intentó entrar en política, nosotros conseguimos 1.700 votos y no tuvimos representación. Llevábamos 6 años trabajando en la política sin tener representación y costeándonos todos con nuestro dinero, pagando. Mientras que tú, Plácido, desde el primer momento que te metiste en política ya ganaste dinero. Entonces hay una gran relación entre vosotros en el Partido Popular y Democracia Ourenssana. Democracia Ourenssana estuvo 10 años perdiendo dinero dedicándose a la política, sin tener representación. Obviamente, una vez que sale representado, hay unos fondos públicos que se asignan a los partidos. Pero nosotros estuvimos haciéndolo por el amor al arte, cosa que vosotros nunca trabajasteis en política por amar al arte. Ninguno de vosotros. Ganasteis dinero desde el primer día. Lo del parque náutico, lo del parque acuático, una idea nuestra, pues es lo mismo que tengo aquí todas las historias que intentáis desmontar, y lo tengo aquí anotado porque es genial. Mira, cuando nosotros destapamos aquí que hicisteis una estafa con Ourense, al comprar el archivo histórico de la región por 2.600.000, lo destapamos, salió el señor Rosendo diciendo, no lo destaparon, alguien se lo chivó, pero nosotros ya lo íbamos a decir, y como lo íbamos a decir, ellos se enteraron y lo sacaron antes. Pero ¿cuáles son las pruebas? Las pruebas que se pueden medir es que Democracia Ourenssana es quien tuvo la primicia. Y entonces ahí no puedes hacer nada. Es como cuando subió al Everest Edmund Hillary. Seguramente Rosendo diría, no, un primo meu xa subió a un penedo similar. Pero quien puede acreditarlo fue Edmund Hillary. Edmund Hillary puede acreditar que fue el primero en subir al Everest. Entonces no hay discusión. Nosotros fuimos los primeros en destapar que este señor estafó a Ourense pagando en un archivo histórico 2.700.000 euros a la región. Lo podemos acreditar. Tú no lo puedes acreditar, Rosendo. Lo mismo ocurre con la pista de atletismo. Si vamos a las hemerotecas, la fecha más antigua en la que un partido reclama una pista de atletismo para Expo Ourense cubierta es Democracia Ourenssana. Luego dice el alcalde de Ourense, no, yo ya hablé en privado con Núñez y se la pedí, pero no lo puede acreditar. Quien lo puede acreditar es Democracia Ourenssana. Respecto a cuando se fue, por ejemplo, que se hicieron las pruebas de carga en la Alameda, nosotros dijimos que era absurdo hacer unas pruebas de carga en la Alameda porque iban a dar negativas, porque de hecho ya se hicieron cuando se hizo la construcción. Y al cabo de un día sale Araujo diciendo, no, alguien les filtró que las pruebas iban a dar negativas. Pero eso son especulaciones. Quien tiene la acreditación somos nosotros. Y respecto a esto de aquí, si miramos las hemerotecas, Democracia Ourenssana, en toda la hemeroteca, es quien aparece con la idea del parque acuático. Y ahora viene aquí el señor Plácido, y yo lo creía bastante serio, desnortado, diciendo, no, es que ya nosotros habíamos propuesto un parque náutico.
Pero tú sabes la diferencia entre un parque náutico y un parque acuático. ¿Pero qué carajo tiene que ver? Acabo de mirar aquí, lo primero que te sale es Parque Náutico de Castrelo, en Google. ¿Pero qué tiene que ver un parque náutico con un parque acuático? Ay, Dios mío. Bueno, yo creo que aquí lo que hay que hacer es think big, o sea, hacer think big y pensar en grande, ¿no? Y pensar que vosotros no defendéis a Ourense, porque vosotros defendierais a Ourense, Ourense no estaría en la situación que está. Eso está más claro que el agua. Es decir, las cosas no ocurren por casualidad en la vida. Si nosotros estamos aquí es por algo. Entonces, si Ourense está discriminada es porque el padre de este señor, y ahora mismo él, su heredero, pues siempre han permitido la tremenda discriminación de la Xunta de Galicia. La Televisión de Galicia cuesta 100 millones de euros al año de déficit. Tiene un déficit de 100 millones de euros al año. Lo mismo que el Ayuntamiento de Ourense, que es la tercera ciudad de Galicia. Esto es intolerable. Si nosotros alguna vez somos llave en la Xunta, se va a revertir la situación de Ourense. Esto va a parecer Cubai, los cambios que le vamos a dar aquí a Ourense. Claro, tú te ríes porque tú sueñas con ser siempre aquí el Doval o el señor da Veiga, con estar así siempre te interesa una ciudad pobre en la que tú puedas de cacique controlar a la gente y dominar a la gente. Nosotros queremos una ciudad rica y próspera, una provincia rica y próspera. Y lo que vamos a hacer es evitar la discriminación de la Xunta de Galicia. Entonces, si de nosotros dependiera, inclinaríamos los presupuestos hacia Ourense. Y por supuesto que se va a hacer un parque acuático en Ourense de 10, 20, 30 o 40 millones de euros. Porque solamente con un presupuesto de la TVG al año haríamos el mejor parque acuático de Europa. Solo con el presupuesto que se tira de la TVG de un año, ¿no? Entonces, obviamente, es posible porque se está tirando el dinero. Pues coño, si se está tirando el dinero, tirémoslo en Ourense en algo útil. Y decir que rechazamos totalmente que se haga en el periodo de Aguiar, porque el periodo de Aguiar son 5 grados más. ¿Por qué no aprovechar? Si nosotros hacemos un parque acuático en periodo de Aguiar, ya no podríamos utilizar como argumento que es la zona más caliente de la mitad norte peninsular, porque Pereiro ya no lo es. Pereiro ya hay ciudades como Madrid, como Zaragoza o incluso como Bilbao, que tienen una temperatura superior a periodo de Aguiar. Pero a Ourense no. Durante el día no hay ninguna ciudad de la mitad norte peninsular que supere a Ourense. Y aparte que podríamos hacerlo termal, con lo cual se podría hacer todo el año en invierno. Y al hacer un parque acuático termal ya no tendríamos competencia casi en ningún sitio, obviamente, porque en España hay parques acuáticos, pero termales no hay ninguno. Vénega. Ten a palabra. Sí, moitas gracias, señor presidente. Moi brevemente, simplemente para insistir, porque ao mellor non me expliquei ben na miña primeira intervención, en dous aspectos que nós pensamos que son os fundamentales para xustificar, en todo caso, o noso voto. Volvo a insistir, volvo a repetir, xa dixen na primeira intervención, a nós non nos parece mal que se faga o parque. Desde logo, o que sí que non somos tan optimistas como os promotores da moción a respecto das repercusións económicas que iso pode ter para a nosa provincia. E, en segundo lugar, volvo a insistir, desde o noso punto de vista, non lle corresponde a este pleno decidir acerca da ubicación desta infraestructura, entre outras cousas porque non depende de nós. Hai un compromiso do actual goberno galego de facelo, pois nós o que temos que facer é exixir que se cumpla ese compromiso e cando haiga un proxecto sobre a mesa que podamos avaliar, pois será o momento, en todo caso, de falar. Nos lóxicamente, vamos a manter, en base a isto, a nosa postura de abstención, porque parecenos moi ben que Democracia Ourensana utilice tamén este foro para as súas propias campañas, pero, desde logo, nos non vamos a entrar en ese xogo, e nos, ceñíndonos estritamente ao que é a moción e ao que é a proposta, pois creo que queda suficientemente explicado e argumentado cual é a nosa postura. Nada máis, moitas gracias. Grupo Socialista. Sí, gracias, señor presidente. Vamos a ver. Eu vou lles dar uns datos que seguramente a maioría de vostedes coñecen, que é dunha enquisa, que ao final son os ciudadanos os que deciden. E, evidentemente, señor Jácome, pois sí, pero falamos dun parque acuático para Ourense, a provincia de Ourense. Non ten por que ser estritamente o Concello de Ourense. Falamos da provincia de Ourense. Esta institución é provincial, non é unha institución municipal. A Diputación é unha institución provincial. Entonces, pues bueno, habería que ver a ubicación. Ustedes propoñen uns lugares, outros poden propoñer outros. Con respecto á enquisa, unha enquisa de sondaxe de agosto do ano pasado, de 17, din que o 39% dos enquistados apostanse por unha construción dun parque acuático. E tamén pois a posición dos, digamos, dos partidos políticos pois neste eido. É dicir, en setembro do 16, é que o presidente da Diputación, o señor Baltar, e o presidente da Xunta, naqueles, o señor Feijóo, anunciaron nunha roda de prensa en Montalegre a construción dun gran parque acuático no complexo de Monterrey.
Vale. Tamén na enquisa, porque claro, isto era en campaña política nas pas autonómicas. O BNG, en contra, Ana Pontón dixo que en setembro do 16 Ourense non necesitaba un parque acuático, necesitaba un plan para regenerar o monte. Democracia Ourensana, que estaba a favor, e propuña inicialmente a construción en Oira, pero en decembro de 17 cambiou a localización levando a proposta a Untes. É dicir, isto é unha enquisa, non é o que está dicindo, neste caso, eu como representante do Grupo Socialista. E a posición do PSOE, do Partido Socialista, que está a favor da construción dun parque acuático en Ourense, dicía que a localización máis adecuada parece a contorna do complexo deportivo de Monterrey. Trátase dunha zona dun clima similar ao de Ourense, que usted matiza. Eu tampouco teño eses datos, hai 2 ou 3 grados de diferencia, habría que ver nas 24 horas do día dos 365 días do ano, porque supoño que o parque acuático non sería só pos meses de xulio e agosto, me imagino que sería pos 12 meses. E estamos cerca, digamos, da cidade, a 10 minutos da cidade, e, evidentemente, temos en Monterrey, dispoñemos dunhos 100.000 metros cuadrados, unha superficie que xa actualmente da Xunta de Galicia, e donde poderíase ampliar a uns 400.000 metros cuadrados, que existe unha zona sin urbanizar, de suelo rústico, entre as estradas OU 537 e OU 536, que podría ser empregada tamén para ampliación desto, e incluso para faguer, non nos esquezamos, de que este tipo de instalacións necesitan dunhos grandes aparcadoiros. Non podemos ir a un tipo dunha instalación destas e despois que non haxa onde aparcar. É dicir, algunha das propostas, sin ser un experto, pois o cuadro podía presentar algunha dificultad a hora de presentar o sitio onde aparcar. Se pensamos que vamos faguer un gran parque acuático onde vai ir moita xente, pois non sei como o faguemos un sistema de transporte moi bo, pero teremos que pensar que tamén a xente pode vir non só da cidade e do contorno da cidade, senón de toda a provincia e de alrededor, sei que falamos de outros parques, de Cerceda, etc. Que sí, moi ben, pero estamos falando da provincia de Ourense. Eu ciñome a provincia de Ourense. E iso é o que dice unha enquisa. E, evidentemente, como se ve que hai propostas para todos os gustos. Cada un moi respetables a de todos. O señor Plácido xa matizou que, bueno, a súa emenda que está en contra, eu lle direi que nós, o Partido Socialista, tamén está en contra da súa emenda, porque non aclara nada, e tamén estamos nun punto de impas da proposta da moción que presenta a Democracia Ourensana, porque ao final quédase un pouco no aire, porque non sabemos onde se vai faguer, e isto é algo que lle corresponde a Xunta, máis xa se matizou aquí. Isto non é unha moción para presentar na Diputación. En primeiro caso, pois, bueno, deberíase presentar no Concello de Ourense, que decidiran, e despois, pero, bueno, xa digo, como podemos falar de moitas cousas, hasta do Sexo dos Ángeles, xa digo, neste punto, o Partido Socialista, por non ter nada claro, pois, xa digo, vámonos a abster. Nada máis. Moitas gracias. Grupo Popular. Gracias, presidente. Señor Pérez Jácome, ben poucos argumentos ten vostede para contrarrestar os datos objetivos que lle dei cando ten que agarrarse a un erro de expresión en vez de parque acuático, decir parque náutico, cando todos os documentos, señor Pérez Jácome, sea respetuoso, que ven de vacacións debe ser respetuoso. Digo que todos os datos que lle din, todos falan de parque acuático, que eu me equivocara na expresión, acabo de citarcho, de lercho. Bueno, pois non. Ao final vou yo enseñar, que agora non é momento de clase revoltosa. Pois ben, digo que mellores argumentos a hora de contrarrestar o que lle di algún grupo de oposición serenamente e con ansia positiva. Fala vostede tamén dun parque termal, dun parque acuático termal. Citeille que no ano 2014, o 4 de febreiro, presentouse o plan termal. E, bueno, tampouco vostede debe coñecelo. E logo, algo que usted cita moito, que son os xuicios de valor, pois acaba de fer vostede xuicios de valor en xeral,
dicindo que eu xa me beneficiei da política cando entrei en política. Non sabe vostede nada da miña vida política, polo que vexo, absolutamente nada. Eu participei en actividade política a cambio de nada, sin ser militante de nada, e funlle concelleiro da oposición. E ganaba bastante menos que vostede. Bastante menos. Nin comparación do que gana vostede aí ao lado e aquí. Entón, xuicios de valor, como vostede dice, os xustos e con datos. E dito isto, vostedes xa, señor Pérez Jácome, no ano 2016 presentáronse as eleccións autonómicas dando por feito que serían decisivos. Incluso vostede e eu nos fixemos unha aposta neste pleno, que por certo perdeu. E o resultado foi o que foi, desastroso. E tiveron vostedes a metade dos votos que un ano antes nas municipais, a metade, máis menos. E dato este especialmente significativo porque nin copiándonos esa proposta que vostedes chaman a estrela, que é a de construción dun parque acuático que non náutico, o apoio que vostedes tuveron con esa proposta e outras similares foi o que foi. Os cidadáns cada día saben máis. Mellor así. Paciencia, pois, señor Pérez Jácome, paciencia, paciencia. Estamos na metade da legislatura a nivel autonómico, me refiro, e ainda queda tempo para desenvolver o noso programa electoral, falo do Partido Popular, como xa se fixo ou se está facendo con outras promesas que se concretaron ou se están concretando. E cito, por exemplo, para informar aos nosos concidadáns, e a vostede tamén, que o mellor non o sabe, a pista de atletismo coberta en Espourense, unha das 3 mellores de España, a conexión do polígono de San Cipriao ca A52, o acondicionamento da rúa Otero Pedrallo, a reforma integral do polígono do 21 As Coinas, construción dun centro interxeneracional con 80 plazas de centro de día e 82 de escola infantil, a ampliación do Hospital de Ourense, a posta en valor da Ponte Vella, o desenvolvemento do centro do campus da Auga, etc., etc. Polo tanto, señor Pérez Jácome, nós falamos facendo, outros solo falan. Moitas gracias. Breve turno de peche. Democracia Orensana ten a palabra. Me encanta, me empiezo a calentar. Tiene razón, ¿no? Tiene razón, era el jet lag. Bueno, vamos a ver. El BNG que defiende el Festival de Cine en Orense, porque cuando estuvo lo mantuvo, pagando 200.000 euros al año, dice que non entende como se fai esta historia, o parque acuático e tal, para que sirve, e dice que non lle corresponde dicir a nós que ten que ser a Xunta de Galicia, con lo cual nós, oye, isto de aquí, o que facemos nós aquí é instar a Xunta de Galicia para pedir, e obviamente a Xunta de Galicia pode facer o que lle dé gana porque é quen manda, pero nós instámoslle a Xunta de Galicia aquí unha moción para pedir, e resulta que dice que non nos corresponde a nós, claro, pero todas as mocións que trae aquí o BNG instando a Xunta de Galicia tampouco nos corresponde a nós, estamos instando, e trouxeron aquí o pleno unhas 40 este ano. Eles traxeron 40 mocións instando a Xunta de Galicia en cousas que non lle corresponden a nós. E agora dicen, isto non nos corresponde a nós. Coño, ningas que estás tú. É máis, o BNG trae aquí unha moción despois na que pide aquí unha serie de cousas, por exemplo, creo que no topónimo, que tampouco nos corresponde a nós. Está instando. Entón eu non entendo isto. O sea, ter dúas varas de medir e non ter criterio ningún. Respecto á argumentación do PSOE, non se entera porque dice que este parque acuático non sería solo para julio e agosto. Hombre, sí, o parque acuático sería solamente para julio e agosto. Outra cosa que despois fixéramos un parque acuático termal, que teria que ser na zona termal, e que sería todo o ano. Pero o parque acuático sí que sería solo para julio e agosto. O sea que nin sequera se preparan as mocións os do Partido Socialista, non? Fala dunha enquisa de sondaxe. Oye, perdón, unha enquisa de sondaxe, realmente, nesa enquisa de sondaxe fai pouco, se decía que a maioría da xente da cidade de Ourense quere un cambio de goberno e facer moción de censura. Pois aplicado o conto, ben que votastedes en contra. Entón, as enquisas de sondaxe, utilizádelas para que vos convén. Despois dice que hai que decidirse aquí entre Oira e Untes, que nós fomos cambiando, claro, nós fomos cambiando, mentre non este feito o parque habrá que buscar a mellor ubicación. Entón, obviamente, Untes ten o doble de espacio que Oira, entón o mellor é o sitio máis indicado, ten a mesma temperatura, mellor conexión, o mesmo espacio. Obviamente non se pode discriminar a Oira, que nós fixemos ali a proposta para Oira, e nós en Oira o que queremos é transformala, se non facemos parque acuático, nunha gran cidade deportiva, que Ourense non ten unha gran cidade deportiva, e en Oira si pode facelo porque ten uns terrenos ao lado da pasarela que cruza ali que se pode facer. Como ves, non dejamos nada al azar, plácido, tenemos todo controlado. La diferencia entre, dice que él no tiene ni idea de si en Pereiro son 2 o 3 grados más. Coño, pues entonces no defiendas tú la moción. Si nosotros ponemos aquí que la diferencia son de 4 o 5 grados, lo medible no es opinable. Joder, documéntate un poco. Vienes aquí a defender una moción del PSOE y dices, bueno, no sabemos si realmente hay 2 grados de temperatura. Pues no defiendas la moción, carallo. Está un poco documentado.
Lo medible no es opinable. Vete a mirar el histórico de la temperatura de Pereiro y de Ourense y ya ves la diferencia en grados. Respecto a que hace falta un aparcamiento, claro, hace falta un gran aparcamiento. Por eso en la zona de allí, aun expropiando los terrenos que queréis hacer, en Pereiro no va a llegar. Y en Uite sí que llegaría a hacer un gran aparcamiento. Obviamente, donde más gente vendría sería de fuera de Ourense, no solo de la provincia, ¿no? E depois dice outra vez el argumento de non lle corresponde a Xunta de Galicia decidir. Claro, a Xunta de Galicia lle corresponde decidir e a nós correspóndenos pedir. Por eso estamos pedindo que se faga onde creemos máis conveniente, máis convinte. E agora vamos a hablar con Plácido porque es mi preferido, Plácido. O sea, vamos a ver, varios argumentos. Primero, resulta que dice, no, es que nosotros, esto ya lo propusimos nosotros, le llamamos náutico. Y yo le dije, pero si náutico no tiene que ver con parque acuático. Y dice, bueno, cuestión de nombre, matices. Joder, vale, entonces nosotros que vamos a proponer, propusimos la pista de atletismo, Plácido diría, pero no xa propusemos unha pista de cabalos en Xinzo. Y dije, coño, pero unha pista de cabalos en Xinzo non ten que ver con unha pista de atletismo. Cuestión de nombres. Vaya forma de zafarse del tema. Y ahora te hago un razonamiento para chafarte eso. Si fuera cierto, eso de ahí que dices tú, que queréis un parque náutico, ¿dónde está la descripción del proyecto? ¿Dónde está realmente que se vea que es un parque acuático aunque confundisteis en el nombre? Es mentira. Y segundo y más importante, Plácido, es donde vas a quedar chafado. Si vosotros propusisteis esto, que era un parque náutico, pero que realmente os queríais referir a un parque acuático, ojo, el matiz es importante, dijisteis parque náutico, pero os queríais referir a un parque acuático. Bien, si ya lo propusisteis en el 2007, me estás dando la razón de que en 11 años no habéis cumplido una promesa electoral. Plácido. O sea, dices que ya en el 2007 lo propusisteis y lleváis 11 años sin realizarla. Oye, perdona, ¿no te parece intolerable? Si tenéis una propuesta desde hace 11 años no cumplida, cállatela, hombre, que no se entere nadie. No, obviamente no entiendo esto. ¿Qué más te puedo decir? Me estás diciendo que ganas bastante más que lo que gano yo, pero tú sabes lo que gano yo aquí. Yo gano en estos plenos, creo que pagan 180 euros o 200, ¿sabes lo que gano yo? 200 euros. Oye, al lado de tus 6.000 al mes hay mucha diferencia. Al lado de tus 6.000 al mes, si ponemos lo que ganas por la Diputación, más lo que ganas por ser alcalde, más lo que ganas por ser secretario de Pereiro, ahí te andan los líquidos 5.000 y pico, 6.000 al mes. Plácido, los números no engañan, ganas más que Baltar. Ganas más que Baltar. Limpio, digo limpio. Después lo que gana él por atrás, eso no lo sé. Lo imagino, pero no lo sé. ¿Y qué más te puedo decir aquí? Pues nada, simplemente decir que te he vuelto a hacer una pregunta que no me has contestado y es la siguiente. ¿Dónde está el proyecto que decís que ya habéis iniciado del parque acuático? ¿Dónde está? Porque aquí decís rematar el proyecto, luego ya está iniciado. ¿Dónde lo podemos consultar, Plácido? En ningún lado porque no está iniciado. Sois unos mentirosos. Y por último, vosotros aquí, parque acuático no vais a lanzar nada. Vosotros, vuestra ilusión es convertir a Ourense en parque jurásico. Rematado o debate, vamos a someter a votación, en primeiro lugar, a moción de sustitución do Grupo Popular. Votos a favor da emenda de sustitución do Grupo Popular. Votos en contra. Queda aprobada a emenda de sustitución do Grupo Popular. Sometemos ahora a votación a emenda de sustitución do Grupo Socialista. Votos a favor. Votos en contra. Queda rexeitada a emenda de sustitución do Grupo Socialista. E votamos ahora a moción de democracia ourensana. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda rexeitada. Moitas grazas. Pasamos ao punto 8º, que é a moción do Grupo Socialista sobre a construción dun aparcadoiro público e libre na contorna do complexo hospitalario universitario de Ourense. Ten a palabra o Grupo Socialista. Sí, perdón. Para que quere usar a palabra? Por unha cuestión de orden, señor presidente. Xa teño dito noutras ocasións. Rogo aos señores diputados que non estén grabando o pleno. Xa hai bastantes cámaras neste auditorio para que... Sí. E que ademais nos están molestando porque nos están dando nos están dando calor na cara dos diputados. Se está grabando de outras persoas que están. Entón, como xa é unha práctica habitual que xa teño denunciado en outras ocasións, é que chega un momento que un se cansa. Ben, pois tomamos nota do seu rogo. Ten a palabra o Grupo Socialista. Moitas gracias, señor presidente. Pasamos das cuestións acuáticas ás terrestres e eu, neste caso, como esta é unha proposta que tenemos aquí, que ven a través dunha federación de asociacións de veciños, eu voulle ceder o turno de
de intervención, o primeiro e o segundo, a un representante da Federación de Veciños Limiar, a quen lle pido que se achegue ata o escano. Primeiro vamos a preguntar aos resto de voceiros razón, se están sí. de acordo que é o procedimento habitual con esta circunstancia. É así, pois entón procedemos ao chamamento. Moitas gracias. Buenos días. A efectos de grabación e de redacción da acta, pregolle que en primeiro lugar se identifique para que conste o nome e apelidos. Moitas gracias. Bien. Soy Julio Adán García, representante de la Federación de Vecinos Limiar. Y bueno, pues voy a exponer, procuraré ser breve, pero bueno. Bien, buenos días. Me dirijo a ustedes en representación de la Federación de Asociaciones de Vecinos Limiar, que también es de ámbito provincial. Consciente de que los señores y señoras diputados aquí presentes representan a los vecinos de todos los municipios de la provincia y, por lo tanto, no voy a precisar explicarles la necesidad de que los núcleos de población posean lugares accesibles en donde se puedan aparcar los vehículos en lugares próximos a los centros de servicios sin necesidad de atravesar todo el núcleo, porque muchos de ustedes ya lo han resuelto en sus respectivos pueblos y a veces de forma muy significativa e imaginativa. Pues bien, en el concello de Ourense todavía no se ha resuelto este problema que afecta también indirectamente a los vecinos de los concellos de la provincia que tienen que realizar gestiones en la ciudad al estar centralizados muchos de los servicios, como ciertos aspectos de la sanidad, del ocio o de procesos administrativos o judiciales. Pero algunos vecinos de Ourense tienen otro problema añadido. Uno de los múltiples problemas que afectan a la mayoría de los barrios de la periferia construidos con anterioridad a la década de 1970-1980. En 1973 se publicó la ordenanza que obligaba a los edificios a construir una plaza de aparcamiento por cada vivienda. Es la falta de aparcamientos, tanto para los residentes como para los posibles visitantes. En la zona centro, esta problemática está parcialmente resuelta por la existencia de aparcamientos subterráneos que atienden tanto las estancias cortas como la necesidad de plazas de los residentes mediante el alquiler. Nosotros hemos presentado diversas propuestas para que estas deficiencias sean subsanadas en cada uno de los barrios periféricos. Pero en algunos barrios, como en La Cuña o los alrededores de la avenida de Zamora, esta solución de aparcamientos subterráneos resulta inviable a corto o a medio plazo por razones económicas. Pero existen numerosos espacios vacantes en suelo urbano no consolidado o suelo urbanizable que pueden ser utilizados de forma provisional, hasta que no se desarrollen urbanísticamente, como aparcamientos en superficie en aplicación del artículo 86 de la Ley del Suelo. Es el caso de la denominada finca de la Diputación, en el que existen parcelas de propiedad mayoritariamente pública, vacantes sin uso efectivo, una vez efectuada la ampliación de la residencia sanitaria. De los 178.328 metros cuadrados que quedan libres de la finca, unos 23.277 han sido ocupados por esta ampliación, por lo que restan unos 155.000 metros cuadrados aproximadamente que no pueden desarrollarse de momento al haber sido declarado nulo de pleno derecho el Plan General de 2003. Este polígono, como todos ustedes saben, ha sufrido numerosos avatares urbanísticos que pueden complicar su desarrollo y su posible utilización total o parcial con ciertos usos provisionales, como puede ser el de aparcamiento libre en superficie que proponemos. Disipar las dudas que puede generar esta complejidad urbanística sobrevenida, de la que somos conscientes los vecinos, es la razón que justifica mi presencia como representante de la Federación Limiar. Yo voy a exponer razonamientos técnicos y urbanísticos para sostener la petición de los vecinos. Los razonamientos políticos, sociales, de oportunidad o de existencia de medios los dejamos a su criterio como representantes de todos los vecinos de los concellos de la provincia. En primer lugar, debemos aclarar que procede a aplicar este uso provisional porque se cumplen todos los requisitos del artículo 86 de la Ley del Suelo de Galicia,
que regula los usos y obras provisionales en suelo urbano no consolidado, urbanizable y sistemas generales. En este caso procede porque la clasificación del suelo es la adecuada en este polígono. Es suelo urbano no consolidado. Tiene que tratarse de suelo urbano no consolidado o urbanizable o que se trate de sistemas generales. Si lo examinamos a la luz del Plan General del 86 actualmente vigente, se trata de una unidad de actuación, Z1 del SU12, siendo la de aplicación al régimen del suelo urbano no consolidado y, además, el terreno que se solicita en principio está afectado a sistema general. Esta consideración de suelo urbano no consolidado ya la tenía en el Plan General anulado del 2003 como área de reparto A39E y en el nuevo en trámite como polígono 63. No obstante, el ámbito del Plan General de 1986 vigente está anulado en este polígono por un fallo judicial del TSJ número 743 del 93 por considerar que el plan debería haberlo clasificado como suelo urbanizable y no como urbano, aunque fuese en una unidad de actuación con reparto de cargas y beneficios. En este momento, por tanto, el planeamiento aplicable volvía a ser el Plan General del 1961 y el Plan Parcial de 1964, que clasificaba esta zona como suelo urbano y calificada como zona ZES, zona especial de dotación. En aplicación de la disposición transitoria de la ley primera de la Ley del Suelo gallega 2/2016, el régimen aplicable de esta zona vacante sería la del suelo urbano no consolidado por reunir los requisitos del artículo 17b. Pero para poder desarrollar esta zona sería preciso delimitar primero un área de reparto en el terreno vacante, delimitar uno o varios polígonos y establecer una ordenación detallada a través de un plan especial de protección o de dotaciones e infraestructuras, pero no sería posible mantener los usos y aprovechamientos previstos hasta ahora, ya que el uso exclusivo sería el de equipamientos y dotaciones públicas o privadas. Para mantener la ordenación anulada, consistente fundamentalmente en crear unas 1.150 a 1.200 viviendas, 42.000 metros cuadrados de usos comerciales, además de viales, equipamientos y espacios libres públicos, sería necesario tramitar una modificación de plan o aprobar el que está en trámite, aunque este, en su última versión conocida, también cambia la ordenación, precisándose de cualquier forma un nuevo proyecto de compensación. De ahí sacamos la conclusión de que va a pasar bastante tiempo, previsiblemente antes de que se pueda empezar a gestionar. Segundo, no se ha empezado, que es otra condición, no se ha empezado el proceso de gestión urbanística. Si bien se aprobó el proyecto de compensación del polígono A39E, delimitado por el plan del 2003, al declararse nulo de pleno derecho, decaen las actuaciones que se hayan realizado. Es cierto que la titularidad de los terrenos ha cambiado. Ahora existen otros titulares y una sociedad administrativa denominada Junta de Compensación, que debería anularse y volver la titularidad a sus antiguos dueños. El hecho de que no se haya realizado este trámite, esperando quizás a que se apruebe el nuevo plan general y no tenga que exigirse indemnizaciones, no implica que la gestión urbanística de este polígono esté en curso, porque no existe ni existió legalmente este polígono según el fallo judicial. Considero necesario aclarar cómo está la estructura de la propiedad en este momento, ya que el proyecto de compensación del polígono está inscrito en el registro de la propiedad. De los 178.328 metros cuadrados del polígono AR39E o polígono 63, son públicos alrededor de 165.000, la mayor parte por cesiones obligatorias. El concello de Ourense es titular de 119.000 metros cuadrados de estos 178.000 destinados a viales, espacios libres y equipamientos públicos. El Sergas dispone de los 23.000 metros cuadrados en donde ha edificado la ampliación de la residencia sanitaria y el Concello, la Diputación, Ourense y Hacienda son titulares de los otros 23.000 metros cuadrados. Solo una superficie de unos 13.000 metros cuadrados es de titularidad particular en donde se preveían materializar sus aprovechamientos, que consistían en 115.263 metros cuadrados de vivienda y 42.000 metros cuadrados de comercial.
Hay que destacar, sin embargo, que esta titularidad no se corresponde con los aprovechamientos asignados a cada uno de los miembros de la Junta de Compensación que ya no proceden. Y así, a la inmobiliaria Flagger S.A. le correspondían el 32,83% y de estos el 2,26% es de Hacienda. El 42,84% le corresponde a la Diputación y a Urborense. El 14,33% le corresponde al Corte Inglés y a Hipercor. Y el 10% restante del aprovechamiento le corresponde al Concello de Ourense como cesión legal gratuita del aprovechamiento. Tercero, además, no es un uso el que pedimos expresamente prohibido. Esto podría suceder si el uso provisional que se pretende implantar fuese un uso agropecuario, por ejemplo, o un uso molesto, nocivo o peligroso o cualquier otro impropio del suelo urbano o se tratase de un suelo residencial o industrial. Además, cuarto, no se precisan obras importantes. En principio, solo resultaría imprescindible sustituir la cuneta existente por un tubo de hormigón que permita el paso del agua de lluvia y unas señalizaciones. Lo que se solicita no es un aparcamiento en el sentido comercial del término como una actividad mercantil, sino que se permita el uso esporádico del aparcamiento. Una línea amarilla en la calle sin aceras impediría el aparcamiento en las posibles entradas y salidas. Finalmente, queremos dejar patente que el barrio de La Cuña se desarrolló durante los años finales de los 60 hasta los 80 a través de una ordenación denegada en 1970 y aunque parte podría haberse construido con la aplicación de la ordenanza de garajes, el hecho de que la ordenación se ejecutó con parcelas de muy escasa dimensión que impedía la construcción de aparcamientos bajo las construcciones en planta sótano. En la actualidad existe un gran déficit de plazas de aparcamiento para los usos actuales residenciales, para el centro de salud y para el uso comercial de los propios habitantes y para los visitantes que quisieran utilizar los servicios comerciales o de servicios del barrio. Queremos aclarar también que la zona elegida por nosotros es la más situada al sur de la finca, no competiría con los aparcamientos prácticamente, que hoy son una explotación comercial, y es la que tendría menor impacto ambiental. Debería tener al menos unos 13.700 metros cuadrados, pudiéndose ampliar ocasionalmente cuando surjan eventos importantes en la ciudad. Como opciones está reservar, tenemos unos planos que ponemos a disposición de todo el mundo y que ya presentamos en el ayuntamiento, pues reservar una finca de 1,37 hectáreas que a razón de 50 metros cuadrados por plaza servirían para 274 unidades de aparcamiento, que serían muy esponjadas porque normalmente los ratios se hacen con 25 metros cuadrados y no con 50. O también ampliable a la finca de 3,86 hectáreas, que a esta misma razón de 50 metros cuadrados implicaría la posibilidad de 770 plazas. Si el ratio fuese de 100 metros cuadrados, el número de plazas serían 386 y 137 plazas respectivamente. Todos ellos suficientes para posibilitar que provisionalmente estas zonas tengan aparcamientos y además que se puedan utilizar como aparcamiento disuasorio para los visitantes de otros municipios. Así pues, considerando que el texto de la moción que ahora se debate, los representantes de la Federación Limiar lo consideramos adecuado, puesto que la puesta en marcha de estas propuestas precisarán de unas gestiones que satisfagan a todas las entidades públicas y privadas implicadas, manifestando que son posibles respetando la legalidad urbanística y administrativa. Muchas gracias. Muchas gracias. Intervención dos grupos. BNG, ten a palabra, cando que dice. Moitas gracias, señor presidente. Ben, desde o noso punto de vista, nesta proposta, hai varios aspectos. En primeiro lugar, voume referir ao que son aspectos que, desde o noso punto de vista, pois atixen o tema xurídico-administrativo. Referíndome a isto, temos que decir que a Diputación, por si sola, non pode tomar ninguna decisión a este respecto, polo menos nos así o entendemos, porque ten que sometelo ao veredicto da Xunta de Compensación, da que xa se falou. Na actualidade, nese espacio, en efecto, hai unha Xunta de Compensación onde están representadas a Diputación de Ourense e Urba-Ourense, cun 42% aproximadamente, o Concello de Ourense co 10%, o Corte Inglés co 15%,
a Administración Tributaria, co 2 e pico, e Flagger o resto. Hai un proxecto urbanístico para esta zona que non se ten desenvolto basicamente por dúas cuestións, pois por problemas coa Confederación Hidrográfica por un regato que pasa polo medio da finca e basicamente tamén por o desinfle da burbulla inmobiliaria. Nestes anos, desde que se lle vendeu a finca a Flagger, a Diputación litigou coa empresa por compromisos incumplidos. Flagger está nunha situación económica de certa precariedade, polo que a Diputación recuperou parte da finca en vez de diñeiro. Flagger foi condenada en costas por perder o preito contra a Diputación, polo que é doado que esta institución se faga aínda máis con terrenos neste polígono. Facenda embargoulle unha parte da finca por problemas tributarios que a empresa xerou en Cataluña e fíxose, como decía antes, co 2 e pico % na Xunta de Compensación. E despois temos tamén o que serían o que nos entendemos que son aspectos políticos da proposta e que son os que a nós realmente nos importan. En primeiro lugar, o máis importante, desde o noso punto de vista, é o debate que se leva sustanciado ao longo dos anos a respecto do predio Santa Mariña e a nosa posición neste. Nós, desde o primeiro momento, defendemos que a finca Santa Mariña, xunto con Miramón e do Casar, foran o gran pulmón da cidade, o gran parque da cidade, dando a batalla non só a nivel político, senón tamén xudicial. E xa que logo a proposta do Partido Socialista non sería compatible co que nós defendemos desde sempre, por moito que falen de uso provisional. Desde logo non imos renunciar a nosa proposta dun gran parque para facer un aparcadoiro por útil que poidera resultar. E, en segundo lugar, nos entendemos que desde o punto de vista do Partido Socialista se introduce este debate, que parte dun debate que xa levamos dado sobre o parking. Concretamente, fai un mes vimos falar a respecto desta cuestión, despois da proposta de abaratamento das tarifas que se presentou á Diputación, e anteriormente xa temos abordado este tema en outras ocasións. Fai un mes, concretamente, falamos de que ese abataramento que, como tal, denunciamos, facíase rebaixando o canon que paga a concesionaria, que xa era irrisorio nun 48%, é dicir, a nosa costa. En resumo, remato. Deputación, e ao falar de Diputación estou falando de Deputación e Urba-Ourense, e Concello teñen a maioría na Xunta de Compensación, polo que poderían determinar que isto se pudera facer, se urbanísticamente é posible. Nós, en todo caso, logo do que levo explicado e logo tamén se desprende da intervención do portavoz da Asociación de Veciños, nos vamos a solicitar, en vista de que o tema reviste certa complexidade, que a proposta quedara por riba da mesa e que se solicitar informes técnicos a respecto da mesma para poder, despois, en todo caso, con eses informes na mesa e coñecéndoos desde o punto de vista técnico, que posibilidades poderíamos tomar. En todo caso, se non se acepta a nosa proposición de que isto quede por riba da mesa á espera deses informes, nos vamos a optar por a abstención. Nada máis, moitas gracias. Democracia Ourensana. Sí, gracias. Está claro que la falta de criterio y las varas de medir, tener varias varas de medir es lo que manda aquí en el PP y en el Partido Socialista. En el mandato anterior, en el Concello de Ourense, del año 2011 al 2015, nosotros presentamos una moción en la que pedíamos hacer un aparcamiento gratuito, en la que estábamos por esto, básicamente lo mismo que piden hoy el Partido Socialista, y el Partido Socialista y PP votaron en contra. Entonces, es tremendamente revelador lo que ahora sucede aquí, que en la Diputación de Ourense el Partido Socialista traiga aquí esta moción. Claro, por aquel entonces el Concello de Ourense estaba gobernado por el Partido Socialista y tenía sartén por el mango. Entonces, cuando gobiernan, pues no hacen lo que realmente el pueblo necesita. Y ahora que están en la oposición, pues piden lo que el pueblo necesita, pero cuando gobiernan no lo hacen. Me hace gracia porque el Partido Socialista de aquellas tuvo una gran defensa por el Rosendo, del Partido Popular, que nosotros pedíamos también que se hiciera eso para presionar a que se bajaran los precios del parking privado, y Rosendo decía que los precios estaban muy bajos, que no hacía falta bajarlos, y ahora el Partido Social y ahora el propio Baltar se jacta de que consiguió una bajada, ¿no? Entonces, aquí lo que creemos que es una tomadura de pelo, porque la finca de Flagger en su día fue un pelotazo que propició el Partido Popular, pero después refrendó a Uria Soto en el Partido Socialista en el Concello de Ourense. Lo refrendó totalmente, le dio una licencia expresa al Corte Inglés y en ningún caso quiso quitar la edificabilidad que se le puede hacer totalmente en el nuevo plan de urbanismo. Entonces, realmente, el Partido Socialista es quien propicia que la finca Diputación no se utilice allí un parque gratuito público, y ahora aquí en la Diputación traen una moción para que eso sea un parque gratuito. Entonces, es una tomadura de pelo. Fue el Partido Socialista quien, junto con el PP,
fueron los artífices de que la situación esté como esté. Parkings privados caros que asfixian a la gente y que no haya un parking público. Y ahora el Partido Socialista trae aquí esta moción. ¿Para qué? Pues obviamente electoralista, pero hay que tener un morro que se lo pisan. Traer lo que han hecho lo contrario cuando gobernaban. O sea, por favor, si me podéis explicar eso. La finca Diputación, la edificabilidad fue totalmente refrendada, no le quitó ni un piso, al pelotazo a Aurea Soto. Que democracia sana sí, nosotros no aceptamos el plan de urbanismo si no se frena ese pelotazo. Pero Aurea Soto, el Partido Socialista, que son sus compañeros, pues han refrendado ese pelotazo. Y ahora ustedes dicen que allá hay que hacer un parking gratuito. Pero si ustedes mismos en el Concello de Ourense, que es donde tienen sus representantes, han hecho lo contrario. Si me podéis explicar esta incoherencia, porque realmente no la entiendo. Y después también lo que quería saber era cuál realmente es el... ¿Qué iba a decir? Se me olvidó. Igual no era muy importante. Grupo Popular. Grazas, presidente. Moi bo día, Julio, e todas as persoas que se incorporaron con vostede, que non tuve a oportunidade de saludalo da miña primeira intervención. A verdade é que el afán a un de las cosas más buenas debe ser pausado y reposado, Julio. Y es así. Primero aclararle. Dice usted, la zona centro está subsanado por aparcamientos subterráneos. Le puedo decir que más antes que después también va a estar subsanado en las mismas condiciones el aparcamiento donde ustedes pretenden poner un parking leira, un leira parking, como se le llama popularmente. Segundo, se refirió usted a la finca de la Diputación. La finca de la Diputación era el nombre que tenía. Hoy es la finca de la Junta de Compensación, que después usted muy bien ha explicado. El problema, y yo no soy un ilustre, como usted bien sabe, me conoce en arquitectura, no es el plan general del 86, ni del 81, ni del 2003. El problema es quiénes son los propietarios y los que gestionan la Junta de Compensación para pretender un parking leira o un leira parking. Mire, como después le voy a aclarar, las gestiones ya las realizó el presidente de la Diputación con el aparcamiento del antiguo hospital, que es el aparcamiento más barato, sea hospitalario público, de Galicia. Y ya dije en otra intervención mía hace un mes que no soy de España, porque no los conozco todos, ni me dio tiempo, pero el más barato de Galicia. Y segundo, me consta que el Servicio Gallego de Salud, el Sergas, está en condiciones también de ofertar, como le diré después las cifras, de nuevo aparcamiento, también tener una serie de condiciones muy ventajosas y, en segundo lugar, o en tercero o en cuarto, no sé ya en cuál, va a haber más de 200 plazas, 230 plazas, gratis totalmente. Por lo tanto, yo creo que venir aquí a hablar de cosas que tienen su complejidad no me parece lo mejor, porque va a haber más de 200 plazas totalmente gratis. Dicho esto, gestiona efectivamente la Junta de Compensación, la inmobiliaria Flager, ya se dijeron aquí, tiene el 30%, el Corte Inglés entre el 14 y el 15%, el Ayuntamiento de Ourense el 10% para urbanizar, costes el 0%, y la Diputación y Urba Ourense el 43%. Le puedo decir, don Julio, que cuando negociamos con la Junta de Compensación, la Diputación y el Ayuntamiento, cuando quisimos hacer los accesos al nuevo hospital, unas negociaciones duras, pero que después, gracias, todo hay que decirlo, al Corte Inglés, con la Diputación y Urba Ourense dijo sí, porque entonces era mayoría, pudimos tener los terrenos para acceder al nuevo hospital, concretamente al aparcamiento del nuevo hospital. Fueron muy duras. Si esto, después de explicarle que era de interés general los accesos para poner en marcha el hospital, hubo dificultades, ¿qué sería para hacer un leira parking? ¿Qué sería? Porque además sabemos todos, que cuando ponemos a alguien provisionalmente en una propiedad, el problema no es ponerlo, el problema va a ser sacarlo. Yo recuerdo, porque lo viví, cuando había aquellos terrenos en los aledaños del hospital, que después se hizo el aparcamiento, los problemas y las manifestaciones que hubo, porque hubo que sacarlos. Y fue cuando hubo que negociar para los trabajadores del hospital unos precios muy ventajosos, por cierto, durante 10 años y que siguen en vigor. Muy ventajosos. Por lo tanto, la complejidad hay que verlo. En cualquier caso,
Es verdad que la Junta de Compensación solicitaría al Ayuntamiento licencia de usos provisionales y el Ayuntamiento podría ceder, y esto me lo han dicho porque tuve que enterarme, que yo no soy experto, con determinados criterios y según la ordenanza. Pero hemos chocado ya previamente, o habríamos chocado, con la Junta de Compensación, que eso de que Flagger y el Corte Inglés, con los intereses que tiene, y esperando como están esperando ávidamente, que se apruebe un nuevo plan para poner sus negocios allí, tanto el Corte Inglés como Flagger, como para pedirle que se ponga una ira aparte. Pues apañado, vamos. Bien, yo le quiero aclarar. En el Hospital Universitario de Ourense, e agora vamos a hablar en galego para todos, fíxose un concurso, convocouse un concurso de licitación en marzo, concretamente saliu do Diario Oficial de Galicia do 7 de marzo, un procedimento aberto suxeito a condicións e limitacións de prezo. Primeira medida, limitacións de prezo. Un total de 12 empresas se presentaron as súas ofertas e esta fase debería estarse rematada e, conseguintemente, aberto o aparcamento, pero ralentizouse por mor de un recurso presentado por unha das empresas. Un mes despois, o 7 de abril, presentou o recurso. Algo lícito, porque estamos en un estado de dereito. A mellor, se estamos en Venezuela, non ocorrería eso, pero estamos en España, estamos en Galicia. Unha vez resolto, e me din que estes días o recurso, a xerencia do CHU espera poder abrir o seu aparcadoiro antes de que remate setembro. Mo dixeron. Pero tamén eu creo para min que cando con la xusticia hemos topado, pode ser en setembro como pode ser en outubro, non lo sé. Pero el problema es que hai que resolver un problema judicial. Este aparcadoiro público terá uns prezos moi reducidos, sempre regulados, que se poden reducir ainda máis según as ofertas das distintas empresas. Xa foi con uns prezos moi módicos que se poden reducir máis ao ser 12 as empresas que aspiran a poder xestionar este parking. Xunto á tarifa xeral, a concesionaria ten a obriga de ofertar precios menores para traballadores e bonos de rebaixa para estancias prolongadas. Unha oferta máis ventaxosa. E o aparcadoiro, situado nas plantas terceira e cuarta do novo edificio, conta cunha capacidade de 423 prazas. E nos pregos establecese unha limitación de prezos con tarifas máximas, así como a gratuidade dos 30 primeiros minutos e bonos de 5, de 10 e de 30 días, tanto para o persoal como para os visitantes. O sea, tanto para o persoal, o traballador do CHU, como para os visitantes. O prezo máximo ahora será de 0,90 euros a primeira. 0,90 euros. Non sei se hai moitos aparcadoiros así. 0,90 euros a primeira e 1 euros as restantes, sempre cunha máximo de 8 euros un día. Aparcadoiro gratuito para a persoal. Xunto ao aparcadoiro do antigo hospital e máis o novo, en breve procederás á apertura do novo aparcadoiro gratuito de persoal, situado na planta segunda deste mesmo edificio, con máis de 100 prazas de uso gratuito. Máis de 100 prazas de uso gratuito. Non hai por que ir ao Leira Parking. Os profesionais contan, ademais, con outras áreas de estacionamento gratuito, como saben, dentro do recinto, con preto de 100 prazas máis no exterior. É dicir, estamos falando de máis de 200 prazas gratuitas para traballadores, ademais das condicións ventaxosas para acceder ás públicas de prezo reducido. Señoras e señores, estáse dando aparcamentos en condicións moi ventaxosas ás mellores de Galicia e máis de 200 prazas gratis. Máis de 200 prazas gratis. Converán comigo que da zona centro, si hablamos, Julio, que está subsanado el aparcamiento dos arredores do hospital ou dos hospitais, non só está solucionado ou subsanado, está en unhas condicións moi ventaxosas con respecto á zona centro, porque son 200, máis de 200, midín 230 prazas, outros falan de 240, xa non me quero estirar moito, que non quero facer demagoxia, totalmente gratis. Con isto fai falta ir a un Leira Parking. Con isto hai que convencer a Xunta de Compensación donde está o Corte Inglés e donde está Flagger para que nos vaya a dicir, sí, cando para facer os accesos do novo hospital
algo imprescindible para abrir o hospital, que lle tiven que decir ao señor responsable de Flager, oiga, que abrir un hospital é de interés xeral para todos, que estamos falando en termos de saúde, e me dixo el, me contestou, sí, unos hablan en términos de salud e outros hablan en términos de salud económica. Nada máis e moitas grazas. Iniciamos unha segunda ronda, segunda quenda de intervencións. Ten a palabra don Julio. Lo que veo que me he explicado fatal, claro, porque yo no estoy hablando de los aparcamientos del show, que bueno, que será tan baratos, pero yo, por desgracia, lo he tenido que utilizar y todavía era muy caro. El nuevo, pues todavía no lo conocemos, pero es que nosotros no nos referimos a eso, ni queremos un aparcamiento Leira, sino que todo eso, primero, que lo que queremos es que da pena que habiendo la necesidad, porque esas 230 o 40 plazas gratis, no sé de dónde salen, ni en dónde están, pero bueno, que a lo mejor son en superficie y lo que estamos proponiendo nosotros son pues 300, 400, hasta 700 plazas y a lo mejor es en el mismo sitio que estamos hablando. Pero es que nosotros lo que pretendemos es resolver, matar dos pájaros de un tiro, es mientras no se utilice el espacio, pues vamos a darle una utilización, que podría ser aparcamiento o espacios verdes o zonas para que la gente monte en bicicleta o juegue con los patines. Si es que llevamos años y años con eso, desde que desaparecieron las vacas, que no se utiliza para nada. Entonces, que se utilice. Hemos detectado, y llevan años y años suspirando los habitantes de La Cuña, de la avenida de Zamora, por tener aparcamientos que no tienen. Y luego, pues, que todavía no es una realidad esos aparcamientos tan baratos, pero que no nos referimos para nada a la residencia. Nosotros, pues, lo que queremos es que mientras no se haga otra cosa, no queremos torpedear nada, es que se utilice racionalmente el espacio, porque yo, pues, bueno, pues eso sí admito que pueda ser complicado la gestión, pero no como dice usted y el señor del bloque, que es la Junta de Compensación. Es que la Junta de Compensación existe como sociedad administrativa, pero no puede hacer nada. Es decir, la Junta de Compensación no ha desaparecido, pero sí ha desaparecido como titular de la posible gestión, no puede hacer absolutamente nada. Por supuesto que entendemos que hay que pedirles permiso, no solamente eso, la titularidad de los terrenos, el 80% es del Ayuntamiento de Orense y el 10% restante es de la Diputación o más. Y solamente una pequeña proporción es de los propietarios de las 1.200 viviendas y del centro comercial. Entonces, qué duda cabe que hay que estar de acuerdo con todos. Pero que lo que nosotros vamos buscando es, no lo dejen así, pero utilícenlo. Si no quieren para aparcamientos, es una necesidad. Que me dice que no, que ya lo han arreglado todo y que va a ser todo muy bien, pues estupendo, hasta ahora no. Pero pues dediquen a otra cosa. O sea, que de verdad, que da pena, porque nos pasa con un montón de, no solamente de la Diputación, hay terrenos de la universidad que están baldíos, que no se utilizan para nada, hay terrenos del Ayuntamiento, expropió 30.000 metros cuadrados allí para la zona de las termas, para hacer el centro de interpretación que está abandonado, pues utilícenlo de aparcamiento disuasorio para la gente que vaya, o utilícenlo para jugar a las bolas, pero utilícenlo para algo. Yo comprendo que entiendo las razones, me parece que tiene que ser difícil tratar con Flager o con el Corte Inglés, sobre todo porque el plan, pero a mí lo que me parece es que el plan tal y como está, como viene, es imposible que se desarrolle. Y luego, pues no sé, pues fíjate, hay la previsión de aproximadamente 1.150 o 1.200 viviendas y 42.000 metros cuadrados de comercial. Y solo hay previsto 204 plazas de aparcamiento público. Entonces, va a ser una zona pues terrible. Y tengo aquí los datos del plan nuevo y del plan que está en trámite. En el plan que se anuló estaban previstas 869 plazas públicas, ahora solo vienen 204. Entonces, bueno, yo no me quiero meter con ese tema, yo simplemente la utilización. Y nosotros, pues yo vengo en representación de los vecinos. Los vecinos tienen un problema, yo creo que la gente cuando viene, pues a lo mejor, pues a hacer gestiones a la ciudad, la zona de la avenida Zamora está perfectamente comunicada con los autobuses y poder utilizarlo un año o 2 años.
comprendo el temor de que luego haya una reivindicación de aquí no me echan ni... Pues bueno, pues lo entiendo. Y esa es su faceta y lo entiendo perfectamente. Entiéndame que nosotros como vecinos pues pidamos que se utilice para algo. Segunda quenda de intervencións dos grupos. BNG, ten a palabra. Sí, moitas gracias, señor presidente. Moi brevemente, simplemente para aclarar dúas cuestións. O señor vicepresidente volveu-nos facer intentarnos vender esa moto que nos fai habitualmente de falarnos de que o parking é moi barato, que é dos parkings máis baratos de Galicia. Xa o dixo tamén o portavoz da Asociación de Veciños, pois será a partir de agora, porque o que era hasta ahora non era nada barato. E o que se está por abrir, pois xa veremos. En todo caso, nos insistir en que non estamos reivindicando aí a respecto do parking do Chúo un parking barato, estamos reivindicando, e sempre o fixemos, un parking público e gratuito. Eso, de entrada, é que quede claro. Despois, outra cuestión que tamén sería interesante poñer sobre a mesa é que ao mellor solucionaríamos o tema, porque está no origen de moito do problema do que estamos a falar, que é o plan de transporte metropolitano que xa debería estar en marcha e que é o que debería ou que define realmente onde se deberían de facer eses aparcamentos disuasorios. E xa, para rematar, volver a insistir en que, efectivamente, nos pensamos que é un tema que ten complexidade técnica, e nos volvemos a insistir na nosa proposta de que o tema quedara sobre a mesa, que desde a propia Diputación, desde os técnicos da Diputación, se emitiran un informe sobre a viabilidade ou o procedimento que podería seguirse para poñer en marcha esta proposta, para que nos poder tomar unha decisión realmente contrastada, avaliada e sustentada en informes técnicos que nos pensamos que serían, neste caso, para este punto en concreto e para esta proposta, imprescindibles se queremos tomar unha decisión informada e unha decisión que non vaya despois ao mellor en contra da propia legalidade. E nos insistimos nesa proposta de que o tema quede en riba da mesa, senón, en todo caso, xa anunciei na primeira intervención, nos vamos a optar pola abstención. Moitas gracias. Democracia Orensana. No, nosotros estamos aquí como parece meros espectadores, pero simplemente quiero reivindicar lo que hicimos nosotros hace varios años en el mandato anterior en el Concello de Ourense, hace más o menos 4 años. Hicimos básicamente esta reivindicación y el Partido Socialista que hoy la trae votó en contra, la tumbó abajo. Entonces eso demuestra que solo se ve, cuando se está en el gobierno, pues se hace lo que se defiende los intereses de las grandes empresas, y cuando está en la oposición se habla en la voz del pueblo. Es todo mentira y el Partido Socialista es una mentira igual que el Partido Popular. Grupo Popular. Gracias, presidente. Julio, me dice que, apunté textualmente, no nos estamos refiriendo a los aparcamientos de la residencia. Es que entonces aquí hay algo de confusión. Mire, exposición de motivos de la moción. Empieza ya hablando a necesidade do aparcamento na contorna do complexo hospitalario universitario de Ourense. Creo que no hubo una buena conexión entre el Partido Socialista, que es quien firmó la moción, y el representante de los vecinos, porque después sigue hablando. El nuevo gran parking público del hospital xa podría estar ao servicio de forma libre sin concesión alguna. O sea, están hablando del parking del hospital, ¿eh? Usted ahora me viene a decir que no nos referimos a los de la residencia. Pónganse de acuerdo. Cuando sea así, pónganse un poquito de acuerdo. Vamos a ver, la Junta de Compensación es la titular, sin equívoco. Es la que gestiona, sí. Don Julio, además le puedo dar los tantos por cien. La inmobiliaria Flagger tira el 30%, el Corte Inglés casi el 15%, el Ayuntamiento de Ourense el 10% y la Diputación y Urbo Ourense el 43%. Por lo tanto, estos tantos por cien son de quienes tienen la propiedad, don Julio. No, esto es así, y de hecho, tan es así que cuando quisimos, y le repito una vez más, poner en marcha los accesos y urbanizar los accesos al nuevo hospital, tuvimos que reunirnos con ellos. Y nos costó. Y eso que no ponían euro alguno, que quienes pagaron los accesos al final fue la Diputación y fue el Ayuntamiento. Y es más, lo único que estábamos haciendo es adelantar una vía urbanizada que se iban a beneficiar posteriormente a ellos, y ni así querían entrar en razón. Como para ir a decirle que ahora ponerle allí el terreno a disposición para aparcar coches.
Yo creo que también hay que, en fin, ser un poquito objetivos, razonables y saber bien las cosas. Y segundo, los vecinos pueden acceder al nuevo parking. Pueden acceder a unos precios muy módicos al antiguo parking, al que estaba hasta ahora. Y va a haber más de 200 plazas gratis. Yo creo que estará así bien servida, mucho mejor que hace un mes o hace un año, siempre que se abra, como se quiera abrir en septiembre, o no dice el Sergas, el próximo parking. Y teme usted, según tengo apuntado aquí, que que va a haber muchas viviendas en su momento, se van a construir muchas viviendas y va a haber pocos aparcamientos. Hombre, yo creo que si se pone el Corte Inglés y se urbaniza, se construirán también más plazas de aparcamiento, ¿no? Lo que pasa es que no nos podemos adelantar a hacer aparcamientos, plaza de aparcamientos ahora, cuando la urbanización y las posibles viviendas, las miles que habla usted, ojalá, que sean así. Soy escéptico, que no significa negación, sino duda razonable y razonada, pero esas miles de viviendas que se harán, ojalá, pues también llevarán consigo, como urbanísticamente procede, que se hagan plazas de aparcamientos. No será solamente con las plazas que hay ahora. Por lo tanto, yo creo que estamos en el camino correcto y si podemos ofertar más de 200 plazas, repito, totalmente gratis en el barrio de La Cuña y en los alrededores de la residencia, más las condiciones muy, muy ventajosas de los 2 aparcamientos de los hospitales, creo que vamos a estar bastante mejor, o van a estar bastante mejor los vecinos de Mariña Mansa, La Cuña, alrededores de los hospitales, mejor servidos en este apartado que los del centro de la capitalidad, que los centros de la ciudad. Nada más y muchas gracias. Corresponde ahora un breve turno de peche do Grupo Socialista. Ten a palabra o seu voceiro. Moitas gracias, señor presidente. Considero necesario, despois do escoitado aquí, ler a proposta de acordo, que é o que realmente se vai votar, máis alá das argumentacións que cada un expuxo encima. E a proposta de acordo di así: que a Deputación de Ourense realice as xestións oportunas e pertinentes para dotar a contorna do Complexo Hospitalario Universitario de Ourense, o CHUO, dun aparcadoiro disuasorio libre e gratuito dentro da legalidade urbanística e administrativa. Pois ben, señor Rodríguez, creo que é necesario que quede isto sobre a mesa cando, dentro desas xestións oportunas, evidentemente, que hai que realizar van os correspondentes informes, necesarios, sin dúbida, ya veraos. Señor Jácome, as circunstancias mudan, o tempo mudan, e fai que decisións que no momento foron dunha maneira, hoxe sexan doutra. Nada novo. Persistir en errores porque se fixeron así toda a vida non nos leva a avanzar. E aquí o que se plantexa é algo moi sinxelo, é que ve todo o mundo. Hai unha finca enorme, sen uso, que según se escoitou aquí, vai tardar tempo en ser desenvolta, e calquera, mesmo nós mesmos, que vayamos ao hospital e miremos desde as ventanas e vexamos aquela superficie libre, nos preguntaremos por que non se poden, porque non podemos, ou poden os veciños da Cuña que estén cerca, deixar ali os coches. Igual que fan noutros concellos, xa se falou aquí, noutros concellos da provincia, que habilitaron superficies, incluso en suelo urbano, para aparcar. Que é difícil, señor Rosendo? Que é complicado? Seguramente. Nada está exento de complexidade. Pero unha persoa intrépida como a vostede que non se arredra ante nada, non me diga que vai coller medo ante isto, de plantexarlle aos titulares, aos xuntacompensantes, esta posibilidade. Que desta posibilidade ou desta proposta finalmente non fructifique nada, bueno, pois é unha das posibilidades. Pero por que non se vai intentar? Que se van a aumentar as plazas de aparcamento no hospital? Pois sin dúbida. Pero, de todas maneiras, unha pregunta. Xa sei que é o meu turno de última intervención, a vostede non ten posibilidade de resposta, pero deixo ya para rogos e preguntas. Mire, di vostede que entendo que no novo aparcamento do Sergas, no edificio novo, que vai haber 100 plazas de uso gratuito para o persoal. A pregunta é moi sinxela. 200, bueno, dá igual. Canto persoal traballa en cada turno? Eu creo que siguen sendo, por moito que sexan 200, insuficientes para o personal que traballa ali. Xa só falo do persoal en cada turno.
Tamén fala vostede de que vai ser o parque, intervito varias veces, máis barato dos hospitais de Galicia. Bueno, pois eu agradezo a aclaración, e xa que vostede fala das tarifas de aparcamento, miren, eu tamén lle pido que se rogose preguntas, se a ver se me pode aclarar, por que non entrou en vigor a rebaixa de tarifas que aprobamos aquí no pleno pasado, o 1 de xullo, pese a que na documentación e no que votamos na proposta e no informe de intervención iba con efectos do 1 de xullo. Deixolle aquí, miren, en grande, deixolle 11 de 7 do 2018. Entrada, 19.43. Saída, o mesmo día, ás 20.03. Tarifa 0,80. É menos de media hora, polo tanto, teria que ser gratis. Se me pode aclarar en rogos e preguntas, xa que falamos de precios e tal, pois eu agradezo yo. E volvo e remato xa, porque para me alongar máis. Mire, a necesidade eu creo que está suficientemente acreditada. E a problemática cos aparcamentos no contorno do hospital tamén. E nós aquí facemos política e tomamos decisións políticas. E a través das decisións políticas o que intentamos todos é mellorar as condicións de vida e darlle solucións, as condicións da vida dos cidadáns e darlle solucións a esta problemática. Fagámolo e cando menos intentémolo. O que propón esta moción é algo moi sinxelo. Fagamos esas xestións e intentémolo. Moitas gracias. Ben rematado o debate sobre esta moción. Vamos ao momento da votación e vamos a votar en primeiro lugar un plantexamento que fixo o BNG de deixar sobre a mesa esta cuestión. Vamos a votar primeiro eso. Votos a favor da petición do BNG. Votos en contra. Abstencións. Votamos agora entón a propia moción do Grupo Socialista. Votos a favor da moción. Votos en contra. Abstencións. Queda rexeitada. Moitas grazas. Pasamos ao punto 9, que é unha moción do Grupo Popular para a regularización da profesión de educación social. Ten a palabra o Grupo Popular. Moi bons días, señor presidente, señoras deputadas, señores deputados, representantes do Colexio de Educadores e Educadoras Sociais de Galicia, medios de comunicación, público que nos acompaña e aqueles que siguen este pleno, a todos, moi bons días. Gracias por permitirme intervir para demandar do Goberno do Estado unha lei que regule a profesión de educación social e da Xunta de Galicia dunha lei galega acorde ca nosa realidade. A diversidade da sociedade actual, o seu dinamismo continuo, demanda cada día máis a intervención dos profesionais da educación social pola importante labor educativa que levan a cabo nos distintos entornos que permiten o desarrollo integral das persoas, con independencia que residan no rural, na vila ou na cidade. O Consello Xeral de Educadores Sociais establece que a educación social é un dereito da cidadanía que se concreta no recoñecemento dunha profesión de carácter pedagóxico, xeradora de contextos educativos e accións mediadoras formativas, que son ámbito de competencia profesional das educadoras e dos educadores sociais, posibilitando a incorporación dun suxeito da educación á diversidade das redes sociais e a promoción cultural e social. A labor das educadoras e dos educadores sociais é axudar a persoa a superar situacións de desadaptación ou de exclusión social, de promoción da vida persoal e social, mediante programas de intervención socioeducativa, é dicir, a educación como ferramenta de cambio e de transformación social. Non se trata dunha educación baseada en coñecementos ou contidos curriculares, senón unha educación orientada ao desarrollo da persoa, das súas habilidades de relación, das súas actitudes e valores, dos seus comportamentos e hábitos, co obxectivo de que sexa competente para enfrentarse autónomamente ás dificultades vitais por moi desfavorables que sexan. A educación social xera un movimento entre os profesionais de educación social e a cidadanía que a fan presente en calquera entorno educativo. A presenza das educadoras e dos educadores sociais como axentes educativos redunda na calidade da ensinanza, solventando moitos dos conflitos que se presentan a cotío na escola. Pois esta non pode atender todas as demandas educativas e formativas que xenera unha sociedade cambiante e plural, apremiada por novas necesidades e problemáticas. A formación e o aprendizaxe
prodúcese ao longo do ciclo vital, no ámbito da sociedade e da cultura. Unha ensinanza que se reinventa desde uns obxectivos de contido social, empregando unha metodoloxía participativa que favorece o crecemento persoal e donde a cidadanía, a comunidade, a integración e a promoción da convivencia son determinantes. Regulación da profesión de educación social. O 27 de decembro de 2017, o Consello Xeral de Colexios de Educadores e Educadoras Sociais de España presentou diante do Ministerio de Sanidade, Servicios Sociales e Igualdade, así como diante do Congreso dos Deputados, unha petición para que se redacte unha lei de regulación da profesión de educación social. Ao mesmo tempo, e baixo o lema por unha lei de educación social, os profesionais iniciaron unha campaña na que demandan o apoio de institucións, entidades e particulares para que sexa realidade ese proxecto normativo. O resultado ata agora foi a adhesión de numerosas institucións, entre as que se atopan o Parlamento Navarro, as Cortes de Aragón, Deputacións Galegas, Andaluzas, de Castela e León, o Cabildo de Gran Canaria, numerosos concellos, as universidades de Extremadura e Salamanca e tamén a Facultade de Ciencias de Educación da nosa cidade. Precisamente o noso campus imparte dende fai máis de 20 anos a carreira de Educación Social. Dende o Partido Popular na Deputación de Ourense somos conscientes da importante labor que desempeñan as educadoras e os educadores sociais e aínda máis se cabe no ámbito rural. Razón pola que traemos a este pleno, ao pleno desta corporación, unha proposta de apoio á petición da regularización da profesión de educación social a través de normativas autonómica e estatal. No caso da nosa provincia, o 80% do territorio é rural. A dispersión poblacional dos seus habitantes exixe accións que promovan e amplíen as súas perspectivas educativas, laborais, de saúde, de calidade de vida, culturais e de participación social, facilitando o acceso ás novas tecnoloxías, logrando que tomen a iniciativa e sexan protagonistas en proxectos a desenvolver na súa comunidade. Con rango universitario desde o ano 1991, a figura do educador e a educadora social en Galicia e en España é froito da combinación de tres históricas ocupacións: os educadores especializados, os animadores socioculturais e os educadores de persoas adultas. Na medida en que a súa actividade profesional vai dirixida á inadaptación, á alfabetización, á exclusión, á marxinación social, á integración, á capacitación profesional e ao desenvolvemento comunitario, a figura da educadora do educador social expandiuse rapidamente, o que reflite o seu carácter dinámico, socializador e de transformación social. A medida que foron asumindo máis funcións, os propios profesionais viron a necesidade de regular o seu traballo e así crearon os colexios profesionales de educación social, na práctica totalidade das comunidades autónomas, no caso de Galicia no ano 2001. Constituíndose no ano 2006 o Consello Xeral de Colexios Oficiais de Educadoras e Educadores Sociais. A día de hoxe, o seu papel de mediador é fundamental no ámbito educativo e dos servicios sociais dun Estado democrático e de dereito. A súa intervención garante dereitos tan básicos para a ciudadanía como son a igualdade e a xustiza social. Os profesionais da educación social traballan para cadar unha sociedade máis equitativa para conseguir o dereito ao desarrollo persoal, mellorando competencias e aptitudes, promocionando autonomía e independencia, prevendo a inadaptación social, quere dicirse aquí, actuando preventivamente, favorecendo a participación activa das persoas e grupos, a creación dun tecido social e asociativo e do traballo comunitario. O seu papel no ámbito da xuventude, da cultura, da educación e dos servicios sociais é clave para completar o abano de disciplinas que de distintas perspectivas permiten unha intervención social integral, sobre todo en sectores clave como é o dos menores e o das familias. Non obstante, pese a innegable contribución ao benestar social e ao recoñecemento da profesión cuns estudios universitarios, a falta de regularización da educación social fai que non estén claros os límites e o alcance da mesma, tanto nas entidades públicas, nas privadas, como no terceiro sector. Este descoñecemento implica que, con frecuencia, outros profesionais do ámbito social asuman competencias propias dos profesionais
da educación social, é dicir, dos educadores e das educadoras sociais. Estas circunstancias revelan a imperiosa necesidade dunha regulación da profesión de educación social como instrumento que visibilice, dignifique e reivindique o seu papel de axente de cambio na nosa sociedade. A Deputación de Ourense, cunha longa e extensa traxectoria de colaboración ca comunidade educativa, ca Universidade de Vigo, non pode ser allea a toda iniciativa que implique unha mellor cualificación e recoñecemento profesional, neste caso, dos actuais e futuros educadores e educadoras sociais. Un exemplo no caso concreto do que hoxe traemos foi a colaboración desta Deputación no primeiro Congreso Internacional de Educación Social e nas terceiras xornadas de Educación Social e Escola. Pódolles asegurar que tanto a participación como as achegas que formaron parte neste Congreso das ponencias foi un verdadeiro éxito e un referente a nivel incluso estatal. Unha colaboración mantida no tempo desta volta foi a publicación do libro que recolle as actas do Congreso citado. Por todo isto, o Grupo Popular propón ao Pleno os seguintes acordos. Primeiro, instar a Xunta de Galicia a regularización da profesión de educación social en Galicia a través dunha lei galega de profesionalización da educación social. Segundo, instar a Presidencia do Goberno de España a desenvolver unha lei de regularización da profesión de educación social a nivel estatal. Nada máis e moitas gracias por a súa atención. Intervencións dos grupos. Benega. Moitas gracias, señor presidente. Ben, aclarar que a moción que presentan vostedes pois é ten o seu orixe no propio Colexio de Educación Social, que xa foi presentada en outras diputacións, e nos apoyámola. En todo caso, resulta-nos curioso que aquí vostedes presenten a moción tal cal, mentras que no caso do Parlamento de Galiza pois presentaron unha emenda á mesma na que vostedes propoñían que o Parlamento de Galicia manifeste o seu apoio á educación social como profesión, que cubra as necesidades e demandas da cidadanía, xeradora de cambios sociais a través da educación, instar a Xunta de Galiza a que, en colaboración coas diputacións provinciais e a FEGAM, fomenta a incorporación ás súas políticas dun maior protagonismo da educación social, desde o convencemento de que se trata dunha peza clave para promover a transformación social, e instar a Xunta de Galiza a dirixirse ao Ministerio de Sanidade, Servicios Sociais e Igualdade para que analice a necesidade de regularizar a profesión de educación social. Sabemos que esta adición que teñen vostedes por emendar non é exclusivamente do Partido Popular de Ourense. En todo caso, e indo o que nos importa, que é a propia moción, nós estamos absolutamente de acordo. A acción socioeducativa precisa de figuras profesionais formadas que poidan executar con eficiencia as funcións dos postos para os que son contratadas, porque son numerosas as investigacións científicas que ratifican que a formación especializada favorece procesos de acompañamento socioeducativos de calidade. En este marco non é lóxico que as administracións públicas continúen posibilitando o intrusismo laboral. Deputacións, concellos e Xunta de Galicia permiten que para os postos de educador, educadora familiar, educador ou educadora con menores teñen acceso persoas non especializadas. Un exemplo desta realidade está no Departamento encargado da inspección dos recursos sociais especializados. A Xunta de Galiza carece dun corpo de educadores e educadoras sociais que se encarguen da supervisión da calidade do acompañamento socioeducativo de menores e familias. Esta labor é asumida por profesionais de diferentes disciplinas. No presente mes ven de asinarse o terceiro convenio colectivo de Xustiza Xuvenil e Protección de Menores. En este documento recoñécese que só diplomados e diplomadas ou graduados e graduadas en educación social poderán realizar as funcións de educador ou educadora. O acordo entre sindicatos e ONGs precisa do apoio das administracións públicas que deben garantir unha atención de calidade ás persoas en dificultade social. Remato, nos vamos a votar a favor. Nada máis, moitas gracias. Democracia Orensana. Sí, no he oído aquí a nadie decir que no procede traer aquí esta moción. Y sin embargo, lo del parque acuático, que es particular de Orense, ahí sí lo dijeron. Yo realmente alucino, ¿no? También se podía decir el mismo argumento que dijeron ustedes. No le compete a nosotros decidir. Sin embargo, ustedes aquí están instando algo, o sea, que es una contradicción total con el parque acuático. Bueno, mantenemos lo que siempre decimos en estas mociones. No es particular de Orense, aunque afecta a Orense. Al no ser particular de Orense, no procede traer aquí esta moción. Para eso está el Parlamento de Galicia y nos parece una pérdida de tiempo. Y aparte de fomentar lo que es el desapego de estos plenos, porque ¿quién va a escuchar esto, Dios mío? Sobre todo cuando con mociones leídas, como hizo el señor Doval.
Grupo Socialista. Moitas gracias, presidente. Moi bons días a todos e todas. Este texto que se nos traen aquí é un texto, como ben dixo o diputado do BNG, que é un texto en nome do Colexio de Educadores e Educadoras Sociais. Ben tamén podería ser unha declaración, estaríamos de acordo, como se presentaron noutros estamentos públicos que se presentaron a través de declaración. Non vou entrar tampouco polo miúdo da importancia do educador e educadora social, porque xa o que tomou a palabra, sobre todo o señor Doloval, relataron a importancia da labor que veñen a desempeñar estas profesionais. Unha profesión que, a pesar de estar consolidada, definida e identificada, enfréntase a unha serie de problemas que se derivan nun principal, que é a falla de regularización da profesión, que é o que se pide. A día de hoxe é unha profesión con un gran alcance social, tanto público como privado, e non teñen claramente delimitado o seu ámbito de actuación, o seu alcance e os seus límites. O cal favorece non só o intrusismo, senón tamén que este descoñecemento implica que, con frecuencia, se asignan a profesionais do ámbito sociais funcións propias dos educadores. É unha profesión imprescindible para abordar as necesidades e acadar unha sociedade máis igualitaria. Hoxe é máis necesario que nunca, xa que a aparición das novas modalidades de exclusión e marxinación social xeradas pola crise económica, a problemática do envellecemento poboacional que temos nesta provincia, a dispersión do rural, a dificultade de por sí da prestación de servicios sociais nos concellos máis pequenos. A provincia de Ourense é un escenario idóneo para contar ca intervención dos educadores e das educadoras sociais. Dende o meu grupo, como non pode ser, vamos a apoiar esta moción, porque a consideramos que é unha petición xusta. A reclamación do Colexio de Educadores e Educadoras Sociais, tanto a Xunta de Galicia como o Estado de España, para que se desenvolvan sendas leis, tanto a estatal como a autonómica. Porque o que se reclama, nunha palabra podíamos decir, que é o recoñecemento da profesión, cun único fin, de garantir a calidade das accións e servicios. Nada máis, moitas grazas. Vimos unha segunda quenda de intervencións, Grupo Popular. Ten a palabra. En primeiro lugar, agradecer o apoio a profesionalización dos educadores e das educadoras sociais, desde logo, pois, compartir esa visión de recoñecemento. Di o señor portavoz de Democracia Ourensana, mire, se o trouxen escrito, aínda que eu aquí nunca o manifestei, son educador social por vocación. Podolle decir que a inmensa maioría, a práctica totalidade dos que elixen educación social, os que eliximos no seu día, decidimos cursar o estudio de educación social, fixámoslo por vocación, en primeira opción. Entende? E, por lo tanto, se eu trouxen aquí e o leín, non é porque non viva, non coñeza profundamente, creo que as necesidades e a importancia que teñen os educadores e as educadoras sociais no ámbito que usa. Bastante máis que o que usted dixo aquí, por importante que para usted parezca ese parque do que usted fala. É bastante máis importante a educación das persoas, a lectura, o de ler a moción, para que non me quedara absolutamente nada sin recoller, me entende, acollendo a filosofía, vexo que coincide a filosofía, porque saben da importancia dos educadores e das educadoras social na complexa sociedade na que vivimos, e no papel importante para as persoas, que é a educación en sentido amplo, non a formación, sino a educación, algo que todos, especialmente os que exercemos cargos políticos, debemos demostrarla. Educación vai bastante máis alá cos coñecementos. Esta profesión, precisamente, non acude a eso, acude a formar a persoa, a formación integral das persoas. Esas persoas que respetan, primeiro, respetanse a sí mismo, ten que ser unha mostra de todos os educadores e as educadoras sociais, e despois respetan aos demais. As súas diferencias, a súa forma de ser, a súa forma de sentir, o seu cor da pel, a súa nivel social, todas as súas circunstancias personais e tal. E, sobre todo, a labor máis importante que van a facer, que veñen facendo, e que cada día van a facer os educadores e as educadoras sociais, vai a ser a labor preventiva para que non ocurran problemas que ocurren, esos de discriminación, esos problemas de persoas que por distintas razóns son marxinadas, pois que eso non ocurra. Teña a seguridade que, desde logo, quen lle fala, o leva practicando e, desde logo, é tremendamente respetuoso, apoia tremendamente todo o que teña que ver ca educación e, desde logo, desde que estou aquí, teño que agradecer ao meu presidente que calquer plantexamento que lle fixen, neste caso relacionado co mundo da escola, neste caso concretamente co mundo da educación social e outras veces co mundo da educación en xeral ou particular ou cualquer outra actividade que este desenvolveu, sempre tuven o adiante. E, desde logo, eu quero decir aquí que, desde logo, para min é suficiente, doume por satisfeito.
Tamén teño que decir que hai algunhas etiquetas que aquí algunhas veces se din, e posiblemente por esa cuestión que a veces non se recapacita, que se utilizan expresións que máis vale que non se utilizaran. Eu, desde logo, nunca as utilizarei. Díxeno nos meus primeiros plenos e teñan a seguridade que aquí, ou donde este, no meu concello, no meu traballo, ou donde este, sempre serei respetuoso, sempre evaluarei positivamente aquelas aportacións dos demais, e, desde logo, un educador social, unha educadora social, ten que ser, desde logo, exemplar no seu comportamento, na súa forma de dirixir aos demais, e tamén ás persoas a quen vai dirixido o seu traballo. Eu non exerzo de educador social como tal, son educador social, no meu traballo teño outra función, pero teño a seguridade de que procuro todos os días pois implementar o meu traballo con meus humildes coñecementos en educación social, en algunha outra cousa máis que tamén tuve a oportunidade, que moitos non tuveron a oportunidade, con moitas dificultades de acudir á universidade. Eu estou seguro de que a presenza dos educadores e das educadoras sociais tamén fará posible que moitas persoas accedan á educación formal e tamén que teñan a educación non formal e a informal tamén entre nas súas vidas. É tremendamente importante. Estou seguro que se multiplicarán os coñecementos de todas as persoas e, en definitiva, unha sociedade máis igualitaria e máis respetuosa de todos e todas, con todas e con todos. Nada máis, agradecer a súa crítica, agradecer tamén a súa postura de apoio a esta iniciativa que, desde logo, pois, efectivamente, partiu cando o Colexio de Educadores e Educadoras Sociais me plantexou este tema, eu o transmitín ao presidente desde o principio, levábamos varios meses, non tuvemos en conta o texto da moción e nós intentamos, dentro do que cabe, adaptala máis á nosa realidade que é a provincia de Ourense. Esa provincia rural que usted moitas veces, señor Jaco, me vea máis ben aquí na cidade porque é onde usted reside, aínda que di que coñece moi ben toda a provincia, eu dígolle que, desde logo, a educación social, canto máis presente este na cidade, pero sobre todo no rural, seremos unha provincia que avanzará moito máis en todos os eidos, incluso no económico. Nada máis, perdón por a miña intervención un pouco persoal, e moitas gracias. Bénega, non fai uso da súa quenda de intervención, Democracia Ourensana. Tampouco, Grupo Socialista. Tampouco, turno de peche do Grupo Popular. Pois agradecer é que, desde logo, confío en que tanto a nivel autonómico como a nivel estatal se recoñeza unha profesión que vai a ser trascendental para a sociedade do século XXI. Ben, rematado este debate, pasamos á votación desta moción. Votos a favor da mesma? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada. Moitas grazas, pasamos ao punto 10. O punto 10 é a moción do Grupo Socialista para que o Sergas preste un servizo adecuado para a protección da saúde da infancia. Ten a palabra o Grupo Socialista. Moitas gracias, señor presidente. Bos días, señores e señoras diputadas e as demais persoas presentes na sala. Vou a dar lectura á moción independentemente de que os diputados e diputadas deste pleno teñan coñecemento da mesma, hai persoas que ao mellor non o teñen. Polo tanto, é o seguinte: os recortes que se levan producindo na sanidade galega nestes últimos anos leva afectando a innumerables servicios vitais para o sostenimento dunha atención sanitaria de calidade e de xeito especial na nosa provincia, tal como foron os casos observados neste plenario do Servicio de Hemodinámica do Chou e do Servicio de Cirurxía Pediátrica, por exemplo. Pero os ataques á sanidade pública non só afectan os servicios hospitalarios, senón se cadra con máis dureza a atención primaria e os nosos centros de saúde dos nosos concellos. Xa foron varias as siñais que alertaban do déficit na atención pediátrica nos centros de atención primaria nesta provincia, eminentemente rural, que nos levan a concluir que estamos ante un problema de graves consecuencias. Sen ir máis lonxe, nos concellos de Lobios, Bande, Entrimo, Muiños e Lobeira, houbo ano pasado mobilizacións para impedir que os deixaran sen o servicio de pediatría e terse que desplazar moitos quilómetros, nalgúns casos hasta Celanova, para velar pola saúde dos seus pequenos e pequenas.
Na actualidade, de feito, teñen que facer este desplazamento no caso de precisar atención os mércores por falta de pediatra no centro de saúde de Bande. Recentemente vimos comprobando como este ataque aos servicios máis básicos da atención se intensifican e afectan a varios concellos e zonas da nosa provincia. O déficit de médicos de pediatría xa afecta a comarcas como Trives e Caldelas. Dado que faltan profesionais para cubrir as baixas por vacacións de verán, a Xunta decidiu agrupar a atención nun número reducido de centros de saúdes, o que provoca unha masificación que empeora aínda máis tanto a calidade nesa atención como as condicións laborais dos pediatras e pediatras. É algo que xa se vive desde hai tempo na provincia de Ourense, onde varios centros de saúde se converteron en centros de referencia para os concellos limítrofes. Tal como denuncian varios sindicatos de defensa da sanidade pública, é así, por exemplo, o Centro de Saúde de Valle Inclán é referencia para os cativos e cativas de Pereiro da Aguiar e Nogueira de Ramuín. Na Carballeira, o pediatra asume 1.300 tarxetas sanitarias, cifra que excede os ratios normais de asistencia que veñen en torno aos 900, por ser precisamente referencia de zonas limítrofes. Aínda non coñecemos o alcance destas medidas pola desinformación co que nos condena e nos ten acostumbrados a Consellería de Sanidade, pero a cifra total de ambulatorios que deixarán de contar con pediatría ata finales de setembro é só a punta do iceberg dun desmantelamento progresivo da atención pediátrica. Debido ás malas condicións nas que teñen que traballar os profesionais desta área de saúde. O Sergas está a adoptar estas medidas restrictivas durante o verán porque o problema de fondo é a fuxida de pediatras da atención primaria pola precariedade e inestabilidade ás que se ven sometidos en centros de saúde que acusan a falta de recursos e a masificación. Aínda que se estima a creación de 40 plazas de pediatría para paliar esta situación, o Sergas ten concedidas 26 este ano a través do MIR. Vai ser claramente insuficiente cando está prevista máis de 80 profesionais con edades superiores aos 60 anos. A ausencia de planificación, como denuncia SOS Sanidade Pública da Administración do PP, supón a supresión de plazas mentres se concentran en lugares que afastan a cidadanía o servicio requerido ao tempo que sobrecarga o profesional. No caso do noso rural, a situación aínda é máis sangrante. Hai comarcas onde as familias que queran levar as súas crianzas ao médico están obrigadas a se desplazar varios quilómetros a través de estradas en condicións moi deficientes ou con transportes públicos insuficientes ou inexistentes. Tal é o caso da Pobra de Trives, onde os usuarios e usuarias de pediatría van ter que ir ata Maceda, 55 km, ou ata a Rúa, 26 km, ao tempo que só teñen un bus ao día con horarios disparatados, no caso da Rúa, e ningún se falamos de Trives-Maceda. Na outra cara da moeda está a derivación. Esta derivación provoca a masificación de centros como o de Maceda, coa consiguiente sobrecarga para os profesionais, como se indicou anteriormente. O desmantelamento progresivo dos servicios máis básicos están afectando xustamente aos concellos onde máis compre que se asente poboación, provocando o abandono do rural. E a falta de incentivos e de calidade de vida para os seus cada vez menos habitantes. É por iso que o Grupo Socialista presenta as seguintes propostas de acordo. Unha, que a Diputación de Ourense inste a Xunta de Galicia a adoptar de maneira urxente as medidas necesarias para que se desenvolva un plan de mellora da atención primaria e a reposición das plazas de pediatría, evitando así as derivacións masivas de menores a outros centros de saúde e a masificación destes centros de referencia. 2. Dar traslado formal do acordo adoptado polo Pleno da Diputación de Ourense á Xunta de Galicia e ao Servicio Galego de Saúde. Por agora, nada máis. Intervencións dos grupos. BNG.
Moitas gracias, señor presidente. Bueno, a problemática está explicada, ben explicada, nos concordamos de todos os xeitos, pois si vou aproveitar para dicir algunha cousa. O escaso número de pediatras cos que conta o Sergas está provocando problemas en centros de saúde de toda a Galicia, que se ven máis agravados ca chegada do verán e dos períodos vacacionais. Desde a Consellería de Sanidade alégase que non se dispón de personal sustituto para cubrir os postos que se quedan sen profesionais e decidiu, como xa se explicou, agrupar o servicio de pediatría en centros de saúde de referencia, o que leva, por exemplo, a que a situación nas zonas máis rurais, especialmente na provincia de Ourense, onde hai comarcas nas que as familias que queiran levar os nenos e nenas ao pediatra teñan que recorrer grandes distancias e tendo en conta, ademais, que as estradas e os servicios públicos de transporte entre as localidades non sempre son os mellores. Xa se puxo aquí en riba da mesa os casos, por exemplo, da Pobra de Tribes, que se teñen que desplazar hasta Maceda, 55 kilómetros, ou a Rúa, 26. Xa se puxo tamén sobre a mesa pois a deficiente conexión dos autobuses, das conexións públicas de autobuses entre Tribes e a Rúa. Por exemplo, hai un autobús que sale ás 6:40 da mañá e volve ás 6:30 da tarde. Cando o señor Feijóo, o señor presidente da Xunta, nos falaba no debate da investidura de que esta ia ser a legislatura do rural, eu creo que se lles quenceu unha parte da frase. Quería decir exactamente ou literalmente que ia ser a legislatura do desmantelamento do rural. O que está a acontecer non é neutro nin é casual, ben derivado e ten a súa orixe nos sucesivos recortes de persoal efectuados polos Sergas ca excusa da crise e nunha ausencia de planificación da Administración só interesada en desmantelar e privatizar o sistema. Os sindicatos e asociacións estiman en 40 plazas as necesarias para paliar a situación que se agravará a curto prazo pola xubilación de 80 profesionais que teñen máis de 60 anos e casi estes 80 profesionais representan casi unha cuarta parte da totalidade de pediatras existentes na actualidade. A falta de pediatras de atención primaria nos Sergas está provocando que máis do 50% dos facultativos padeza o chamado síndrome de burnout, síndrome de queimado, pola tensión e a ansiedade que lles produce a sobrecarga de traballo. A falta de pediatras impide cubrir xubilacións, baixas e vacacións, obrigando os médicos a ter que facer prolongacións de xornada e intersustitucións asumindo a axenda do compañeiro que falta. É preciso reverter os recortes orzamentarios, especialmente no capítulo de personal. É preciso un plan de mellora da atención primaria que recupere o prestixio perdido e faga atractiva para o persoal de pediatría e rematar ca precariedade dos postos de traballo nos centros de saúde. Estas trabas asistenciais na atención pediátrica, xunto coa ausencia de axudas familiares ou a precariedade laboral, explican unha parte da caída dramática da natalidade en Galiza. De momento nada máis, moitas gracias. Democracia Orensana. Hola a todos. Nos votaremos a favor da proposta. Estimamos que este problema que xa foi exposto axeitadamente polos portavoces que me antecederon no uso da palabra é unha mostra máis do que venimos denunciando repetidamente, que é a discriminación de Ourense, a discriminación que sufre Ourense desde a Xunta de Galicia. Sin abundar xa nos argumentos habituais, isto é unha instancia, pero se refire especificamente a nosa provincia, dicir que votaremos a favor e nada máis. Gracias. Grupo Popular. Sí, moitas grazas, presidente. Como non podía ser de outra maneira, sempre que se fala de sanidade, pero que en esta ocasión a primeira palabra recortes. Non podía falar, non podía faltar o de recortes, señora Gil. Pois vale. Mire, non lle é un problema de recortes. Non, mire, é un déficit de recursos. Igual confundiron de recursos humanos, neste caso de pediatras, no mercado laboral. Quédese ca copla. E a mí me parece ben, me parece excelente, porque un problema en pleno século XXI e todo o mundo debe ter, todas as familias deben ter un pediatra de referencia, e que expoñan o problema aquí e que nos lamentemos todos, pero non se pode, obxectivamente, instar a unha institución, sexa esta institución, o Sergas, sexa a Diputación, sexa
a Xunta cando de antemán sabemos, deberían sabelo, que non se teñen recursos para acadar o obxectivo polo que vostedes instan. Señora Gil, repita comigo, non é un problema de recortes, é un problema de recursos. Vale? E hai un aforismo moi claro que repetimos moitas veces, además moi fácil, moi popular. De onde non hai, non se pode sacar. Sí ou non? De onde non hai, non se pode sacar. Pero tamén lle vou facer unha cousa xa que defendo vostede eso. Dígame, señora Gil, se ata mediados dos 90, xa nos conocíamos dos 90, quen atendía aos nenos e nenas menores de 14 anos? Quen? Diga alto. Nós atendíamos aos nenos. Non eran os médicos de familia. E facíamoslo ben, que sí, estaban todos contentos. É verdad que fomos progresando, e agora pasa o que pasa. Todos os nenos e nenas do século XXI, aunque nós atendemos aos nenos e nenas, teñen dereito a ter un pediatra de referencia. Sí, claro que sí. Quen vai dicir que non? Pois este grupo de goberno vai dicir que tamén, e tamén solicita o mesmo, aunque sexa un brindis ao sol, como lle vou a explicar. Mire, non hai pediatras do mercado. E mándolles un mensaxe públicamente que antes falando co presidente me diría que igual estou facendo unha oferta pública de emprego desde esta tribuna. Si vostedes saben de algún pediatra en paro en Ourense, en Galicia, en España ou do estranxeiro que este en condicións e que teña convalidado, que veña, que tarda en traballar ou que tarda en asinar o contrato. Concretamente, onte falaba cun compañeiro meu, un director en Pontevedra, e me dicía textualmente: esta tempada de verán estou xestionando sobre todo onde derivar os pediatras que hai disponibles porque non atopo ningún. Textualmente me dixo eso. Un vello coñecido meu que este conoce, que despois si quer lle digo quen é. E máis, non se ría a señora Lama porque, mire, a Asociación Galega de Pediatría, a señora presidenta, dun periódico que saliu hai uns días, todos os niños tienen derecho a tener un pediatra, xo dixen eu, o di ela tamén. Lle dice o entrevistador, unha das medidas del Sergas é el aumento de la edad de jubilación. ¿Soluciona algo? E dice a señora Amparo Rodríguez, hai que decirlo, que é a presidenta da Asociación Galega de Pediatría Primaria, dice, el déficit de pediatras va a empeorar con las jubilaciones. Es una buena medida a corto plazo, pero necesitamos otros planes estructurales, di ela. ¿Cuántos pediatras hacen falta?, le preguntan. Galicia no es la comunidad con mayor déficit. La situación es más grave en Madrid o Baleares. Digo yo esto, señor Ojea, porque dice que estamos discriminados. Eu estou lendo aquí, o que dice a presidenta. Dice, Galicia no es la comunidad con mayor déficit, la situación es más grave en Madrid y Baleares, pero si no se hace nada, vamos camino de alcanzar sus cifras. En nuestra comunidad, el 13% de los niños no tienen pediatra, son atendidos por los médicos de familia. Señora Gil, ainda están facendo 13% o que facíamos nós, e os atendíamos ben, a que sí. Por que esta falta de especialistas en primaria? Con un paro cero, non hai pediatras para contratar, por lo tal, señora Lama, é que hai paro cero. Non hai. Por eso lle digo que si traen algún o tempo que tarda en traballar e o tempo que traten a asinar o contrato. Lle pregunta máis, como está yendo la reorganización del servicio puestos en marcha este verano en Galicia? Se nos ha reagrupado a través de centros de salud de referencia. Por lo tanto, aquí é o que se está facendo, señora Gil, xestionando os recursos que hai. Non os recortes, porque non pode haber recortes cando en este caso non hai recursos. Estamos de acordo? Por lo tanto, mala cousa foi iso que lle puxera vostede recortes. E négome a aceptar o que di o señor Ojea, o que di vostede, que Ourense e Galicia estamos peor que no resto de España. O día, presidenta, que non. Gracias a Dios. España é dos poucos países de Europa, ademais lle vou a dicir, e poden o contrastar vostedes, que aposta pola pediatría en atención primaria. En Galicia, dentro do contexto nacional, é unha das comunidades con maior taxa de cobertura pediátrica, cercana ao 90%.
do 87%, o que decía a presidenta da Asociación de Pediatría. Noutras comunidades, como as de Baleares, case a metade dos nenos e nenas non teñen pediatra e son atendidos, como facíamos vostede máis eu, polos médicos de familia. En Castilla-La Mancha é do 42%, Extremadura, Canarias e Andalucía ronda o 30%. Señor Ojea di que nós estamos discriminados. Bueno, tamén os recortes e a discriminación, falando de Galicia e de Ourense, préstase para todo, para o roto e para o descosido. Sigan así. En Galicia creemos no actual modelo de atención primaria nos centros de saúde, pero non nos atopamos cunha dificultade, a situación do mercado laboral que de 0 pediatras. Para paliar esta situación, pois os Sergas ten que xestionar. E non só xestionar, senón optimizar os recursos existentes, en este caso, os pediatras. Como se optimizan os recursos? Se lles deu xa a posibilidade inmediatamente de xubilación aos 68 anos. Cada pediatra que se xubilaba lle ofrecían 3 anos máis. Vale? Día, señora presidenta, efectivamente, tamén o digo eu, que isto é unha medida provisional de anos, pero non estrutural. Estáse promovendo a captación de profesionais de fora de Galicia, polos Sergas. Por iso que a señora Lama non se rea. Xa o mesmo Sergas está habéndose do mercado nacional, hai pediatras. Por iso lle digo así, a ver se localiza alguén que lle fai o contrato. Venga. Dende a Xunta solicitouse ao Ministerio que aumente o número de profesionais da formación MIR. Que quede clarito que non é o Servicio Galego de Saúde, os Sergas, o que forma profesionales, é o Ministerio. E se hubo unha mala planificación, que eso estarei e estou de acordo, en formar pediatras vía MIR, esa é outra cuestión. Pero, en todo caso, foron os distintos ministerios que pasaron, os que non se decataron de que hai unha edade de xubilación e de que hai unha necesidade de formación de estos especialistas. Reorganización a través dos centros de referencia de atención pediátrica, porque, ademais do modelo actual de atención pediátrica primaria, pode ser optimizado así. É básico, e sempre estuve de acordo. Algúns dos que me coñecen falando de médicos sempre dixen que non poden andar os médicos polos camiños e polas carreteras perdendo o tempo. Conducindo. Non poden. E usted me parece que está de acordo comigo, señora Isabel, porque moitos profesionales que prestan asistencia en centros de salud de núcleos moi dispersos, pequenos, invirten gran parte, direi eu, da súa xornada laboral en ir polos camiños para ir a atender os nenos. Nos núcleos moi pequenos, onde a asistencia se produce unha vez por semana ou dúas, as familias non saben moitas veces onde está o médico pediatra en ese momento, hai que organizar. E se organizan como? Pois agrupándos en centros de salud de referencia. Que aunque queda máis lonxe, claro que lle queda máis lonxe, as familias saben que ali encontrarán o médico. Foi o mismo que cando nos tiñamos aquelas guardias localizadas, doña Isabel, que cando o paciente ou a familia do paciente quería localizar o médico, dice que estaba do pueblo. Pero en que casa estaba do pueblo? Onde o localizaba? O mellor é que, aínda que estivera un pouco máis lexos, tivera un punto de referencia físico e ali atopaba o médico. Pois isto co da pediatría é igual. En vez de andar polos camiños, indo unha ou dúas veces a pequenos núcleos e desprazándose, perdendo tempo conducindo, aínda que queda máis lexos, pois está dos centros de referencia de pediatría e así as familias, en un momento dado, cando necesiten a atención pediátrica, saben onde atopar o especialista. Por lo tanto, como criterio xeral, só se efectuará naquelas zonas nas que falten pediatras para realizar a cobertura estival. O sea, os centros de referencia se porán onde falten pediatras. Acaba de dicilo vostede. Na Rúa, Maceda, Celanova, etc., serán os lugares de referencia. E en casos específicos, procederase a agrupación onde existan menos de 600 cartillas. Por lo tanto, vamos a ter, non vou para cansalles dicir as ventaxas en canto a calidade e as ventaxas en canto a familias e a mellora da calidade asistencial e dos profesionais que están ali e non teñen por que andar desplazándose, que tampouco se lle exixe, sabe vostede ben, que teñan carne de conducir para andar dun lado para outro, os médicos. Por lo tanto, que teñan un sitio de referencia e que teñan un sitio onde as familias poder atopar o seu médico. Por lo tanto, quédese ben. Non é unha cuestión de recortes.
Segundo, non é unha cuestión de discriminación. É unha cuestión de recursos humanos que non hai disponibles no mercado porque os distintos ministerios non tiveron a previsión suficiente e a planificación para ter os recursos necesarios para a asistencia pediátrica. Punto. Nada máis e moitas gracias. Segunda quenda de intervencións, Grupo Socialista. Moitas gracias. Señor Rosendo Fernández, xa que vostede estuvo danos explicación da Asociación de Pediatría da Comunidade Autónoma Galega, e voulle ler aquí un párrafo da Asociación Española de Pediatría. Asociación Española de Pediatría, unha sociedade científica que representa a máis de 14.000 pediatras que traballan tanto en hospitalaria como en atención primaria. Indica que a cuestión de base é o déficit deste tipo de profesionais en atención primaria nos últimos anos debido á falta de reposición das xubilacións, recortes, a falta de reposición das xubilacións, recortes, e o estancamento das ofertas de plazas MIR de pediatría, estancamento das ofertas de plazas MIR, non se formaron pediatras, e, sobre todo, a falta do atractivo das propias plazas na atención primaria e, sobre todo, a falta de atractivo das plazas en atención primaria debido a unhas condicións laborais caracterizadas por horarios prolongados, sin incentivos, así como o incremento dos puntos de difícil cobertura como poden ser as zonas rurais. Polo tanto, estamos a falar de recortes tamén e de previsións. Ben, entonces, eu diríalle, facendo o mesmo que me dixo a recomendación que me deu vostede a min, eu diríalle a vostede, e eu vou a demostrar, repita comigo, é un problema de recortes, e eu vou a demostrar. Fala tamén de andar polos camiños, perdendo tempo nos camiños para atender os nenos. Entonces, mire, señor Rosendo Fernández, é que, claro, desde fai tempo xa non ocupa usted cargos no Sergas e na Sanidade Pública Ourensán, entonces non sabe usted o organigrama de pediatría en atención primaria, o seu organigrama do seu partido político e da xerencia Ourense, Verín, o Barco desta provincia. Entonces, mire vostede, organigrama, por eso de que andan os pediatras perdendo tempo no camiño. Comarcas grandes, a estrutura e o organigrama do Servizo Galego na provincia de Ourense son 2 pediatras por comarcas grandes. Barco, Carballiño, Celanova, Barbadás, Xinzo, Verín e Ribadavia. Hai 2 pediatras, excepto en Verín, que hai 3, e no Barco, que hai 3 porque un está desplazado na rúa. Entonces, concentran 2 pediatras nas áreas comarcales grandes. E despois hai 5 comarcas que non ten pediatra. Son Coles, Bande, Tribes, Castro, Caldelas e Viana do Bolo. E como solucionan ustedes este asunto? Pois desplazan os pediatras das comarcas grandes a estas comarcas máis pequenas no sentido de número de nenos, de habitantes de nenos e nenas, e non por dispersión geográfica, porque ao mellor seguro que teñen máis dispersión geográfica. Entonces, como fan? Pois, evidentemente, para Coles, mándalle un dos pediatras de Ribadavia. Hai 2, un no centro e outro deslizante. É dicir, Coles, 2 días, un pediatra de Ribadavia. A Bande vai un dos 2 pediatras de Celanova. E a Tribes e a Caldelas, o pediatra de Maceda, e a Viana do Bolo, o pediatra de Arrúa. E despois quedan o Allariz con un solo pediatra. Entonces, mire vostede, o seu organigrama, o organigrama do seu partido político aquí na provincia de Ourense é
desplazar a un dos pediatras das grandes concentrados nas grandes comarcas, desplazarlo ás comarcas onde non teñen pediatra, por lo tanto, andan perdendo tempo no camiño, e aparte do tempo do camiño, andan nunhas condicións bastante penosas, poñendo en risco moitas veces a saúde por o tema de moitos sitios as comunicacións como están. Quixera facer... que pasa? Bueno, pois con este organigrama que teñen, ben, eu non o discuto, porque igual me dice vostede é que nas comarcas pequenas non hai suficiente número de nenos. Entonces os concellos non teñen suficiente número de nenos, pero si todos os concellos teñen dereito a ter un servicio de pediatría. Por lo tanto, o obxectivo deste organigrama é manter tamén os concellos pequenos con servicio de pediatría. Que pasa ahora? Pois neses grandes centros onde hai dos pediatras deslizantes a aqueles centros e a aquelas comarcas que non o teñen, ao coller un pediatra vacacións xa non pode outro deslizarse. Entón, aí habría que sustituir. Pero, claro, resulta que, mire usted, se non é unha cuestión de recortes, claro que é unha cuestión de recortes, aforramos 7 pediatras, o sueldo de 7 pediatras, vale? Entón, pois, aforramos o sueldo de 7 pediatras. Con lo cual, seguimos falando de recortes. Quería facer aquí unha mención especial, mire vostede, unha mención especial ao tema de Maceda Trives Caldelas. Mire, evidentemente, como vostede dixo nas vacacións, que non hai pediatra para sustituir, pois eliminan por os 3 meses de verão, que se hai 2 pediatras son 2 meses, os que non se podría sustituir, pero bueno, eliminan a sustitución dos 3 meses de verão hasta setembro en todas estas comarcas que teñen o pediatra compartido, Coles, Bande, Trives, Caldelas, Viana, etc. Ben, pois o caso de Maceda, Caldelas e Trives non entra neste sistema. Por que? Porque Maceda, Caldelas e Trives hai un só pediatra e que hai que sustituir. A praza foi creada tal cual, Caldelas, Maceda e Trives, e hai un pediatra. Ese pediatra hai que sustituílo. Entón, está sustituído e hai un pediatra, mire usted, reciente probablemente, pero sí está sustituindo en Maceda, Caldelas e Trives un pediatra. Pero que pasou? Que a administración dixolle, bueno, vamos a manter o sistema de que non vaya a Caldelas a Trives. Cando ese pediatra ten que cumprir a mesma plaza que estaba cubrindo o pediatra que sustituiu. É dicir, media xornada en Maceda todos os días e despois 2 medias xornadas en Caldelas e 2 medias xornada en Trives. Por lo tanto, non entendo por que lle dixeron este pediatra que está sustituindo o pediatra titular que non fora a Caldelas a Trives, porque esa é a plaza. Maceda, Caldelas e Trives. Por lo tanto, ese tema non é un problema de recursos humanos, porque hai un pediatra sustituindo, volvo a repetir, para que quede claro. O resto de pediatría, bueno, pasa unha cousa. Son plazas estas deste organigrama da provincia de Ourense que a larga van quedarse cubrir por 2 razóns. Unha, porque a propia administración de Ourense pretende centralizar
o servicio de pediatría nas grandes comarcas, polo tanto, hai que mentalizar a xente de que xa temos 3 meses que non temos pediatra, vámonos acostumbrando e así non vamos a protestar. Entón, estamos mentalizando a xente de que vamos a larga centralizar o servicio nas grandes áreas, como vostede decía, para que non perdan os tempos por os camiños, pero é aquí que o rural tamén ten o dereito a ter pediatra. En segundo caso, porque os pediatras, como vostede decía, que hai poucos pediatras e falta recurso de pediatras, desde logo que non van a elixir as plazas que teñen máis penosidade. É dicir, se o pediatra, hai poucos pediatras, a hora de elixir plaza, vai elixir as plazas aquelas donde este máis cómodo, que será donde non teña que desplazarse a outras comarcas. Por a penosidade e a falta de incentivos que teñen estas plazas con desplazamento ou deslizamento, que por encima non teñen ao seu servicio a axuda dunha enfermeira especializada en pediatría. Polo tanto, señor Rosendo Fernández, é un problema de recortes, non de recursos. Moitas gracias. Vénega. Gracias, señor presidente. Ben, como habitualmente o señor Rosendo presentanos unha situación cuasi idílica, con algunha concesión á mellora e, bueno, recoñecendo algún problema, pero cousas, en todo caso, cousas colaterais e menores. Eu vou a volver á realidade. Nós temos que denunciar outra vez máis o que levamos dicindo habitualmente, reiteradamente, que a lamentable situación da nosa provincia, que está condenada a desaparecer demográficamente, porque a falta de pediatras é grave, pero é que a falta de nenos é gravísima. Tamén, volver a denunciar por enésima vez que as nulas políticas de xestión do rural levaron á emigración e ao desmantelamento, e sen pôr en valor o rural non pode haber servicios. Se a todo isto lle xuntamos que se quere eliminar o estado de benestar, e para eso estamos asistindo a unha boadura controlada do mesmo, con recortes, con eliminación de postos de traballo, con contratos lixo, temos o cóctel perfecto dentro da administración pública. E por qué? Pois porque está xestionada por xente que non cree no sector público e só goberna para engordar o privado. A falta dunha xestión previsora e anticipadora nos últimos anos ten conducido a este desastre de falla de especialistas. Pode entenderse que os traballadores teñen dereito ás vacacións e días de descanso e para iso teñan que agruparse algúns cupos durante algún mes, pero o que non é de recibo é o feito, que xa se denunciou aquí, e no que volvo a insistir, é que Trives, Castro Caldela e Maceda, nestes sitios non hai ningunha excusa organizativa de traballo do pediatra, nin vacacional, que se justifique que non se presta atención como se viña facendo. Se hai pediatra todos os días en Maceda, por que ese pediatra non pode seguir desplazándose hasta Castro Caldelas e Trives como fai o resto do ano? Non vemos aquí ningún argumento organizativo. E non perdamos de vista, vostede que non nos fala de discriminación, que as políticas do goberno do señor Feijóo na sanidade en Ourense sempre teñen sido moi raquíticas e de clara desigualdade con outras provincias ou áreas sanitarias. Non podemos esquecer, desde logo, o desmantelamento do servicio de cirurxía pediátrica as 24 horas por parte da prima Eloína. Por tanto, señores do Partido Popular, non valen os argumentos de que, dada a situación de escaseza, non se pode facer outra cousa. Este deserto é froito das súas políticas, das súas ineficacias na xestión e do seu traballo constante a prol do deterioro dos servizos públicos para empurrar a xente aos seguros privados, ás mutuas e ás consultas de pago. Nós, desde logo, como facemos habitualmente, sempre que se fala da sanidade, en Ourense, vamos a votar a favor. Nada máis. Moitas gracias. Democracia Orensana. Hola de novo. Bueno, ademais de todos os argumentos que xa levan comentados compañeiros, xa que o señor Rosendo di que hai unha escaseza enorme de pediatras, pois eu rogaríalle tanto aos medios de comunicación como representantes desta institución que den a conocer ese feito, sobre todo agora que estamos no brao e están a punto de empezar os cursos universitarios alá polo mes de setembro,
para que a sociedade o sepa e a que todas aquelas persoas que estén en época de acceder á universidade, se o que están é buscando unha profesión na que poder desenrolar o seu traballo, pois que se sepa para que pois os que están agora matriculándose na universidade saiban que poden ter unha salida laboral se se matriculan en medicina pois pensando na especialidade de pediatría, non? Unha cousa que sempre estamos dicindo que a xente emigra porque aquí non hai traballo, e no momento en que sabemos que hai un nicho de mercado laboral, pois darlo a conocer, sobre todo a xente nova, para que podia, pois o mellor nun futuro máis ou menos próximo, encherse ese nicho laboral, non? E ao mesmo tempo, as institucións involucradas, ministerios, etcétera, pois con consellerías, mellor dito, tamén, que tomen as medidas pertinentes, pois a ver se non vai haber infraestructuras suficientes para acoller a esa avalancha de demandantes de esa clase de estudios, non? E despois outra cousa que se me ocurriu así en plan anecdótica, cando o señor Rosendo dixo que un pediatra non ten por que saber conducir, efectivamente, quer dizer, unha persoa pode ser un xenio ou un talento en pediatría e ao mellor non querer ou non saber ou non ter habilidades para conducir un vehículo, para poderse desplazar. E veuseme a memoria o quizás o pediatra máis famoso que tivemos en Ourense, o famoso doutor Gallego, que non quería conducir. Así que imagínense vostedes que enorme talento se houbera perdido se o señor Gallego, se o doutor Gallego se houbera visto obligado a ter que conducir un coche para facer chegar os seus enormes coñecementos en materia pediátrica pois ao rural. Unha reflexión que queda aí no aire, non? Nada máis, como xa dixen na primeira intervención, pois decir que votaremos a favor. Gracias. Grupo Popular. Grazas, presidente. Señor Rodríguez Suárez, fala do presidente da Xunta que dixo que era a legislatura do rural. O problema é que cando vostedes gobernaban en bipartito non dicían que iba a ser. Dixeron, non, vamos a crear a Consellería do Medio Rural que iba a solucionar todo. Pasou a Consellería, pasaron o bipartito e me parece que nada, non se acorda da Consellería do Medio Rural? Bueno, señor Ojea, eu non sei se un político ten a obriga ou non de ler a prensa, pero se vostede lee a prensa concretamente do 17 deste mes, titular: La sanidad no encuentra cura al déficit de especialistas, agudizado en verano. Eu creo que os medios de comunicación e de información, os notarios da actualidade, como eu digo, de todos, están cumplindo ben e moi ben ca súa función. E o titular: La sanidad no encuentra cura déficit de especialistas agudizado en verano. Radiología, cardiología e pediatría son as áreas con maior problemas para catar un especialista. O sea que os medios de comunicación creo que fixaron ben a súa labor. Señora Gil, eu falolle da Asociación Galega de Pediatría porque estamos en Galicia. Vostede vai á Asociación Española de Pediatría, pero ven e só fala de Maceda, Tribes, Coles, Caldelas e do Centro de Saúde Valle Inclán. Quería saber cantos da Asociación Española de Pediatría conocen a singularidade e a idiosincrasia da pediatría aquí en Ourense. Hombre, refirámonos a que está máis próxima, que será máis coñecedora. Non, vostede vai á Española, que como é a Española debe saber máis. Non, mire. Cando lle falo de itinerantes, os pediatras itinerantes porque prestan asistencias discontinuas. E o que se fai do verán é reagrupalos, allí dicen, en centros de referencia, que cubrirán zonas máis amplas. E o que estou dicindo? Non van perder o tempo polos camiños. Efectivamente, van estar en un punto fixo, que se sabe, continuamente, ca vantaxe de que as familias van coñecer onde está. E o tempo que perde para andar polas carreteras vai a dedicarlle a atención en un punto, un centro de referencia que sí. Onde hai pediatras itinerantes que prestan asistencia discontinua en localidades diferentes, se incorporan a esos centros estables. Estamos de acordo? E non fai falta dicir tanto que tumba que dallo, porque tamén me di vostede aquí, como non vai haber recortes da sanidade galega se non hai reposición e atractivo? Pero non lle dixen a vostede, alto e claro, pero yo repito, que a reposición é o sistema MIR. E que non é precisamente o Sergas ni a Diputación o que fai o sistema MIR, e o que convoca o sistema MIR. Como vai haber recortes? Habrá en todo caso recortes, pregúntelle vostede ao Ministerio e aos ministerios correspondentes. Pero non en este caso Sergas, que quer fichar, contratar
pediatras e non os ten. Non, é mentira. Pois contrate vostede, traio. Como di que non? A ver se o atopa e o trae. E o atractivo? O atractivo é algo moi personal. Non é un tema de recortes. É un tema personal. Vostede, como profesional, pode, se ten a posibilidade, atender a un sitio ou atender en outro. Me falaba este amigo que falei onte con este tema. Pois mira que creo que Pontevedra é atractivo en el verano. E non encontraba profesionales atractivo en el verano en Pontevedra, me decía él. Por lo tanto, mire, a veces, señora Gil, se argumenta máis con osadía que con sensatez. E aquí lo que diría don Ortega y Gasset, la gente cuando argumenta tiende a coger el rábano por las hojas. Non collamos o rábano polas follas, señora Gil. Non fale de recortes cando onde non hai non se pode sacar, e isto é así. Pero como non quero que vayan a dicir como cando foi da pediatría, o Rosendo pesa ser médico votou en contra. Non, non. Alguén dixo, me viu a dicir, mira que che increpa. Non, vamos a votar a favor. Vamos a votar a favor, porque pode ser que aparezca un pediatra por aquí e por ali, e agora que fixen unha oferta pública de pediatras, poden aparecer. Entón, vamos a votar a favor. Contentos? Xa está. Nada máis e moitas grazas. Breve turno de peche, Grupo Socialista. Moitas gracias, señor presidente. Moitas gracias a todos os grupos por o apoio a esta moción. Eu creo que os nosos nenos e nenas da provincia non lo van a agradecer e tamén os papás e as mamás. Pero si non me vou quedar co gusanillo de responderlle aquí a un par de cuestións, señor Rosendo Fernández. E as cuestións son as seguintes. Os centros de referencia xo sai durante todos os anos, durante todo o ano. Durante todo o ano están os centros de referencia onde teñen 2 pediatras, incluso 3. Aí sempre vai haber un pediatra. O que falla é o segundo pediatra, cando un se vai de vacacións, que non pode cubrir aquelas comarcas onde teñen o pediatra compartido cos centros de referencia. Polo tanto, xa sabe todo o mundo onde hai sempre pediatra. Iso xa está coberto. Segundo, dice vostede que os médicos de familia cobríamos pediatría. Evidentemente, os médicos de familia cobríamos pediatría porque non había pediatras en primaria naquele momento, pero gracias a que o sistema de atención primaria e a reforma de atención primaria fixo que o rural tamén poidera ter pediatras e non fora solo unha opción de as grandes ciudades. Entonces, eu creo que o rural tamén ten dereito a ter os pediatras e gracias a esa reforma da atención primaria no decreto 1903, mira se me acordo, a reforma da atención primaria. Daquela me parece que era vostede director provincial do Sergas, ali nos encontramos pechados uns cuantos médicos, non sei se vostede o recorda. Moitos anos hai deso e en grande medida ese desenrola da atención primaria deu-nos a opción de ter pediatras no rural. Pero temos que seguir defendendo o rural e que a xente, os nenos e nenas que vivan no rural teñan dereito a este servicio. Os médicos da atención primaria, sí, creo que podemos atender, e de feitos que facemos guardias, atendemos a urxencia, a enfermidade, pero os mellores profesionales para defender e atender os nenos, vostede sabe, o programa do Neno Sano, eses son os especialistas no tema de nenos que son os pediatras, non somos os médicos de familia ou médicos xerais. Por lo tanto, hai que seguir defendendo a pediatría, hai que seguir defendendo que os nosos nenos e nenas do rural sigan tendo servicio de pediatría. E referente aos recursos, mire vostede, voulle dar unha solución do tema de falta de recursos humanos, ao que usted se refere, que algo de razón tamén leva.
Voulle dar unha solución, mire vostede. E o tema de Manzaneda, Trives e Caldelas, hai un pediatra facendo a sustitución do único pediatra que hai. Polo tanto, se ustedes lle pagan ese pediatra, me imagino que será un pediatra recén terminado, creo, seino que é un pediatra recén terminado, de feito, se non ten coche, paguen ustedes un taxi e que vaya e que cumpla a función da plaza de Maceda, Trives e Caldelas. Media xornada todos os días en Trives, media xornada todos os días en Maceda, 2 medias xornadas en Trives e 2 medias xornadas en Caldelas. Se non ten coche, como moitos, cando empezamos a traballar, que non o tiñamos, que lle paga os Sergas un taxi para o desplazamento, pero isto é restablecer o servicio de forma inmediata na plaza de Maceda, Trives e Caldelas. Vale? Non é un problema de recursos, é un problema de incentivos, pagar a penosidade e o desplazamento do pediatra. Segundo, manter os servicios periféricos tal como se estaban facendo antes das vacacións. Mire vostede, que fácil é. Cun solo pediatra. Solo fai falta un pediatra máis. Un pediatra máis para traballar 5 días. Pero claro, vostede ten que lle pagar a penosidade desa plaza para que un pediatra acepte facer eses periféricos. Son 5 días. 2 en Coles. Un en Boborás. Outro en Cea. Outro en Bande. E me queda outro por aí despistado que non sei cal é. Por lo tanto, con un pediatra cubre usted os 5 días que faltan de servicio de pediatría nas comarcas, solo con un pediatra. Ahora ben, ten que lle pagar usted o desplazamiento, a penosidade da plaza, porque cada día ten que estar nun sitio. Por lo tanto, resolto está resolución inmediata do servicio de pediatría en Maceda, Trives e Caldelas, páguelle usted un taxi se non ten coche, ou páguelle usted un plus por penosidade de desplazamento, porque evidentemente se está un mes e ten que pagar a mitad do sueldo que gana en desplazarse, xa me dirá usted que pague os Sergas, que é o que ten que facer. Incentivos. Segundo, simplemente contratar un pediatra para cubrir as outras comarcas que quedan sin cubrir. Un pediatra, páguelle usted un incentivo e un plus por penosidade e desplazamento. E xa temos cuberto o organigrama tal como teñen plantexado os Sergas na provincia de Orense. Digo, non é un problema de recursos humanos, é unha vontade política de manter o servicio de pediatría no rural. Por lo tanto, nada máis, moitas gracias a todos por o apoio da moción e moitas gracias. Rematado o debate da moción, sométese a votación. Votos a favor da mesma. Unanimidade. Moitas grazas. Pasamos ao punto 11º, punto 11 do orde do día, moción do BNG respecto da contaminación do encoro das Conchas. Ten a palabra o BNG. Moitas gracias, señor presidente. Boa exposición de motivos. As cianobacterias voltaron cubrir de verde unha parte importante do encoro das Conchas. A proliferación das algas que produce unha vista e un cheiro desagradables foi confirmada por a Confederación Hidrográfica do Miño-Sil, organismo encargado de levar a cabo os controis de calidade da auga, chegando a falar dun bloom de cianobacterias. A pesar da situación perceptible por calquera persona, a suposta ausencia de toxicidade a que de momento provoca que a Consellería de Sanidade manteña o cualificativo de excelente para a masa de auga que comparten as praias fluviais de Muiños e Bande, calquera que se achegue e vexe o estado das augas dificilmente pode entender como pode calificarse de excelente para o baño. O BNG ten preguntado no Parlamento en reiteradas ocasións pola calidade das augas, ao tempo que tamén ten aproveitado para cuestionar o proxecto de trasvase entre este encoro e o dos Salas, unha central hidroeléctrica reversible que pretende facer gas natural, proxecto que a xuicio noso rompe co principio de precaución de contaminación ao unir os dous elementos. Esta non é unha situación nova, xa que se repite sistematicamente ao longo dos últimos anos e que se recrudece na época estival. E como non é nova, o BNG xa na altura do 2011, cando se produciu unha das maiores concentracións de cianobacterias, ademais de exixir explicacións ao Ministerio pola desidia diante da contaminación, reclamou medidas diante dun grave problema que compre afrontar e que está afectando a economía e ao turismo da comarca
da Limia Baixa, unha comarca xa deprimida social e económicamente, esquecida polo goberno do Partido Popular. Como é público e notorio, pois pouco ou nada se fixo desde entonces. Por se fora pouco, a Bacia do Támega é a única da provincia que pertence á Confederación Hidrográfica do Douro, cuxo centro de decisión está en Valladolid, o que implica un importante prexuicio para os veciños e veciñas da provincia. A maiores teño que dicir, xa adiantándome a posibles malas interpretacións, que a presentación desta moción, desde logo non estamos de culpar de ningún xeito ao Concello de Muíños desta grave situación. Todos sabemos que o problema está augas arriba e ten que ver ca concentración de granxas e, sobre todo, ca sobreexplotación agrogandeira na comarca da Limia e da Limia Baixa. Un dato, a Limia congrega a meirande concentración de granxas de porcino, de vacún, cunícolas, avícolas e ovinas de toda Galicia, cunha explotación por cada 2 km cadrados. Teño que lembrar algún dato, a zona conta con 14.000 hectáreas de cereal, produce o 90% da produción de pataca, a carga avícola incrementouse nun 1000% e a de porcino nun 400%, que produce o día uns 3 millóns de kilos de xurro, que a terra pois non é capaz de asumir. Por outra banda, o incremento do uso de fertilizantes e abonos nas plantacións dificulta tamén que a terra poida asumir todas estas sustancias, e o feito de que a maioría dos terrenos son altamente propensos a inundarse cando chove provoca que todos eses nutrientes e contaminantes vayan a parar o Limia e despois rematen no encoro. Vai facer 3 anos puxose en marcha un programa, o LIFE Rexenera Limia, que ten como obxectivo reducir a presencia de nutrientes de orixe agraria e gandeira nas masas de auga da comarca da Limia e recuperar e rehabilitar os cursos fluviais afectados a través de técnicas innovadoras. A realidade é que despois deste tempo, a vista da situación, podemos concluir que o programa non deu os froitos agardados ou, ao mellor, como era un programa experimental, hai que esperar a que se implemente definitivamente. Tampouco axudou o peche da planta de Sarreaos de tratamento de purís de explotacións agrícolas xestionada por Coren. A planta pechou no ano 2014 e trataba uns 110 millóns de kilos de residuos orgánicos de animais cada ano para o seu secado, aproveitando para xenerar electricidade no proceso. A decisión do Goberno de eliminar as primas a renovables abocou ao seu peche, como digo, no ano 2014, e o problema desde entón é que os pequenos e medianos gandeiros deben alugar camións para trasladar os puríns a fincas arrendadas e habilitadas para depositar estes verquidos en municipios lonxanos, como poden ser a Cariña, a Cañiza ou a Gudiña, o cual, desde logo, supón tamén un coste adicional para estas pequenas explotacións. Nós, en función de todo isto que solicitamos na nosa moción, son 2 acordos. Un, demandar do Goberno Central un plan de rexeneración dos ríos da provincia. Evidentemente non hai que facelo, non hai que insistir moito, poñendo especial fincapé o caso do Limia, por todo explicado. E, en segundo lugar, aproveitamos, xa que volvemos falar de ríos, solicitar que a xestión da Bacia do Támega pase a ser competencia da Xunta de Galiza. No pleno de maio xa se aprobou por unanimidade unha petición semellante. Neste caso, o que facemos é aproveitar para recordarllo ao novo Goberno e, en todo caso, tamén concretar un pouco máis a petición, porque daquela falábamos de demandar do Goberno Central as competencias da Confederación Hidrográfica do Douro. Nós, neste acordo que solicitamos é que as competencias da Bacia do Támega, que é a que xestiona ahora mesmo esa Confederación Hidrográfica, pasen a ser competencia da Xunta de Galicia. De momento nada máis. Moitas gracias. Democracia Orensana. Hola de novo. Bueno, nos antes de nada decir que non compartimos a opinión de que a comarca da Limia este sobreexplotada de xeito gandeiro, agrícola. Pensamos que hai outras zonas incluso de Galicia e de España moito máis explotadas, e o que necesita precisamente esta provincia son explotacións económicas de todo tipo. Iso é o que estamos repetindo sempre, para que o impulso económico conleve a repoboar a provincia e a avanzar, non? Entón, esa lectura non a facemos. O que sí que é obvio, porque se repite sistemáticamente, é a contaminación a que se fai referencia na moción. A nos preocupanos, de feito, no pleno pasado fixemos unha pregunta ao respecto de se esta institución tiña pensado aportar algún tipo de solución, sobre todo tendo en conta que a Confederación Hidrográfica atopase ahora mesmo nunha especie de vacío de poder polo cambio de goberno en Madrid. Entonces,
precisamente preguntamos un pouco en aras desa preocupación. Eu teño aquí un informe técnico do Ministerio de Agricultura e Medio Ambiente acerca dunhos análisis da auga, firmado por un comisario de augas, Xoan Novoa Rodríguez. Aquí están uns resultados con moitos diagramas físico-químicos, etcétera, etcétera, con moita fórmula química, pero vou pasar a lerlles, participarlles as conclusións, para despois comentalas un pouco, non? Dice así, conclusiones. Los nitratos están moi enriquecidos en N18, nitrógeno, no, perdón, N15. Estas gafas, os números pequeniños xa nin con gafas. N15, nitrógeno isótopo 15, lo que indica una contribución importante de residuos ganaderos y o la presencia de residuos urbanos no bien depurados. 2. Sorprende que relativamente pocas muestras conservan una señal típica de fertilizantes inorgánicos. Procesos de desnitrificación, nitrificación podrían estar alterándolos. Valores isotópicos de oxígenos de nitratos relativamente altos. Bueno, con estes dous puntos do principio, nas conclusións, pois xa podemos razonar. Polo visto, os análisis demostran que son residuos gandeiros máis que de actividades industriais e residuos urbanos non depurados. O sea que parece ser que o problema provén de, tamén xa se dixo, non? Dos residuos de gando, se non se ten cuidado de botar eses residuos nas fincas sin que vayan aos acuíferos, non? Concretamente sabemos que esa zona está drenada con unha serie de canales. E despois tamén dice que hai unha relativamente pequena cantidade de fertilizantes inorgánicos, o sea que, polo visto, eses gandeiros fertilizan, como se fixo de toda a vida, as súas fincas con fertilizantes orgánicos. Eu son fillo de granxeiros e moitas veces, pois, fixen isto mesmo, elevar abonos orgánicos, excrementos de aves, mezcladas con serrín, as fincas, non? Entonces, sobre todo no inverno, a veces non era fácil entrar nas fincas porque están molladas e afóndanse, e comprobei que moitas veces os gandeiros bótanos no borde, para non meterse co trator na finca, bótanos no borde onde ao millor pois hai unha cuneta ou un acuífero, e iso efectivamente hai que ter moito cuidado, porque se ben o fertilizante orgánico na finca o único que fai é ben fertilizar a terra, se vai pois aos acuíferos, pois causa esta clase de problemas. Entonces, esa parece ser, según estes informes, unha das causas. Habría que, e de feito teño aquí tamén que nos pasaron unha serie de expedientes sancionadores con fotografías de acúmulos desta clase de abonos orgánicos que foron sancionados, o sea que, polo visto, esa é unha das causas principales. E a outra causa que se fai referencia no informe é a de augas non depuradas. Polo visto, comentóusenos que moitas das depuradoras que hai na zona están, como quen dice, de atreso ou de adorno, non? Que dicir, sabemos, porque xa se ten falado moitas veces, que esas depuradoras teñen un coste económico moi importante para os concellos. Parece ser que é unha práctica máis habitual do que debería, que non estén encendidas ou que non funcionen a tempo completo, pois para non gastar demasiada electricidade, porque, claro, tira do contador, non? Como suele dicirse. Mesmo aquí na cidade de Ourense temos experiencia do que é, pois, que determinadas plantas depuradoras non funcionen a tempo completo, axeitadamente. Refírome, lóxicamente, ao vertido que todos vostedes coñecerán pola prensa do Barbaña. Entonces, bueno, aquí o que temos que facer fincapé, pois é isto, non? Esas augas deberían ser depuradas, as depuradoras deberían funcionar, xa sei que é unha cousa, ou xa sabemos que é unha cousa complicada, porque teñen un coste. Algún alcalde ten rexeitado precisamente a instalación de depuradoras argumentando que non podería sosteñer económicamente o coste delas. E, por outro lado,
pois, ao mellor precisase unha campaña de sensibilización dos gandeiros para que teñan cuidado ao botar esta clase de abonos orgánicos, de que non invadan os acuíferos, non? Todo elo sin que tamén haxa que controlar as empresas e as actividades industriales para que non fagan, pois, ou para que teñan cuidado de non vertir, pois, sustancias ilegais aos cauces, non? Como acordo do que fala a moción, os dous puntos da moción son, primeiro, demandar do Goberno Central un plan de xeneración para os ríos da provincia. Totalmente de acordo, como se vai a estar en contra deso a vista do que sucede, non? E segundo, solicitar que a xestión da bacia do Támega pase a ser competencia da Xunta de Galiza, que desto xa se falou noutro pleno, por unha causa parecida que sucedía no Támega, e, lóxicamente, en coherencia tamén votaremos de novo a favor. Votaremos a favor da proposta, desde logo. Gracias. Grupo Socialista. Gracias, presidente. Bos días a todos e a todas os presentes e os que nos ven por os canales de televisión. En primeiro lugar, por alusións ao señor Rosendo na moción anterior que estaba debatindo cunha compañeira. Falou que agora os recortes non se chaman recortes, chamase déficit de recursos. Igual que aquelo do señor Bárcenas que decían indemnización en diferido de un contrato que non fue, pero que resulta que ese señor non lo conocíamos de nada. O sea, vostedes son moi hábiles para cambiar a terminoloxía ou a etimoloxía das palabras. Pero mire, só lle vou dar dous datos pequeniños. OPE do Sergas 2017. Médicos, pediatras. Oferta de emprego, ningún. 2016, pediatras, 9. 2015, ningún. 2014, ningún. 2012, 6. En total, 15 pediatras ata o día de hoxe. Convocaron vostedes as plazas. Logo non diga é que non hai. Non. Vostedes non ofertan, lóxicamente, os que están licenciados en esa especialidade buscarán traballo noutro sitio. Mire, oferta de emprego ano 2008-2009, 18 pediatras. Ano 2006, 53 pediatras para atención primaria e 19 para a pediatría xeral e sus áreas específicas. Isto, para aclararlle un pouquiño por que antes me sonreía, para decirlle por que me sonreía antes, e que dá un pouco de risa que vostede diga que non hai recursos cando vostedes non convocan plazas. Entonces, vamos á cuestión. Moción do BNG sobre a contaminación do encoro das Conchas. Resulta un pouco sorprendente que o título da moción sexa sobre a contaminación do encoro das Conchas para pasar a explicar na exposición de motivos parte do que ali acontece nos últimos días. Ou por decilo doutra forma, o que se ve e o que se cheira. Para logo propoñer a adopción de dous acordos que son os seguintes. Demandar do Goberno Central un plan para a rexeneración dos ríos da provincia, por certo, ben lle compre, e solicitar a xestión da bacía do Támega para que pase a ser competencia da Xunta de Galicia. De que debatemos logo? Da contaminación do embalse, da situación dos ríos da provincia ou de se o Támega debe estar ou non na Confederación do Douro ou da organización das cuncas, porque tamén podemos falar deso. É recurrente o tema da contaminación, que é o que a esta diputada lle preocupa e penso que a todo este plenario. A contaminación por cianobacterias no embalse das Cunchas, polo que temos lido, baixa para 15 anos dende a primeira eclosión verde nas augas do encoro. Dende aquelas levase feito algo por parte das distintas administracións? Pregunto. Sí. Moitas fotos e notas de prensa e algún que outro estudio de distintas administracións e organismos. Por exemplo, un contrato de servicios entre a Confederación Hidrográfica Miñosil e a Universidade de Vigo para saber e cuantificar a orixe da contaminación difusa por presencia de nitratos na conca do río Limia mediante a realización dun estudio isotópico que citou anteriormente o compañeiro de Democracia Orensana. Este traballo permitirá aos investigadores do campus e aos técnicos do organismo de conca distinguir se a orixen destes nitratos se debe a fertilizantes químicos, residuos gandeiros ou outro tipo de residuos urbanos.
A información obtida dese estudio sinalábase dende a Confederación Hidrográfica empregarase na redacción dunhas recomendacións sobre os usos do solo na subconca do Limia. O investimento que realiza o organismo de Conca nesta contratación ascende a 20.000 euros con IVA incluído e isto é unha noticia de 21 de xullo do 2017, hai escasamente un ano. Unha vez que ese estudio confirme o que xa se sabe, que se vai facer? Pregunto. No ano 2012, vostede, presidente, nada máis chegar ao cargo, foi a Muíños a reunirse cos alcaldes e o recén nomeado tamén presidente da Confederación Hidrográfica Miño-Sil para, comillas, falar do problema, para solventar esta difícil problemática e mesmo era vostede, presidente, o que decía que, con a axuda de expertos e das institucións, poderemos previr e minorar este problema. Comillas, outra vez, na liña de asistencia en materia de inspección ambiental que temos posto en marcha e que imos potenciar para poñer coto ás prácticas gandeiras insostibles, son as súas palabras, presidente, mesmo ofertaba medidas paliativas que o Centro de Desenvolvemento Agrogandeiro de Xinzo, en colaboración co Centro Tecnolóxico da Auga de Galicia, ten abertas liñas de investigación que poden dar os frutos nun futuro próximo e que se porán o dispor da Confederación Hidrográfica. Onde están eses frutos, señor presidente? Fai máis de 6 anos. Sabemos que dende o ano 2013 está en marcha un proxecto Limia Regenera Life, proxecto que empezou a funcionar realmente hai pouco tempo e que non dá os resultados previstos. Echa a andar el proxecto Limia Regenera Life para reducir la contaminación ganadera en los ríos de la comarca. La Consellería de Medio Ambiente y Ordenación del Territorio, la consellera, Beatriz Mato, firmó hoy con el resto de socios del convenio para la ejecución de esta iniciativa, que se extenderá hasta el 2017, con un presupuesto de 2 millones de euros. O resultado está á vista de todos. Cada ano prodúcese unha eclosión de cianobacterias que tingue de verde o encoro das conchas. Sinto moitísimo, Plácido, por a parte que che toca. Aínda que este problema non che sirva de paso para que che fixeran unhas boas piscinas no entorno do encoro no complexo do Corgo. Sinto moitísimo que o teu concello, a túa xente, este a padecer este problema. Afondando no tema que nos ocupa, pensamos que, mentras a lei do solo permita a instalación de novas explotacións gandeiras na comarca augas arriba do encoro, agora a 500 metros das casas, cando antes era 1000, mentras os residuos desas explotacións non pasen por plantas depuradoras de xurros, a única de Galicia, como ben comentaba o compañeiro do BNG, pechouse no 2014, a única de Galicia das 29 que había en España, mentras os organismos competentes sigan facendo a vista gorda e se siga incumprindo a normativa que impide amoreamentos de estercos sen tapar en pleno inverno, cando chove e no chan sin impermeabilizar, mentras os concellos augas arriba sigan facendo fosas sépticas que bolsan aos camiños, mentras as depuradoras non están pero non funcionan e na maioría dos casos tampouco depuran, mentras sigan existindo verquidos incontrolados de industrias e de empresas, mentras non se tome conciencia, señores deputados, señoras deputadas, señor presidente, mentras non se tome conciencia en serio, este problema vai a seguir, non temos nada que facer. Abocaremos a comarca da Baixa Limia, sinto outra vez, Plácido, o ostracismo e o abandono por moitísimos millóns que ali se queiran invertir. De momento, nada máis e moitas gracias. Grupo Popular. Gracias, presidente. Sin ánimo de reabrir debates, algo que tiña que dicir ao señor Pérez Jácome para que quede claro que el pretendeu que non quedara, pero vou esperar que se incorpore. E digo, sin ánimo de reabrir debates, señora Lama, nós non sei en que somos habilidosos, pero vostedes en pouco tempo xa son habilidosos en facer axendas culturais nocturnas, aprendendo sempre. E con isto adiantolle que vamos a votar a favor, señor Rodríguez Suárez, pero a verdade é que esta moción a min polo menos me despista totalmente, xa que a súa exposición de motivos pouco ou nada ten que ver coa súa proposta de acordos e creo que xa se fixo mención aquí a iso.
É algo así como que o Pisuerga pasa por Valladolid, por certo, cidade que vostede cita na exposición de motivos, e mestura as Conchas co ríos da provincia e a Bacia do Támega. Pero non todo é o mesmo, non todo é o mesmo, señor Rodríguez Suárez. Seamos mínimamente serios e eu que llo podo decir con moito coñecemento de causa. Contestarelle no meu segundo turno ao que propón vostede na moción, pero agora permítame centrarme no encoro das Conchas, que mire se o coñezo ben, que ata sei como é o fondo, porque ata tiven oportunidades, máis de unha, de cruzar o Valeiro con súa auga do vello cauce do Limia. Por unha banda, fai vostede un exercicio de alarma social, teño que llo decir así, dicindo que nin hai avisos do que está a ocorrer. Isto, señor Rodríguez Suárez, é simplemente mentira. Mire vostede, estos cartéis, mire, pode observar, estos cartéis, póñense diariamente. Hai uns cuantos salvapatrias que se encargan de quitalos ou de poñer outros para fazer montaxes de fotografía, incluso de vídeos, para mandarlos anónimamente a medios de comunicación que os temos aquí presentes, se poden dicir se é así ou non, e a determinados colexios de Galicia e incluso de Madrid, para que non veñan a Muiños. Iso é quererlle ao pobo. Averigüe de onde veñen. O único que está a facer vostede, e yo digo con todo respeto, é seguidismo á estrategia desos salvapatrias. Non sei se consciente ou inconscientemente. Voulle entender que hai inconscientemente. O único que lles molesta a esos salvapatrias é que o complexo turístico do Corgo ano tras ano se convirta nun referente no turismo interior de Galicia. Ese é o que lle molesta, porque non lle queren ao pobo. O único que queren é a ver se o alcalde de Muiños se vai e chegan eles ao poleiro, como dicen no meu pobo. Pois con ese cariño mal llo vexo. Acaso cree vostede, señor Rodríguez Suárez, que imos xogar ca saúde das persoas, das que nos visitan, das dos nosos veciños e incluso das dos nosos fillos e familiares? Ou ca un, de un propio. Por exemplo, eu falo con conocemento de causa que utilizo as praias fluviais das Conchas. Acaso que cree vostede que imos xogar cun recurso turístico de primeira orde que tantos anos nos costou levantar e que dá traballo neste momento ao redor de 40 persoas? Seguramente ese é o que lles preocupa aos salvapatrias. En segundo lugar, di vostede que non se está a facer nada. Mire, vou a intentar darlle brevemente algúns datos, e iso sí, escapando de caer na estrategia de alarma social a que parece ser alguén quere levarnos. O encoro das Conchas sufriu en diversas ocasións o impacto das xa trimestralmente e tristemente, digo trimestralmente por as analíticas, famosas cianobacterias, pero con especial intensidade no ano 11. Desde aquela, a Confederación Hidrográfica do Miño-Sil realiza un exhaustivo seguimento da auga con análises semanais e mensuais en zonas de baño e na presa, cuyos resultados foron sempre remitidos ao Concello de Muiños, ao de Bande e ao de Lobeira, e se fixeron públicos na páxina web, nas portas dos edificios municipais, que son varios, e en determinados puntos das praias fluviais. Que non lle conten milongas e se non visítenos vostede. Os informes da Confederación Hidrográfica din que a presencia de cianobacterias é de orixe natural. Están na auga de forma latente. O excepcional é o seu crecemento desmesurado provocado por un enriquecemento de nutrientes na auga, en especial fosfatos. Un fenómeno favorecido por a reducida renovación das augas do encoro, moito sol e elevadas temperaturas. Os principais factores de enriquecemento dos nutrientes poderían deberse a vertidos de augas residuais, o que está desbotado. Ou ben, a actividade agrícola e gandeira na comarca da Limia, que aporta en toda a conca compostos químicos que favorecen a aparición das cianobacterias. Aquí está o problema, e vostede, señor Rodríguez Suárez, sábeo, e algo apuntou, e iso teño que lle dicir sinceramente que quedei contento que así fora. Pero ás veces toca estar caladiños por intereses que pouco ten que ver co medio ambiente. Para reducir a presencia e proliferación de cianobacterias, a Confederación plantexou varias liñas de actuación. Entre elas, desde 2012, estáse a colaborar ca Universidade Autónoma de Madrid, a Universidade de Santiago de Compostela e o Centro Superior de Investigacións Científicas
para realizar todo tipo de análisis que expliquen estes episodios e axuden a previr a súa aparición no futuro. Estes estudos conclúen que o crecemento das cianobacterias nas conchas débese tanto ao aporte de nutrientes procedentes dos ríos da conca do Limia, xa sabemos, en eles toda clase de vertidos, como das elevadas concentracións de nutrientes cianobacterias nos sedimentos do encoro. As conclusións sinalan unha moi evidente contribución dos residuos gandeiros aos nitratos detectados na conca do Limia. Aí está o problema que iramos ou non entendelo. E alégrome que tanto o voceiro do BNG como a señora Lama así o fixeran fincapé, e sorpréndeme moito que o señor Ojea, que encima creo que é químico de profesión, físico. Entonces por eso non entendeu moi ben isto. Aí me trabuquei. En todo caso, na actualidade, tanto o Consello Superior de Investigacións Científicas como o Centro de Estudos Experimentais de Obras Públicas executan máis estudos para coñecer o que está a ocorrer e adoptar medidas. Dado que non se pode recurrir a produtos químicos, outro problema máis, para eliminar as cianobacterias, xa que o remedio sería peor, polo de agora só se pode proceder á retirada puntual das masas verdes que se concentran nas marxes do encoro. A liña de actuación máis adecuada céntrase nos nutrientes detectados nas augas, xa que o sol, as temperaturas elevadas e a falta de chuvia en verán non se poden controlar. Iso resulta evidente. Por iso se traballan tres frontes. Unha, investigar onde está a orixe dos aportes de nutrientes á conca do Limia, sabémolo todos. Dous, evitar que cheguen ás augas, tamén sabemos todos como. E tres, utilizar mecanismos que capturen esos nutrientes, algunhas xa usadas, pero que non deron os resultados esperados. Para nada. Está claro que estas medidas e outras hai que reforzalas xa. Imagino que non se lles escapa, e aquí se citou tamén, que o 25 de xuño do ano 14 a Confederación Hidrográfica do Miño-Sil suscribiu un acordo de financiamento coa Comisión Europea para executar o proxecto Rexenera Limia presentado á convocatoria do programa Life Plus 2013. Esta candidatura está liderada e promovida por a Confederación e ten como socios a esta Diputación. Tamén se implicou ao INORDE, tamén se implicou a Dirección Xeral da Conservación da Natureza, de Consellería de Medio Ambiente, UXE, Dirección Xeral de Patrimonio Natural, as empresas Ecolagunas e Coren, e como cofinanciadora, que hai que agradecerlo neste sentido, Gas Natural Fenosa. O obxectivo non é outro que aplicar un conxunto de técnicas que reduzan os nutrientes de orixe agrogandeiro nas augas do Limia, optimizando e controlando o uso de fertilizantes, apostar por humedades artificiais como sistema de depuración dos residuos e sensibilizar, e digo sensibilizar, e se non habrá que adotar outras medidas, a agricultores e gandeiros sobre o efecto dos fertilizantes na auga e no chan. Todo isto mesturado con controls mensuais, semanais en distintos puntos, danos un resultado que o palpamos día a día. Un aspecto verdoso, perdóneme a expresión, asqueroso, e unha cheirume insoportable. Insoportable. Bastante paciencia ten os meus veciños, algúns de Lobeira, tamén algúns de Bande, en vivir nas proximidades do encoro das Conchas. Isto non pode seguir así. Non pode seguir así. Caiga quen caiga. E se as explotacións gandeiras non cumplen, terán que cumplir. Eles ten dereito a vivir, pero os meus veciños, os de Bande e os de Lobeira, tamén. Señor Rodríguez Suárez, ten vostede razón, non se fixo nada. Xa ve, non se fixo nada. O que si se fai é barullo e trapichuelas con cartéis e reportaxes fotográficos. Deso debería saber usted ben. Pronto, adiántolles, pronto, na Baixa Limia saltaremos a reivindicar o dereito que temos, que é que as augas do encoro das Conchas estén limpas e aptas para vivir no seu entorno. Espero os salvapatrias e os que só critican e non aportan nada, velos ao noso lado en sentido positivo. Polo tanto, críticas á situación actual, por suposto que sí, pero ante todo, menos ruído e máis solucións, sin medo a propostas nin complexos, señor Rodríguez Suárez. Teño claro, porque así o vivo, que todos os veciños da Baixa Limia quereríamos xa unha solución axiña,
pero lamentablemente algo máis lenta. Son consciente delo, aínda que lle podo asegurar que eu, o meu concello e os concellos de Bande e Lobeira non imos baixar a garda, e o que si imos exixir, como xa dixen, custe que custe, custo que custe, que se adopten medidas e se adopten xa. Moitas gracias. Segunda quenda de intervencións, o concello do Benegá ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Bueno, moi brevemente, para simplemente aclarar, puntualizar algunha pequena cuestión. En primeiro lugar, bueno, portavoz de Democracia Orensana, que decía de sobreexplotación. Bueno, de sobreexplotación non é algo que digamos nós, dicen os propios técnicos, e simplemente vou a din un dato na primeira intervención. Xa dixen que había unha explotación gandeira por cada 2 km cadrados, pero hai aquí outro dato que tamén é bastante significativo, é un dato que provén do propio CSIC, do Centro Superior de Investigacións Científicas, no que nos dice que a carga gandeira da zona da Limia equivale a 1,4 millóns de persoas, a mitade da población de Galicia nun 1% da súa superficie. Eu creo que é un dato bastante significativo. Desde logo non estamos de acordo en que exista esta actividade, pero se ten problemas haberá que tamén afrontar as consecuencias e desde logo parte desas consecuencias son as que levamos falado aquí e as que levamos expresado e posto sobre a mesa. Tamén lle teño que dicir, señor Álvarez do Baño, que non sei exactamente do que me está a falar con ese salvapatria, seguramente o mellor despois en privado poderían aclararme o mellor. En todo caso, eu ni me sinto identificado, e como tampouco conozco exactamente cual é esa problemática, tampouco vou a defender nin un sentido nin no outro. O que si está claro, bueno, eu puxeno de primeiro, na miña primeira exposición, puxeno sobre a mesa, está claro que nós desde logo non culpamos para nada o Concello de Muiño, somos conscientes de onde está a orixe do problema, e a orixe do problema é o que debemos atacar. Falouse aquí tamén do Life Regenera Limia, un programa que era un programa experimental, un programa piloto que empezou a ensayar solucións a este tema, pois haberá ao mellor despois de 3 anos e pico, casi 4 que se puxo en marcha, pois ao mellor será o momento de avaliar se esas solucións que se plantexaban son realmente efectivas e se son así, se son efectivas, pois implementalas na súa totalidade para resolver o problema. Tamén é importante o que dixen na miña primeira intervención, habería que buscar a forma de abrir esa planta de tratamento que trataba 110 millóns de kilos de residuos deste tipo ao ano e que eran 110 millóns de kilos que non iban ao río Limia e que non iban a rematar, desde logo, pois no encoro. Despois, bueno, finalmente, tamén se fixo aquí algún reproche ou algunha observación ao respecto de que, bueno, falamos, parece que a exposición de motivos non se corresponde moi ben cos acordos que nos pedimos. Bueno, nos non estamos de acordo, porque, bueno, fixemos especial fincapé no caso do encoro das Cochas, porque é un caso paradigmático e sintomático, e quizás é o caso máis grave que temos que afrontar ano tras ano, pero, bueno, nos, en todo caso, nos acordos quixemos ir un paso máis adiante e demandamos, desde logo, do Goberno Central un plan de regeneración para os ríos da provincia, para todos. Xa dixen tamén, insistir na miña primeira intervención, facendo especial fincapé no caso do río Limia e no caso do encoro das Conchas. En todo caso, vostedes que sempre están tan atentos e son tan detallistas a hora dos acordos, pois, a mellor alguén pudo acordarse de presentar algunha emenda para concretar este acordo de algunha outra maneira. En todo caso, como nos pedimos un plan de regeneración para os ríos da provincia, desde logo o caso do Limia e o caso do encoro das Conchas vai absolutamente incluído. En cuanto ao segundo punto, pois tamén xa o expliquei na primeira intervención. Nos o que aproveitamos é, unha vez que volvemos a falar de xestión dos ríos e de ríos da provincia de Ourense, pois volver a reivindicar que a bacia do Támega pase a ser competencia da Xunta de Galicia, porque no acordo anterior que habíamos adoptado no pleno de maio, pois tamén se había feito algún reproche, porque sei que non estaba moi claro hacia onde queríamos que se traspasaran as competencias, etc. Bueno, pois agora pedímolo claramente e recordámolo como axito de recordatorio e para clarificar exactamente en que consistía a nosa petición. De momento, nada máis. Moitas gracias. Democracia Orensana.
Hola de novo. Bueno, eu na miña primeira intervención limiteime a ler este informe que temos do CSIC, do Consello Superior de Investigacións Científicas. Leín, pois, non aportei, digamos, nada da miña cosecha, o que pon aquí. Los nitratos están moi enriquecidos en nitrógeno 15, lo que indica una contribución importante de residuos ganaderos y o la presencia de residuos urbanos no bien depurados, fundamentalmente, ¿no? Durante todo o estudio se fala fundamentalmente de nitratos, o señor Plácido falou de fosfatos. Aquí, repasando, solamente vin falar de fosfatos nun punto pequeno. Falas tamén do ion amonio e todo eso, bueno, cousas da química que tampouco proceden agora a detallar aquí. Fundamentalmente, en base a este informe, as medidas que habería que tomar, eu penso que son totalmente compatibles co que dixo o señor Plácido. Control de que os gandeiros coloquen os seus estercos de xeito que non vayan aos acuíferos. Hai que ter en conta que esa zona, moita parte desa zona era unha lagoa durante milleiros de anos. Non ten o humus orgánico que deben ter as terras para poder ser cultivadas. Entón, tense que estercar se se quere ter algún tipo de explotación agrícola. Esas terras, hasta a época da desecación da lagoa, pues, bueno, apenas tiñan, lóxicamente, nutrientes orgánicos. Por eso, esa xente que colleu esas parcelas, pues, ten que estercar se se quere ter actividade agrícola aí. Nos entendemos, como dixemos ao principio, que fai falta actividade económica. Xa na nosa primeira, digamos, impresión non é que pensemos que este sobreexplotado. Bueno, o señor de Bonegá pensa de outra maneira, pero bueno. Lóxicamente, tense que estercar de xeito que non contamine, eso xa dixen na miña primeira intervención, tomando as medidas pertinentes, das que tamén xa se falaron, e despois facer funcionar as depuradoras, que tamén o dixen na miña primeira intervención, e tamén dixen que xa sabemos que iso costa cartos, e iso é un problema engadido. Eu, a verdad, que non sei en que se contradice o que dicimos nós co que dixo o señor Plácido. Non sei exactamente onde está a contradición que di que o señor Plácido que lle sorprende o que dicimos. A verdad que non sei onde está a contradición. E, bueno, efectivamente, tamén, como xa se dixo, entendemos que hai unha especie de disonancia entre a exposición de motivos e o acordo. Pásase dun aspecto moi concreto, moi puntual, a un redimensionamento do problema en ámbitos máis xerais e máis abstractos, falando de rexeneración para os ríos da provincia, pero a pesar desa disonancia entre ambas partes da moción, pois, bueno, estimamos que o acordo, pois, que ao final é o que se vota, pois tamén é digno de ser votado a favor. Por eso dixemos que votábamos a favor. E nada máis. Gracias. Grupo Socialista. Gracias, señor presidente. Temos que decir que, sendo a Limia Baixa a porta de entrada por moitos concellos a un parque nacional, reserva da biosfera e moitos outros recoñecementos, parece mentira que non nos preocupemos da saúde e da calidade das nosas augas. Por que non se contamina o embalse que está do lado portugués, augas abaixo de Caldas de Xerés, da poboación de Caldas de Xerés? Por que ese parque recibe máis de 50.000 visitantes ao ano, mentras nós na parte española só recibimos un 10%. Estamos perdendo, señoras e señores, moitísimos recursos por turismo, tamén moitas formas de emprego, e tamén, como non pode ser de outra maneira, moitas formas de fixar poboación rural, porque ao final todo vai unido. Algún dos nosos antergos diría: non hai máis cego que o que non quere ver. Polo que respecta ás propostas de acordo, non temos ningún problema en votalas a favor, cuestionando, eso sí, que o Támega teña ou deba de pasar á Xunta de Galicia, xa que o goberno galego xestiona a demarcación xeográfica Galicia-Costa e o Támega verte as súas augas no Douro, como ben saben vostedes, e supoñemos que algo ten que ver coa vertente dos propios ríos e coas condicións xeomorfolóxicas do territorio. Non teño moito máis que engadir, simplemente decirlle outra vez a Plácido que o sentimos moitísimo, que teñan que padecer os seus veciños o que están padecendo e que nós tamén decimos o mesmo que vostede, medidas, reforzar medidas xa. Sensibilizar os gandeiros tamén, esas 1000 familias que velan por nuestro futuro e por nosotros, como teñen por eslogan, algo terán que facer.
E a empresa que os arroupa, o mellor tamén. E dende aquí reclamar das administracións que as plantas de tratamento de purins e de xurros non se poden pechar, porque sin plantas de tratamento non hai a donde poder botar o xurro. Eu recomendaría a todos, incluído o señor Armando especialmente, que vexa un programa que se titula Empapados en Purín, un documental del escarabajo verde de la 2, como non pode ser de outra maneira, e aí reflexa moi ben o que pasa ca carga da gandeiría, co que pasa cos xurros e co que pasa nas granxas da comarca de Usona, en Vic, que poñen aquí o pienso e as cabezas de ganado, os ceban aquí, cacan aquí, e cando están cebados, consúmenos en Holanda e trátanos ali. De momento, nada máis e moitas gracias. Grupo Popular. Gracias, presidente. Como ben dixen antes, en ánimo de reabrir debates, pero como se ausentou o señor Pérez Jácome, e me iba a referir a algo que dixo el, pois vai-me permitir que gaste un minuto do meu tempo en aclarar o que el pretendeu desaclarar. É dicir, en ningún documento dos que citei, en ningún plan estratégico do termalismo elaborado por o goberno de don Manuel Cabeza no ano 2007, presentado por o goberno de Poli un pouco máis adiante, aprobado xa por o goberno socialista con Paco Rodríguez ao frente, en ningún documento deses, e tampouco posteriormente no plan Ourense Provincia Termal do 2014, en ningún se fala de parque náutico, en ningún. O único que falou de parque acuático foi este modesto portavoz que nun lapsus lingua equivocouse, igualmente que se equivoca usted cando me fai alcalde de Lobios, e digo eu que nunca me presentei nin teño pensado presentarme. Polo tanto, non se agarre vostede a semejante argumento. E logo falou do que gano eu. Hombre, mire usted, creo que fixe unhas contas bastante generosas, ojalá fora así. De todo caso, o que gano eu está claramente exposto na miña declaración da renta, que desde fai días está aí, pero que non vin nunca foi a de vostede. E dito isto, todos sabemos, indo ao que nos ocupa, todos sabemos que a Limia, ven a ser algo así como a cloaca de toda a comarca. Pensen vostedes, augas arriba, dende Lobeira, Bande, Muiños, 10 concellos dun xeito ou doutro teñen algún regato, algún afluente, algún canal que dá no río Limia. A saber o que trae iso, aunque eu mínimamente o sei. E, señor Ojea, a sobreexplotación de gandeira e de outro tipo que hai na Limia é evidente, e o dato alarmante o deu o señor Rodríguez Suárez, non o din eu, o deu el. Alarmante, menuda cousa. E, señora Lama, home, alégrame que sea consciente e este ao noso lado dos da Baixa Limia, especialmente de Muiños, no problemas que nos acarrea as cianobacterias no encoro. Pero, bueno, e yo digo con todo respeto, non vai a pensar que aquí quero facer política eu de todo isto. Espero, porque de pase que yo digo, vou criticar os meus colegas de partido. Espero que a nova administración do Partido Socialista sea moito máis eficiente que a que acaba de cesar do PP, empezando por a Confederación Hidrográfica. Xa ve, yo digo a vostede, e espero algún día ter que aplaudirlles, e agora toca a vostedes. Antes tocou os nosos e parece ser que non foron moi eficientes. E digo isto, sí, estou falando de datos objetivos. Si o problema o houberan resolto, non estábamos a falar del. O sea, que o dato obxectivo é que existe o problema. Espero que no ano que ven se poida dicir aquí, que non hai problema. Eu serei o primeiro en aplaudir, e aos veciños de Muiños estou completamente seguro que todos, sin excepción. He dito eso en relación, como dixen antes, na miña primeira intervención sobre as propostas de acordo, e vou rápido. Fálase no primeiro apartado, señor Rodríguez Suárez, de demandar do Goberno Central un plan de regeneración para os ríos da provincia. Hombre, totalmente de acordo, pero entenda, señor Rodríguez Suárez, que nestes momentos debería dirixirse vostede ao Grupo Socialista ou ben ao seu grupo no Parlamento de Galicia para formular esta demanda, competencias que se ejerza que nas ten e que se ejerza democráticamente. En todo caso, darei un dato. Según a propia Confederación, destínanse preto de 600.000 euros anuais á limpeza e mantemento dos cauces na provincia de Ourense. Espero, outra vez, señora Lama, que a Administración Socialista incremente considerablemente esta partida orzamentaria e, especialmente, que teña en conta o gravísimo problema que sufrimos no encoro das Conchas.
E segundo este mesmo organismo, o 74% das masas de auga da demarcación Miño-Sil teñen un estado, utilizo as súas verbas, mellor que bo. Con respecto á súa segunda proposta, que se refire a solicitar que a xestión da bacia do Támega pase a ser competencia da Xunta, debo dicirlle o seguinte. O río Támega, señor Rodríguez Suárez, como afluente do Duero, río intercomunitario por ser internacional, non pode ser xestionado pola Xunta, que ten o seu propio organismo de conca, como saben, Augas de Galicia, para os ríos que nacen e desembocan nas costas de Galicia. A legislación, neste caso, está moi clara. É o Estado quen ten a competencia exclusiva para a ordenación e concesión de recursos e aproveitamentos hidráulicos cando as augas discurren por máis dunha comunidade autónoma. Fíxese vostede, un dato curioso, de acordo con a súa proposta. Se a Confederación Miño-Sil asumise a competencia sobre o Támega, habería que crear unha macro, vamos a chamar así, ou unha mega confederación, porque habería que incluir ao río Duero, dado que desemboca nel. E xa loitamos, recorden vostedes, moito tempo para que o Miño-Sil tivese a súa propia demarcación na nosa terra. En todo caso, non deixen de facer vostedes a proposta ao novo goberno socialista, igual resulta, e volvo a insistir, máis receptivo e máis eficiente que a do Partido Popular. Aínda así, repito, por nós que non quede, e vamos a apoiar a súa moción tal e cual foi presentada. Moitas gracias. Ten a palabra o voceiro do BNG. Sí, bueno, moi brevemente, simplemente, pues, neste caso, para agradecer o apoio, entendo que de todos os grupos a esta iniciativa, e en todo caso, volvendo ao que falaba ahora o portavoz do Partido Popular a respecto desta petición, estamos caminando hacia atrás, porque xa no pleno de maio habíamos aprobado por unanimidade demandar ao Goberno Central o traspaso das competencias da Confederación Hidrográfica do Douro. Nós entendemos que, neste caso, a xestión do río Támega debe facerse desde aquí, desde o país, porque daquela xa habíamos falado de todos os inconvenientes e atrancos que supón que cualquier xestión haya que facela, se non recordo mal, era a Valladolid. Entón, bueno, pois nós volvemos a recordar e insistimos en que, en todo caso, buscando a fórmula axeitada que respecta a legalidade e todo o ordenamento, pois que a xestión do Támega, que é un río pois que nos afecta e que prácticamente decorre por a nosa comunidade, sea totalmente da nosa competencia, polo menos no tramo en que nos competa. E nada máis, reiterar o agradecemento ao apoio da iniciativa. Moitas gracias. Rematado o debate, sométese a votación esta moción. Votos a favor da mesma? Unanimidade. Moitas grazas. Pasamos ao punto 12 da orde do día, que tamén é unha moción do BNG a respecto do topónimo Ourense. Ten a palabra o voceiro do BNG. Moitas gracias, señor presidente. Bueno, vou ir á exposición de motivos, é un pouco longa, intentaré acortar algunha parte que é así máis pesada. En todo caso, desde a aprobación do Estatuto de Autonomía, Galiza tratou de recuperar novos ámbitos de uso para a lingua. A toponimia, parte importante do sistema lingüístico, presentaba nos comezos da autonomía un alarmante estado de deturpación, como se pode comprobar nos nomenclátores oficiais, na rotulación e no emprego por parte dos poderes públicos. A Lei 3/1983 do 15 de xuño de normalización lingüística que fixa un marco para o uso oficial do galego en diversos ámbitos contén tamén a base legal para a recuperación e fixación da toponimia galega. No seu artigo 10 establece que os topónimos de Galiza terán como única forma oficial a galega e que corresponde á Xunta de Galiza a determinación dos nomes oficiais dos municipios, dos territorios, dos núcleos de poboación, das vías de comunicación interurbanas e dos topónimos de Galicia. O nome das vías urbanas será determinado polo Concello correspondente. Este precepto da Lei de Normalización Lingüística tivo un desenvolvemento posterior para establecer a Comisión de Toponimia como órgano asesor do Goberno galego nesta materia e o procedimento para a fixación ou recuperación da toponimia de Galicia a través do decreto 132/1984 de 6 de decembro. Nos anos seguintes á creación da Comisión de Toponimia,
e ao establecemento do procedimento para fixar ou recuperar a toponimia, a Xunta abordou o estudo e ditame das formas oficiais dos topónimos de entidades de poboación. Primeiro, en distintos decretos fixou o nome oficial dos concellos. Posteriormente, para cada concello ditou un decreto en que fixaba o nome das parroquias e unha orde para fixar o nome dos lugares ou aldeas. Nun momento posterior, recompilou a toponimia oficial por provincias, que pode consultarse pois en varios decretos, 332/1996, etc. A mesma información aparece publicada no Nomenclator de Galicia do ano 2003 e tamén se pode consultar na rede nun enderezo web que é cpax.xunta.es/toponimia-oficial. Máis recientemente, a política de salvagarda e protección do patrimonio toponímico ten amparo no Plan Xeral de Normalización Lingüística, que fixa como unha das medidas neste ámbito establecer que todos os traballos topográficos e cartográficos que fagan ou encarguen as administracións, maioritariamente estamos a falar de diputacións, concellos ou servicios de concentración parcelaria do catastro, teñen que levar incorporada e recollida a microtoponimia consonte ao sistema deseñado pola Comisión de Toponimia e que o material toponímico recollido deberá ser remitido ao SIDGA para a súa organización e posta á disposición da sociedade. Por outra banda, compre non esquecer que determinadas recomendacións internacionais, como, por exemplo, as das Conferencias das Nacións Unidas sobre a normalización de nomes xeográficos e grupos de expertos das Nacións Unidas sobre nomes xeográficos e algunhas normas de ámbito estatal inciden directamente nas actuacións da Xunta de Galicia en materia de toponimia. Tamén cabe destacar a Convención Marco para a Protección das Minorías Nacionais do Consello de Europa. A Convención é o primeiro instrumento legal multilateral vinculante relativo á protección de minorías nacionais en xeral. O seu obxectivo é protexer a existencia de minorías nacionais dentro dos territorios respectivos das partes. A Convención busca promover a igualdade completa e efectiva das minorías nacionais, creando as condicións apropiadas, permitiндolles preservar e desenvolver a súa cultura e conservar a súa identidade. A Convención establece os principios relativos a persoas que pertenzan a minorías nacionais na esfera da vida pública, entre os cales destacan a promoción e preservación da cultura, religión, idioma e tradicións e liberdades relativas ao idioma e a educación. Pois ben, a pesar da prolixa normativa existente, distintas entidades públicas e privadas seguen a vulnerala sistemáticamente. Téñense dado pasos adiante grazas ao labor de entidades como a Mesa pola Normalización Lingüística, que ten denunciado ata a saciedade esta cuestión, pero aínda queda moito traballo por facer. Se un utiliza un buscador como Google Maps, un servicio de aplicacións de mapas na web, que pertenece a Alphabet Inc., unha empresa multinacional estadounidense cuya principal subsidiaria é Google, pode atopar as seguintes perlas en relación cos topónimos da nosa provincia: Ourense, Ginzo de Limia, Junquera de Ambía, Junquera de Espadanedo, San Ciprián de Viñas, Irijo, Carballino, etc., etc., etc. Pero non só Google, a Wikipedia, en español, non permite os topónimos galegos na súa forma legal e oficial, amparándose na súa política de empresa. Wikipedia en español, que ten como lema enciclopedia libre que calquera pode editar, proíbe editar a toponimia deturpada, casos como de Arteijo, Tui, Órdenes, Rianjo, Puente Caldelas, Isla de Arosa, entre outros moitos. Cando procedemos a editar os topónimos deturpados desde a Wikipedia en español, voltan a cambialos e responden é revertido tu edición en anexo, municipios de Galicia, por población, por contravenir la política oficial TOES. Tamén resulta recurrente a utilización de Ourense e outros topónimos como La Coruña ou Sanjenjo nas canles privadas de televisión e outros medios públicos e privados de comunicación. Estes días, aunque xa ven de lonxe, pero bueno, estes días reabriuse unha polémica de vello co topónimo Ourense, porque a Real Academia Española di nombre tradicional en lengua castellana de la provincia y ciudad de Galicia, cuyo nombre en gallego es Ourense, salvo en textos oficiales donde es preceptivo usar el topónimo gallego como único nombre oficial aprobado por las Cortes Españolas. En textos escritos en castellano debe emplearse el topónimo castellano. El gentilicio para todo tipo de textos, incluidos los oficiales, es orensano. Bueno, aquí teño que facer parece moi paradóxico, que se a obligación é escribirlo en castellano en textos en castellano, como van a escribir os textos oficiales?
parece un pouco contradictorio. En todo caso, a respecto do nome oficial das provincias galegas da Coruña e Ourense, o Goberno español aprobou no ano 98 a Lei 2/1998 do 3 de marzo sobre o cambio de denominación das provincias de La Coruña e Ourense, onde se obriga a empregar as xenuínas e únicas formas oficiais a Coruña e Ourense para as denominar. A Lei 3/1983 do 15 de xuño de normalización lingüística recolle no artigo 10 que os topónimos de Galicia terán como única forma oficial a galega, así como que estas denominacións son as legais a todos os efectos. A RAE debe usar só as formas legais e oficiais que ela mesma recoñece, pois non empregar a forma oficial dos topónimos é unha discriminación, é un ataque directo cara á lingua galega e unha vulneración da legalidade existente. En base a todo explicado, disculpas por a longa explicación, pero creo que era necesaria, nós o que solicitamos é dirixírmonos á Real Academia Española para exixirlle que en cumprimento da legalidade vixente figure para o seu uso tanto na esfera do público como do privado Ourense como único topónimo recoñecido. De momento nada máis. Moitas grazas. Intervencións dos restantes grupos. Democracia Orensana. Hola de novo a todos. Bueno, a moción do BNG realmente adolece de bastantes equívocos. Vou empezar polo acordo. Dice, dirixímonos a RAE para exixir que en cumprimento da legalidade vixente figure para o seu uso tanto na esfera do público como no privado, Ourense como único topónimo recoñecido. Isto non é así. Isto non é así. Vamos a ver, estáse confundindo, non sei se de xeito deliberado ou por despiste, o legal co oficial. Unha cousa é o oficial e outra cousa é o legal. Todas as referencias que fixo, as que fixo o BNG, referidas ás de Comisión de Toponimia, vinculan ao galego. Vinculan ao galego, pero non ao castelán, nin ao chino, nin ao inglés, nin ao esperanto. Cada idioma ten soberanía sobre a súa grafía, sobre a súa fonética e sobre todo. E tamén sobre a toponimia. Creo que o que vou dicir é coñecido de todos, pero todos vostedes saben que cada lingua pode nombrar un topónimo según as súas propias normas. Por exemplo, nós dicimos Londres, o que en inglés chaman London, ou dicimos Milano, perdón, ao revés, dicimos Milán, o que os italianos chaman Milano. E chamámoslle Bangkok a unha cidade que se ustedes intentan pronunciar o seu nome real ali no sitio, poden alucinar. Busquen en Google como se dice, hasta hai vídeos que o explican. Bien, que quero dicir con isto? Quero dicir con isto que o nome oficial de Ourense é Ourense. Oficial, posto polas Cortes, non posto polo pobo. Eu tiña un profesor de lingua española en COU que se chamaba Víctor Campio, morreu antronte, ou fai 4 días. Era un gran amante do galego, de feito formaba parte de varias institucións e asociacións do galego, pero a min deume lingua española. Chámaselle así a asignatura do castelán, non? Chamámoslle castelán no contexto de España para diferenciálo do galego e do vasco e do catalán, pero no mundo inteiro chámaselle español, igual que no mundo inteiro se chama inglés a unha lingua originaria primeiro de Inglaterra, pero que despois tamén se falou en Gales, en Escocia, en Irlanda, en Estados Unidos, en Canadá, en Australia e en toda a Commonwealth, non? Entonces, ese profesor díxome unha vez, na lingua o pobo é o que máis ordena, parafraseando a famosa canción portuguesa, non? E logo dábanos as clases de lingua española, pois como tiña que dárnoslas. E unha das cousas que nos explicaba sobre a RAE era el uso hace la norma. Estou no indo, o señor Víctor Campio. El uso hace la norma, non al revés. Non hai que dixera el, é o que é tal. Porque a lingua, o linguaxe é unha cousa viva que a facemos todos. Todos e cada un de nós, cada día estamos creando lingua. Aportamos infinitesimalmente algunha aportación. E por eso a lingua evalúe. E, concretamente, pois, os quenes falan castelán. Qual é a diferencia entre oficial e legal? Oficial significa, é o contexto administrativo, o contexto dos papeles. Nos papeles, e xa fixo tamén referencia o portador de BNG, nos papeles temos que poñer Ourense.
na documentación, cando nos diriximos á administración, cando facemos unha dirección postal, etc. Todo o que sea oficial. Como era oficial o castelán en Galicia durante a época franquista, pero a xente sigue chamando Progreso a calle chamada Antón General Franco, por exemplo. E a xente sigue chamando Xinzo, aunque despois nos papeles oficialmente era Xinzo. Pero claro, unha cousa é oficial, que é solamente o contexto dos papeles administrativos. Iso é oficial. Pero é un contexto moi concreto. Do mismo xeito que cando se fala nun contexto químico a sal chámaselle cloruro de sodio, que antes falábamos dos iós, ou nun contexto científico falando de zoología, a un can chámaselle canis vulgaris ou a un papo rubio chámaselle Eritacus rubécula, pero non vou ir a unha tienda a preguntar a pedir un kilo de cloruro de sodio. Bueno, mesmo, non solamente nos nomes, cando nos comunicamos coa administración temos que subir determinados formatos. Pero eso non significa que na vida cotidiana teñamos que cumplir con esos formatos. A RAE non manda nada. A RAE solo lle dá carta de naturaleza, solo sanciona, no sentido de darlle legitimidade, de equilibrio, solo sanciona a lingua que nace do pobo, o que máis ordena. Por eso incorpora permanentemente palabras que nun principio non figuraban. Por qué? Pois sencillamente porque a xente as usa. Se a xente as usa, a RAE dalle un tempo de... porque a veces salen palabras que son modas pasaxeiras, non? Entonces, a RAE, a súa función fundamental é limpia, fija e dá esplendor, como dice a súa famosa leyenda, non? Primeiro, discrimina entre aquelas palabras que nacen e que quizás non son máis que modas pasaxeras. Unha vez que se comproba que permanecen, que se acumularon ao acervo fixas, e despois, digamos, que lles dá esplendor, non? Que trata de proyectar a palabra no idioma. Entón, a cousa está clara. Oficial non significa legal. O nome oficial de Londres, ali, en Londres, é London. Vostede imagínese que ahora se van de vacacións dous amigos a Londres e están falando en castelán. Xa non vou dicir en galego, vou dicir, están falando en castelán e dicille un outro, que ben me lo estoy pasando en Londres. E imagínese que un inglés que anda por ali escoita e lle dice, oiga, que é o nome oficial de London. No, pero é que non estamos falando castelán. Pero están aquí. E aquí chamase London. No, estamos falando en castelán. E en castelán, London é Londres. Lóxicamente, se agora teño que ir cubrir un papel, se teño que ir pedir aí sellar o pasaporte, o visado, ou o que sea, teño que poñer London, porque estou ali, e ese é o nome oficial. Pero estou falando como se vai un romano ou un italiano de Londra. E outros moitos máis nombres que hai por aí. Ou, como estes días que estuvo o meu compañeiro en Nova York, se estaba falando por aí cos do centro galego, dice, home, que bonito está Nova York, que lle dixera algún neoyorquino, oiga, aquí diga New York, que é o nome oficial, non? Bueno, eu creo que estou discutindo, o sea, estou falando de cousas super conocidas, non? Sencillamente, eu non me considero, nós non nos consideramos con capacidade para tirarlle das orellas a RAE, pero precisamente porque a RAE non manda nada. A RAE reconoce o topónimo ourense e di que claro que se pode usar, si se entende. Pero a cuestión é que o nome de Ourense, moitos de vostedes hoxe falando dixeron Ourense, e dicimos Ourense habitualmente, sin darnos conta, porque xa saben, aquí o nome de Ourense está documentado desde o ano 1607. Hai moita xente que mistura as cousas como se Ourense fora un nome imposto polo franquismo, como impuxeron outros de xeito moi torpe, como Xinzo e algúns que impuxeron o franquismo. Pero Ourense non ten nada que ver con eso, non ten nada que ver co franquismo. Hai documentación desde no ano 1607, 1768, 1832, teño aquí apuntados. Tamén está Ourense, sin a E final, no 1277. Por eso, a Real Academia Galega, con todo o dereito e coas súas discusións, puxeron o nome en galego Ourense. En galego. Aquí nadie está discutindo que en galego non sea Ourense, inda que, ollo, a lingua evalúa e os estudios evalúan, están agora entre eles os que saben desto, discutindo se o millor, porque había un tal Jean-Baptiste Boulez que no 1768 dixo que o millor o nome viña de Or-ens, dun celta, vostedes saben como se dice auga en francés, non? Pois ese
según él, podería ser o orixen de auga. Bueno, non me vou meter neso porque no galego está, hoxe por hoxe está claro. Según a RAE ten a súa competencia, a Real Academia Galega ten a súa. En galego é Ourense. É oficial, é Ourense. Pero oficial non é a vida cotidiana. Aquí póñense o bloque dicir no ámbito privado. Pero se eu no ámbito privado, cando vou a Llariz, digo que vou a Ciralla. A Ciralla. Digo, oye, teño uns amigos na Ciralla. No ámbito privado podelle chamar Ciralla. Xa sei que no ámbito oficial teño que poñer a Llariz. No ámbito literario, a Ourense chamamos de Auria moitas veces. De feito, está na orixen. Auria, cuyo xentilicio é auriensis, pois foi o que despois deu lugar a Ourense ou a Ourense en castelán. Que quero dicir con isto? Que eu fago lle caso a RAE. Nós facemos lle caso a RAE. A Real Academia Española di oficialmente maneje Ourense. Oficialmente, nos papeles. Na calle, nas comunicacións, nos escritos de prensa, usted diga máis asentado está Ourense porque é obvio. O sea, a inmensa cantidad de literatura, de libros. Outro día estuve lendo unha biografía de un anarquista catalán, Joaquín Maurín, que o pillou o golpe de Estado de Franco en Coruña, e pasou, cambiando a súa identidade, pasou por Ourense, e escribiu sobre Ourense, o que vivo aquí. Entón, bueno, ustedes agora vayan a decir a Buenos Aires, a Lima, a Bolivia, a Paraguai, que asuman unha fonética extraña ao castelán. Porque vou dicir, mira, Democracia Orensana tamén ten dereito a enrollarse como unha persiana en algunha moción, xa que o fixeron tamén os outros grupos. Comprobei no dicionario de María Moliner cantas palabras en castelán empezaban por o U. Sabes cantas empezaban? 3. E eran de orixen inglés. Out, no sentido asumido xa pola RAE, porque a xente usa out, que decir estar fora de moda, estar out. Output, no sentido de resposta, salida dun sistema. Outlet, cando vamos dicir que vamos comprar roupa a un outlet. Esas 3 palabras son as únicas que eu encontrei no dicionario que teño de María Moliner que empezaran por ou. Non é nada extraño decir que ou é ajeno ao castelán do mesmo xeito que or é ajeno ao galego, efectivamente. Tamén é ajeno, aí no nome de Ourense parece ser que se misturou unha serie entre o galego e o castelán, porque tamén en estricta evolución lingüística castelán sería Oriense, porque en sílaba tónica la IE se convierte en... etcétera, esas trapalladas todas dos lingüistas. Pero despois comprobei, porque hai un programa que poden coller en internet, cantas palabras en castelán intercalaban a OU. Hai un programa que poden mirar. Cuántas intercalaban? Saben cantas? 3 ou 4 que viñan do francés. Do francés, de castelán ningún. Souvenir, que significa recuerdo, de que se lee U, claro. Tour, como Tour de Francia. E a outra era, gourmet. As 3 únicas palabras que tiñan ou no dicionario en español, pero que son barbarismos, o sea, que son palabras tomadas de outro idioma. Consecuencia, como cada idioma ten, digamos, a súa soberanía para decidir sobre as súas palabras, é como o idioma os fai a xente, e a RAE únicamente o sanciona. Se aquí decimos Ourense, sabendo que en galego a Ourense, que oficial a Ourense, é que sí, posiblemente o que haya que facer era fomentar o uso de Ourense. Pero a RAE sancionará despois, cando a xente use, non o vai impoñer. Se aquí decimos Ourense, como non o van decir en Valencia, en Castellón, en San Sebastián, en Bolivia, en Honduras, etc. De momento nada máis, gracias. Grupo Socialista. Moitas gracias. Boas de novo, vou intentar ser un pouquiño máis breve que o señor Ojea, entre outras cousas porque as cuestións lingüísticas non é o meu. Pero si estou de acordo con el en que a lingua evoluciona e o uso da lingua é o que vai determinando a evolución da mesma. Tamén é certo que eses topónimos de forma tradicional española, que se decía en español, tamén foron caendo en desuso, señor Ojea. O que antes era Angora, non temos inconveniente ningún, e a RAE así o recolle, en decir Ankara, que é, como din ali, unha transliteralización de tal. Ou incluso Bremen, Brema, ou o máis coñecido de Maastricht, que era Maastrique. Por lo tanto, isto vai evolucionando.
Pero, indo xa a cuestión máis a fondo, dicir, eu vexo que é unha cuestión que eu entendería, e nós entendemos que isto a estas alturas xa debía de estar superada, porque unha vez, e aí contradigo a intervención do señor Ojea, unha vez que un topónimo oficial está recollido nunha lei, neste caso estatal, de xeito expreso, a xa aludida aquí, Lei 2/98, e incluso nun Estatuto de Autonomía de Galicia que ten rango de lei orgánica e na lei de normalización lingüística, amén de máis normativa que xa relatou na exposición de motivos, creo que este tema xa non debería estar en discusión. E a RAE non debería ter dúbida ninguna a esta altura de cal é esa denominación oficial, porque nos usos oficiales, como ben se escoitou aquí, prevalecen sobre outros usos. E os non oficiais, como xa ben se dixo aquí, pois estamos diante dun estilo libre que cada un emprega o que quere. Eu creo que o problema está precisamente nesa recomendación que fai a RAE, o problema últimamente, cando di que la forma castellana tradicional orense es la que debe usarse en textos no oficiales escritos en castellano. En que quedamos? Son textos oficiais, hai que poñer a norma oficial, e se non son textos oficiais, eu entendo, non me casa isto que a RAE diga, debe usarse este ourense. Pero ademais desto, é que entendemos nós que a RAE non respeta a súa propia normativa, os seus propios criterios, e que hai numerosas contradicións. Así, por exemplo, trata a Ourense como se fose un topónimo exónimo, é dicir, como se fose unha denominación allea ao ámbito de influencia da propia lingua. Entendo que o galego tamén é unha lingua cooficial, polo menos en Galicia, estatal. E así trata como así exónimos, por exemplo, Copenhague, Ankara que se dixe, Zimbabue, pero estamos diante, xusto do contrario, dun endónimo, que é dicir, un topónimo co que os habitantes nos referimos a ese lugar na propia lingua, na autóctona. Polo tanto, non é necesario ese proceso de hispanización como se fai cos exónimos. É dicir, non temos necesidade de convertir, como se fai con London en Londres, ou con Ambers, ou Antwerpen e Amberes, non é necesario, porque xa temos nos o noso Ourense. E, ademais, home, eu entendo que, ainda que conste en documentos antigos, non deixa de ser, na miña opinión, que xa digo, non son lingüista ningún, unha traducción un pouco chapuceira dun topónimo tradicional, porque moito me temo, xa se falou antes, que soa mellor aos oídos en castelán, queda máis fisno, se me permiten, ou máis cool, que se diría agora. Pero eu, pese a que haxa poucas palabras que empecen por o U, ou que non se use moito, eu non atopo ninguna dificultade para en castelán empregar o dictongo o U. Claro, que a min isto lévame a eu, que son galego falante desde pequeno, que aprendín o castelán cando me escolarizaron, cando non chegaba á escola, e facía isto de, claro, como se dice botella en castellano? Monja, monxa, tal, boteja. E leche, perdón, e aceite, como leite, leche, aceche. Pois eu dame que nesto quemos un pouco nesta especie de incongruencias, en estas traducións así, para quedar un pouco ben. Así danse casos, xa se foron comentados aquí, de deturpación dos nosos topónimos. Sanjenjo, que en todo caso sería San Ginés, Ginzo, Irixo, Rubiana. Pero según este mismo criterio, Pontevedra, teríamos que dicir Puentevedra. El Ferrol teríamos que dicir el Hierrol, digo eu, non? Así, tampouco así, en estilo libre. E ata a señora Cerdeira e máis eu seríamos deputados pola comarca del Roblecito. Teríamos aquí no meu grupo un concejal del Amoero, o de Castrillo del Valle. E fíxense, se lle dá por traducir coles como berzas. Teríamos unha concejala de las berzas, a pouco máis, ou das berzas.
xa non me quero meter co de Petín, que sería ben, pero a rúa sería unha calle de Petín, o que aí non se pode producir. Bueno, bromas aparte, o malo é que isto precisamente nos dá para estas cousas cando se usan os topónimos desta maneira. Polo máis, tamén podemos mirar no dicionario da RAE, buscar Ourense, e claro, aparece Ourense, digo, natural del Oro, provincia de Ecuador, perteneciente ao relativo al oro ou a los orenses. Por certo, tamén a RAE tamén pode o porto, el puerto, o porto en Portugal. Sin embargo, non o fai. Mantén o porto. En resumen, e remato, se a lei di claramente que o nome oficial dos lugares serán en galego, e isto que se demarque a RAE defendendo o vello criterio de hispanización, o que nos leva é provocar, aparte destas cuestións de humor e destas cuestións de así, é algo peor, provocarnos caos, confusións e prórroga dun debate estéril sobre as linguas. Moitas gracias. Grupo Popular ten a palabra. Bueno, ao mellor a miña intervención vai por ese aspecto sentimental, ese aspecto que nos identifica aos galegos. Bueno, estos días acaba de facerse a aprobación no Consello Superior de Urbanismo de Galicia que se incluíron os asentamentos de poboación de toda a comunidade autónoma de Galicia despois dun traballo onde colaboraron concellos e outras institucións e, por tanto, a verdade é que para celebrarlo. Evidentemente, os topónimos con nomes que teñen e non outros adulterados que se fixeron. Ben, a nosa realidade non é froito de anacos cosidos uns a outros, é bastante máis. Trátase dunha realidade vencellada aos seus topónimos que desgraciadamente foron adulterados ou mesmo sustituídos por outros que nin representan nin nada teñen que ver coa realidade. Exemplo que acaba de decir agora o señor portavoz do Partido Socialista, parece Carballino. Carballino, pois evidentemente o que decía el Roblecito. Para nós, para os delí, para todos, a palabra correcta é o Carballiño. No caso concreto que hoxe vostede trae aquí ao pleno, o sea que hoxe debatimos, Ourense, a maioría está por aí a das teorías, sen orixen, pois está nas correntes de augas termais que están presentes na práctica totalidade do subsuelo de Ourense. Xa sexan as Burgas, que todos coñecemos, Mende, ou outras marxes dos ríos que atravesan o territorio. Ademais, dunha realidade lingüística, histórica e incluso tradicional. Foi necesario que o Parlamento galego promulgara unha lei para recuperar o que nunca debeu ter sido afastado, voltando ao que forma parte do noso patrimonio, da nosa historia e do que nos identifica. Gracias ás xeracións pasadas que mantiveron e seguiron mantendo os topónimos dos lugares espallados pola nosa xeografía, impedindo que dun xeito intolerable desaparecese. Quero tamén, hoxe aquí, ter un recordo para un ourensán ilustre, don Elixo Rivas Quintas, polo seu incansable traballo e frutífero traballo de estudo e de plasmar nun documento, nunha obra, os topónimos de Galicia, que deixa como legado para futuras xeracións. E se non fose por o seu traballo, pois é posible que moitos deles se perderan. Por lo tanto, o agradecemento de todos nós. Sorpréndenos que a proposta de acordo non se demanda o mesmo para os topónimos que identifican os asentamentos existentes en Galicia, verdadeiras sinais de identidade de lugares. Pero, bueno, hoxe o que estamos aquí a tratar é Ourense e, polo tanto, para nós é Ourense, con independencias e interpretacións lingüísticas que non nas vamos a contradecir porque, evidentemente, a fala é libre e cada un pode tal. Para nós é Ourense, eso é o que debemos defendendo e é o que nos identifica como povo. Nada máis e moitas gracias. Ábrese unha segunda quenda de intervencións. Ten a palabra o voceiro do BNG. Moitas gracias, señor presidente. Moi brevemente. Bueno, desde logo non comparto para nada os argumentos de democracia orensana neste caso.
Falaba o portavoz de Democracia Insana de que o uso fai a norma e que a RAE non manda nada. A RAE non manda nada, pero é que quen construye idiomas son os propios falantes, pero desde logo, cando se lle pregunta a RAE como se debe decir Ourense, non mandará nada, pero ela dice que se debe decir Ourense. Xa insistiu tamén o portavoz do Grupo Socialista nese matiz que ten o de debe utilizarse o topónimo castelán, entre comillas, en textos que non son oficiais. E aí, abundar esa especie de contradición na que eu me refería na primeira intervención, que é que non sei como se vai poder escribir un texto oficial en castelán ou sin vulnerar as recomendacións da RAE ou sin vulnerar a propia legalidade vixente. Aí hai un baleiro que, habería que preguntarlle á RAE tamén como podemos solucionalo. Nós, desde logo, tamén estamos totalmente de acordo e puxéronse abundantes exemplos en que non nos vale o argumento de que desde a Real Academia se fala de unha traducción ao castelán dos nosos idiomas. Non é unha traducción, é simplemente unha deturpación que non se corresponde cos términos orixinais. Se fora unha traducción, houve aquí casos que se puxeron sobre a mesa, suficiente e abundantes casos que se de verdad fora unha traducción, deberían, entre comillas, tamén utilizarse esas variantes. E despois tamén outro argumento que non nos vale, que tamén fixo fincapé o portavoz do Grupo Socialista, e que estou totalmente de acordo, é tratar os nosos topónimos como se foran dunha lingua estranxeira, porque estamos a falar de que tanto o galego como o español, o castelán, son cooficiais. E, desde logo, tampouco me vale o feito de remontarse aos séculos escuros para atopar antecedentes onde se fale de Ourense. Desde logo, esa época da historia de Galicia non debe servir tampouco como xustificación para manter este tipo de criterio, neste caso por parte da RAE. E, ao final, independentemente de cualquier criterio, estamos falando de unha cuestión pensamos que simplemente de respeto. Non hai ningún impedimento que lle impida a un castelán falante decir Ourense. Non hai ninguna grafía no término Ourense que sea allea ao castelán como idioma. É simplemente esa mentalidade que se mantén ao paso do tempo de imposición e de impoñer o criterio da lingua mayoritaria sobre a da lingua minoritaria. Como digo, faltándolle o respeto, neste caso, aos galegos, aos galegas, aos habitantes de Ourense que decidiron que o seu termo e como querían chamar a súa terra era dunha determinada maneira, e desde fora se nos impón, sin ningún outro criterio, nin ningún outro argumento, unha forma que non é a nosa e que nos é totalmente allea. Agradecer o que entendo que vai a ser apoio por parte do Grupo Socialista e do Grupo Popular e, de momento, nada máis. Moitas gracias. Democracia Ourensana. Vou empezar por o final. Primeiro, non hai ninguna falta de respeto. Estes días, cando leían vostedes nos periódicos a causa de Cataluña, dicen que en Cataluña pasa isto, en Cataluña pasa lo outro. Non hai ninguna ofensa poñer Cataluña e non Cataluña, NY, que é como se pon ali. Alguén considera que está ofendendo a Cataluña por dicir Cataluña? E non Cataluña, pronunciase igual, pero escribise distinto, Cataluña, KY. Non é ninguna falta de respeto. É sencillamente que cada idioma ten a súa fonética, ten a súa grafía, ten a súa historia, o pobo é o que fala, e fala como fala, ya RAE sanciona. Decía o portavoz do PSOE que Ourense non é un exónimo. Ourense sí que é un exónimo. O español e o galego son idiomas diferentes. Que importa que estén no mesmo país? Lingüísticamente son idiomas diferentes. Entonces, os exónimos detúrpanse, pero detúrpanse como fenómeno lingüístico normal. Non hai que ser unha ofensa para o pueblo, nin para a lingua. Cada exónimo, o sea, cada topónimo de outra lingua, adaptase á lingua que se fala. Por eso decimos Pekín e non Beijing, e por eso dicimos, todos os exemplos que podíamos poñer de aquí a mañá. Entón, son linguas distintas. Ourense, en castelán, leva sendo, desde moitísimo tempo, Ourense. Que, ademais, hasta, a emoción realmente fala do castelán, non? Eu xa dixen que en galego, tras os estudios, e hoxe por hoxe, o topónimo é Ourense, e oficialmente, en castelán,
tamén é Ourense, pero oficialmente é xa dixen antes que é un contexto restringido e concreto, non se refiere a fala. Falaba o señor Doval do Dicionario Etimolóxico de Rivas Quintas. Eu teño, e curiosamente é o único sitio onde vin Ourense, sin é final, do ano dunhos documentos da Catedral de Ourense do ano 1237. Moito máis antigos, desde logo, que os de 1600 e 1768, pero claro, o que dicíamos antes, a lingua foi se asentando e foi evolucionando. E nós tamén, as novas generacións tamén teñen dereito a que siga evoluindo o tema. Decía alguén que non había ningún problema en dicir a OU, inda que non é moi do castelán. Claro que non. Pero cando a RAI recomenda, non está dicindo que obligando. Cando a RAI recomenda dicir ir de compras en vez de ir de shopping night, non está dicindo que, oye, que a mellor que digan de compras, pero se a xente lle dá por dicir shopping night, a ir de shopping, como está cada vez dicindo, a RAI non lle vai quedar máis remedio que meter shopping no dicionario. De momento creo que non o meteron. Moito igual ya non me falta, porque se a xente usa, a xente vai acabar dicindo shopping. Como xa se teñen metido máis. Entonces, as recomendacións da RAE son sencillamente porque trata de manteñer o idioma estabilizado, porque o idioma acaba evoluindo, os idiomas acaban diferenciándose. Pero o catalizador é, precisamente no caso do español, a RAE, non? Entonces, bueno, aí está, no bloque faise hincapié nesa confusión entre o oficial e o legal. Non confundan o oficial co legal. Mire, vou expoñer outra. Falaba tamén o portavoz do PSOE, puña exemplos que non me valen, pero non é o momento de discutilos, porque está misturando imposicións que se fixeron pola forza durante o franquismo, sin base lingüística ninguna, con outras que son consecuencia natural da evolución lingüística. Pero, bueno, non me pode meter agora, nin é objeto da moción. Pero decía... Puñía exemplos de unhos nomes castelanizados que volveron ao nome original. Efectivamente, mire, según a historia, cando un país ou cando unha cidade ten moita relación económica, social ou de guerra ou bélica con outra, suele asumir o nome. Cando desde España decíamos Angora, en vez de Ankara, que é o original, é precisamente porque tiñamos moita relación con ese país. España tiene moita relación, pois, ao mellor pola guerra, incluso, non? Ou cando decimos Bremen, ou cando, etc. Precisamente cando se perde relación, digamos que non hai relación comercial ou económica con ese país, é cando, como o propio idioma non usa o nome, collo o original. Se agora en español temos que nomear algún pueblo perdido de Francia que nunca tuvemos ninguna relación con, pois o máis seguro que collamos o nome que ten, salvo que non sea imposible de pronunciar. Eso é o lógico. Cando empeza a haber moita conexión entre as cidades é cando se toman os exónimos e se deturpan. Mira, vou a facer agora algo en plan gracioso, non? Entre os estados de Alberta, en Canadá, e Montana, en Estados Unidos, vive unha tribu que é esa que chaman dos pies negros, se viron as películas de vaqueros, dos pies negros, non? Aí falase un idioma que non ten a U. O fonema U non o ten. Ten a e a O, pero non ten a U. Vostedes imagínense que no futuro, nun futuro máis ou menos inmediato, como resultado de algunha operación de misión comercial entre Estados Unidos e Ourense, de repente empecemos a ter conexión con esa tribu de Alberta. Pois empezásemos os señores, as persoas dese sitio, tirían que empezar a chamarlle a Ourense de alguna maneira. Como eles non teñen a U e lles é totalmente impronunciable no seu sistema fonético, daranlle un nome, sabe Dios como. Sabe Dios como lle chamarán eles a Ourense, pero nós non lle vamos a poder exigir que pronuncien Ourense, porque eles teñen o seu sistema fonético e teñen o seu idioma, e se se ven obligados pola actividade económica ou política a manter relacións futuras con Ourense, tendrán que poñerle un nome, como pasou na historia. Bueno, como podíamos falar deste tema bastantes horas, que ademais é un tema que non teño nin idea, pero gústame, eu vou sencillamente decir... Nós non nos consideramos capacitados para dirixirnos a RAE para tirarlle das orellas. Nós, humildemente,
humildemente, non nos consideramos capacitados para ir ali á RAE, a Real Academia Española, que limpie, fija e de esplendor, e dalle un tirón de orellas. Realmente non nos consideramos para eso. Primeiramente porque non pensamos que a RAE sexa a que ten o poder que pensa o BNG que ten. Pero tampouco lle impedimos a nadie que se dirixa a RAE para dicir o que queira, porque a misión da RAE, como dicía antes, é ter as anteniñas postas, escoitando a todo o mundo, escoitando a ver como a xente usa as palabras e que sugerencias fai. Entón, se a RAE escoita o BNG, pois, bueno, problema deles. Con o cual, nós vamos a absteñernos na cuestión. Non imos votar nin a favor, nin en contra. Pensamos que non procede intentar corregir a RAE nunha cousa que está, pois, vamos, que teñen bastante máis clara que a nós, e segundo, que tampouco vamos a impedir a nadie que se dirija a RAE, porque a RAE ten precisamente esa misión, escoitar coas súas orellas a todo o mundo. Pero claro, o idioma español, o idioma castelán é bastante máis amplio do que nós pensamos. É un idioma importante no mundo e a RAE, pois, escoita moito máis que aos orensáns, que aos catalás, que aos canarios, que a Honduras e que a Chile, non? É outra cousa. Pois, ainda tiña máis cousas que decir, pero... Solamente a última cousa para o señor Doval. Dixo que falou de Ouriense, e, bueno, aí podíamos... Mira, voulle prestar este libro. Non xo regalo, porque non teño máis. É un boletín da Academia Galega de Lingua Portuguesa na que hai un artigo estupendo de un ourensano que seguramente coñece, José Manuel Barbosa, na que fala de todas as hipótesis sobre a etimoloxía de Ourense e que préstollo pero con volta, Nada máis de momento, gracias. Grupo Socialista. Moitas gracias, con moita brevidade. Parafraseando a Heráclito, todo fluye, nada es, na lingua con máis razón. Se a lingua vai mudando, probablemente pola preeminencia do inglés en moitos aspectos, usemos e incorporemos moitas palabras do inglés ou as traslademos ao noso falar con máis ou menos acerto. A cuestión, neste caso, por centrala, está nese debe. Que a RAE diga que debe de usarse Ourense en textos non oficiales escritos en español. Eso contradí as propias RAE. E eu, simplemente por aclarar, en dúas frases me dicían, dúas ideas, vou dicir, eu non considero Ourense nin estas formas dos topónimos do galego que sean exónimos ao castelán. Compartimos a mesma área de influencia. E así a inversa, eu non me vexo dicindo o ave para en Portochán. Decidirei para en Puerto Llano, manterei a forma en castelán. Como tampouco me imagino a ningún inglés alá por Cádiz preguntando por o Holy Mary Sport, dirá o Puerto de Santa María, con máis ou menos acento. En fin, nós imos apoiar a moción. Grupo Popular. Bueno, o pobo ten interiorizado Ourense, igual que outros topónimos, e desde logo temos que facer... Ourense solamente é un exemplo. Desgraciadamente moitos xa desapareceron porque xa non existen físicamente e solamente existen nesas persoas que tanto traballaron para documentalos. Nós usamos Ourense, identifícanos como pobo, identifícanos como cidadáns de aquí, a provincia de Ourense é a provincia de Ourense, e nós vamos a seguir mantendo e vamos a apoiar a moción por eso. Ourense solamente é un exemplo de outros moitos topónimos que dun xeito impositivo desapareceron. O da hipótese súa é igual que a hipótesis que eu citei. Posiblemente depende que a no diga. Tamén hai Ourense do tema da auga, Ourense o Gran Lago Termal. Por lo tanto, estamos aí. Nada máis e moitas gracias. Vamos a apoiar a moción, entre outras cousas, porque Ourense é o que sentimos, é o que nos representa, e ademais é un exemplo de outros povos que desgraciadamente ao mellor físicamente xa non están, e que os seus topónimos foron dun xeito artificial eliminados ou cambiados por imposición, e ese é o que o povo galego non quere. Breve turno de peche para o BNG. Moitas gracias, señor presidente. Sí, moi breve. Nos sí entendemos que é unha falta de respeto. É unha falta de respeto por parte, neste caso, da RAE, que é o obxecto da nosa moción, porque a RAE, xa se insistiu aquí, non fala de que
podría decir igual que recomenda que o topónimo en castelán é Ourense, podía decir que recomenda Ourense, ou non obrigar a nada, decir, explicar exactamente que é o que pasa na norma, pero non, ela fala claramente de que o topónimo debe decirse Ourense, co cual nos entendemos que é unha falta absoluta de respeto, porque eu, desde logo, non me sinto con capacidade para traducir o nome a ningún pobo de Castilla nin de ningún outro sitio de España. Entón non entendo ese afán de, neste caso, da RAE, recurrindo a argumentos que nós, desde logo, non compartimos, de traducirnos os nomes que nós, os galegos, decidimos darnos aos nosos povos. Porque, ao final, o que subxace debaixo de todo isto, de todo o uso da lingua, é esa visión excluyente que teñen da diversidade. En este caso, a RAE non é máis que un actor desa visión. Porque é un modelo excluyente que defende, estamos fartos de ver outros casos, que o español é a lingua de comunicación, é unha lingua universal, e que cualquier outra lingua do Estado español debe estar subordinada a ela, e que debe prevalecer, neste caso, o criterio que nos impón, ou nos trata de impoñer a RAE. Por eso que nos entendemos que sí é unha falta de respeto, e sí que estamos totalmente legitimados como institución para dixirnos a RAE para que cumpla a legalidade vixente, para que cambie ese criterio. Se a lingua a facemos entre todos e a facemos os falantes, pois, desde logo, o primeiro paso para que isto cambie, desde logo, vai ser referirse á RAE e dirixirnos a eles para que cambien ese criterio, e a partir de agora, pois, o criterio sea que o único topónimo en cualquier esfera para referirse a Ourense, recomendado, é Ourense, porque, desde logo, non hai ningún impedimento a hora de vocalizalo para ningún falante de castelán, e legalmente, e, sobre todo, desde o punto de vista sentimental do que falábamos, os ourensáns é o topónimo co que queremos referirnos ao noso povo e a nós mesmos. Nada máis, moitas gracias. Rematado o debate desta moción, sometemos a votación. Votos a favor da mesma? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada. Moitas grazas. Pasamos ao punto 13, que é o de mocións de urxencia. En este apartado xa lle foi remitido aos grupos un asunto de urxencia, unha moción da Presidencia en relación coa aprobación do proxecto de modificación de créditos do orzamento corrente do Consorcio Provincial de Incendios. Antes someto a consideración dos deputados e deputados o tratamento da urxencia neste punto. Votos a favor da urxencia? Unanimidade. Moitas grazas. Ten a palabra o señor vicesecretario. Sí, neste caso trátase dunha proposta de modificación de créditos que se aprobou no Pleno do Consorcio Provincial de Ourense para o Servicio contra Incendios e Salvamento na data 27 de xullo deste ano, e agora o que se fai é propoñer ao Pleno que aprobe inicialmente o expediente de modificación de créditos, neste caso o suplemento de crédito e crédito extraordinario 1/2018, nos termos que figuran na proposta que foi remitida a todos os deputados e deputadas. Unha vez aprobado, se así o considera o Pleno, publicarase anuncio no boletín oficial da provincia durante un prazo de 15 días aos efectos de reclamacións, e de non haber estas, o acordo de aprobación inicial elevarase a definitivo. Grazas. Intervención dos grupos. BNG. Gracias, señor presidente. Simplemente para anunciar o sentido do noso voto, que vai a ser en contra. Nada máis, moitas gracias. Democracia Ourensana. Non fai uso do seu turno. Grupo Socialista. E nos votaremos en contra tamén. Grupo Popular. Eu vou a falar da anterior moción, entón. Non, simplemente anunciar que votaremos a favor. Segunda quenda de intervención, se o consideran oportuno, non hai, entón vamos a someter a votación esta modificación de créditos. Votos a favor da mesma, votos en contra, abstencións, queda aprobada. Moitas grazas. Pasamos ao apartado de control e fiscalización do Goberno Provincial, o punto 14, que é a dación de conta do decreto do 1 de xullo de 2018, no que se corrixen erros materiais da liquidación do Orzamento Xeral de 2017 da Deputación Provincial, aprobada con data 1 de marzo de 2018, e se integran as liquidacións do Consorcio Provincial de Ourense para a prestación do Servizo contra Incendios e de Salvamento e do Consorcio de Augas de Valdeorras.
Moitas grazas. Punto 15, dación de conta das seguintes relacións de decretos da Presidencia do mes de xuño de 2018 e dos seguintes adicionais, o 2 de abril e o 1 de maio de 2018. Do deputado delegado de Facenda correspondentes ao mes de xuño de 2018 e dos seguintes adicionais, 3 de marzo, 2 de abril e 1 de maio de 2018. Do deputado delegado da Administración Provincial correspondentes ao mes de xuño de 2018 e do deputado delegado de Cooperación e Seguimento do Mandato 2015-2019 correspondentes ao mes de xuño de 2018. Gracias. Pasamos ao punto 16, que é o de rogos e preguntas, no que figura presentada para o seu tratamento en primeiro lugar, como dispón o regulamento, dunha serie de preguntas do Grupo Socialista para seren formuladas e respostadas oralmente neste pleno ordinario. Ten a palabra, en primeiro lugar, a deputada do Grupo Socialista, Susana Rodríguez. Moitas gracias, presidente. O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia emitiu unha sentencia na que confirma a anulación do concurso de persoal da Diputación de Ourense para ocupar 69 postos de traballo público. Os magistrados confirmaron unanimemente que o Goberno Provincial do PP incumpriu a lei para adxudicar postos concretos a persoas concretas. Esta é a segunda ocasión na que a Xustiza relata nunha sentenza irregularidades na contratación pública do actual Goberno da Diputación Provincial. A miña pregunta é: por que vulnerou o Goberno Provincial os principios de igualdade e non discriminación, segundo di a sentenza? Moitas grazas. Moi ben, a resposta é a seguinte, tanto a resposta do Goberno Provincial como o aval e o informe dos servizos xurídicos desta institución. Con carácter previo e co fin de evitar a relativa confusión neste asunto, que se deduce de algunhas frases utilizadas na pregunta, é conveniente aclarar as seguintes cuestións. Primeiro, en primeiro lugar, a sentenza que se alude anulou as bases dun concurso ordinario de provisión de postos de traballo, é dicir, dun procedimento exclusivamente interno entre persoal funcionario e laboral fixo da Deputación, o que legalmente non poden ter acceso persoas que non sexan empregados públicos provinciais e cuxo obxecto é asignar concretos postos de traballo dentro da Administración Provincial, posibilitando o traslado dos traballadores provinciais que o desexen dos seus actuais postos a outros postos dentro da mesma organización. Por conseguinte, é totalmente incorrecto falar de que a Xustiza relata irregularidades na contratación pública do actual Goberno, simplemente porque o concurso anulado non tiña por obxecto contratar a ninguén. Non se realizou ningunha contratación pública ao abeiro do concurso anulado e, polo tanto, malamente se puido cometer ningunha irregularidade ao respecto. Segundo, tampouco é certo que, como se afirma na pregunta, os magistrados confirman unánimemente que o Goberno Provincial incumpriu a lei para adxudicar postos concretos a persoas concretas. En toda a sentenza non hai unha soa frase na que se afirme tal cousa. O que o Tribunal di é que a Deputación estableceu un requisito para participar no concurso que os magistrados consideran ilegal, concretamente o requisito de dispoñer os aspirantes da categoría profesional prevista na RPT para o posto que se concursa. Iso é todo. Establecer ese requisito, que se recolleu con carácter xeral, non implica incumprir a lei para adxudicar postos concretos a persoas concretas, senón únicamente establecer que para cubrir os postos que saíron a concurso había que ter a categoría profesional prevista na RPT da Deputación. Terceiro punto. A este respecto, o Goberno Provincial, con base no informado polos servizos xurídicos da propia Deputación, se a considerar que, co debido respeto ao Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, a sentenza é errónea. O que se afirma nesta sentenza obrigaría a Deputación a incumprir o establecido na RPT vixente e a descoñecer por completo o sistema de escalas, subescalas, clases e categorías profesionais en que se basea o noso sistema de emprego público, con vulneración do establecido nos artigos 38.2 e 38.4f, así como o artigo 94b da Lei de Emprego Público de Galicia, entre outras normas legais. Por este motivo, a Deputación presentará o oportuno recurso de casación que esperamos sexa estimado. En cuarto lugar, e con independencia do anterior e respecto deste concurso, deben destacarse os seguintes aspectos. O concurso limitouse a exixir que para poder presentar os postos de traballo convocados, os aspirantes reunisen a categoría ou categorías profesionais previstas na RPT. Como é obvio, calquera empregado de Deputación non pode desempeñar calquera posto de traballo na Administración Provincial. Un auxiliar administrativo, por exemplo, non pode ser capataz de brigada e un chofer de maquinaria non pode ser electricista no taller, do mesmo xeito que un arquitecto non pode desempeñar un posto de letrado e viceversa. Por poñer outro exemplo, se trasladásemos a interpretación do Tribunal a outras administracións públicas, sería como pretender que os profesores de matemáticas de ensino secundario puidesen acceder a postos de profesor de lingua galega nos concursos de traslados. De aí a insistencia deste Goberno, seguindo o criterio dos servizos xurídicos provinciais en todo momento, sobre o carácter erróneo da sentenza.
Os requisitos establecidos na convocatoria, a pertenza a categoría ou categorías profesionais correspondente a cada posto, son estritamente os establecidos na RPT aprobada no seu día, sen que entón ningún sindicato, empregado público ou grupo político da corporación manifestase a menor obxección ao respecto. Non consta tampouco que ningún empregado público provincial se sentise discriminado por estes requisitos. Cabe destacar que na tramitación do concurso se formularon varios recursos de reposición de empregados provinciais contra as valoracións efectuadas e que algúns deles incluso se estimaron parcialmente. Pero en ningún caso se rexistrou ningunha soa reclamación referida ao requisito agora anulado polos tribunais. Doutra parte, compre destacar que, curiosamente, o concurso de provisión de postos de traballo do ano 2016 eliminou a valoración como mérito da prestación de servizos en postos idénticos ou semellantes ao convocado, mérito que se valoraba en concursos anteriores, limitando a valoración á formación e á antigüidade. Esta última, sen distinción entre postos e incluso sen distinción entre servizos prestados no sector privado e no sector público. É dicir, trátase en realidade dun concurso enormemente aberto en canto a valoración dos méritos, na que o feito de ter desempeñado previamente o posto convocado en réxime de comisión de servizos ou adscripción provisional se valoraba con 0 puntos. Por tanto, as acusacións de que o concurso estaba orientado a reservar os postos convocados a persoas concretas son totalmente infundadas. É certo que un alto número de postos convocados quedaron desertos, pero a razón non reside nos requisitos que fixou o concurso, senón no feito de que, dunha banda, e debido a restriccións legais, as ofertas de emprego público dos derradeiros anos, na Deputación hai máis postos que prazas, dado que as prazas vacantes non puideron ser cubertas na súa maioría. En segundo lugar, gran parte dos postos convocados eran postos de base, co que non resultaban atractivos para os empregados públicos provinciais, que na maioría dos casos xa dispoñían de postos en propiedade con iguais ou superiores retribucións. En resumo, a Deputación limitouse a cumprir o previsto na lei e na RPT seguindo os criterios dos servizos xurídicos provinciais. A vista da sentenza, existe unha disparidade en canto á interpretación dunha concreta cuestión legal entre os servizos xurídicos provinciais e o Tribunal Superior de Xustiza, e creemos que honradamente existen motivos de peso para considerar que a razón asiste, neste caso, aos nosos servizos xurídicos. Entendemos que nun Estado de Dereito a forma de resolver estas discrepancias é interpoñer os recursos legalmente previstos e así o faremos. E, sobre todo, que calquera outra lectura dos feitos en clave política está simplemente fora da realidade e fora de lugar. Entrando á concreta pregunta que formula a deputada provincial, a sentenza considera que a Deputación Provincial vulnerou os principios de igualdade e non discriminación por exixir que para acceder a un posto de traballo se teña a categoría ou categorías profesionais exixidas na RPT aprobada no seu día. Como xa se dixo, o Goberno Provincial e os servizos xurídicos da Deputación non comparten esta opinión do Tribunal e recurriremos en casación. Segunda pregunta do Grupo Socialista do deputado provincial Miguel Bautista Carballo. Sí. Dada a hora que é como foi tan cumprida a resposta e moito nos tememos que nos vai a responder algo semellante en todas elas, damos por feitas todas as preguntas englobadas dentro desa resposta. Moitas gracias. Moitas gracias. Eso sí, nos gustaría que non pasase por o que leo, se non lo fai chegar, pois... Sí, absolutamente. Moitas gracias. Alguna outra pregunta? O BNG, alguna pregunta? Demócratas Insana, Grupo Socialista, sí. Gracias, señor presidente. Só unha aclaración, se me permiten todos os diputados e as diputadas do señor presidente para o señor Plácido. Unha aclaración. A Asociación de Veciños Sampallo dos Pitos, non de Pitos, sino Sampallo dos Pitos. O que quería dicir que esta asociación, unha aclaración sobre o tema, é que esta asociación fai máis de 2 anos que solicitou axuda para o arrenxo do centro social e que despois de 2 anos longos se lle concede ao Concello de Ramirás. Entonces, está ben que había que facer este cambio de titular da percepción da axuda, posto que o centro social non é do Concello, senón é que é da Asociación de Sampallo dos Pitos. Nada máis, moitas gracias. Entendendo como un rogo, tomamos nota dese rogo. Alguna outra pregunta? Democracia Orensana. Xa que falou a portavoz do PSOE de Sampallo dos Pitos, eu tamén dicirlle ao señor Plácido que non é Coínas, sino que é Coiñás, que antes falou no tema. Xa por rizar o rizo, non? Sí, ten a palabra. Eu xa apostos a que cada un fala do seu libro, eu agradezco enormemente, públicamente, que o meu partido me relevara de portavoz. Porque, sinceramente, vou acabar esta legislatura tendo un máster destes que son presenciales en medicina, en física e química,
en lectura comprensiva e en todo o que conleva outras cuestións que eran máis terrenales, dende logo, cando un exercía de portavoz. Dito isto, e falando de cuestións terrenales, é que sí que, polo menos para o Concello que me fai chegar esta petición, pois sí que son importantes, non? Hai un acordo da Xunta, e leo textualmente, que dice que en cumprimento de dita regulación, refírome aos lumes que aconteceron neste pasado casi final xa do verán, ou xa era máis próximo ao outono que ao verán, pois concretamente o 15 e 16 de outubro, pois se dice que a Xunta de Galicia ten previsto asumir o 50% do custe de reposición dos danos declarados, así como dos gastos extraordinarios realizados para a extinción dos lumes dos días, como dixen, días 15 e 16 de outubro, mediante a asinatura dos correspondentes convenios de colaboración, e todo isto sin persuicio das cuantías que, no seu caso, estaban dispostas a financiar as restantes administracións competentes, diputacións provinciais e delegación do Goberno en Galicia, co obxectivo de chegar ao 100% de asunción dos ditos gastos. Como o señor presidente non ten a ben recibir o alcalde da localidade de Carballeda de Avia, eu lle quero preguntar se a Deputación vai a facer aportación en vistas de que hai un acordo que se vai a suscribir, ou que creo que, se non era no día de hoxe, se vai a ser suscrito por parte da Xunta de Galicia, e se, como ben dice este escrito da Xunta de Galicia, no mes de setembro, que é cando se preparan os orzamentos nesta casa, bueno, en agosto, e se traen en setembro, se vai haber unha partida adicada a este tipo de problemática da que falaba. E despois, no mesmo sentido, tamén preguntarlle ao señor presidente que nos últimos anos, nos últimos 12 anos, a Diputación Provincial ten que proceder á reparación de unha vía nese municipio, e que hai un acordo unánime da corporación para que así se entón, se se vai a acometer concretamente na OU 306 que é de titularidade provincial. Nada máis e moitas gracias. Respostaráselle por escrito. Alguna? Sí. Señor de Sampaio, dos pitos, quede claro. Coinás tamén, e sobre todo tamén ao señor Pérez Jácome, que sigue co náutico e o acuático, queda no acuático. Entonces, disculpas a todos, e para outro día teño que mover mellor a lengua. Moitas gracias. Xa que retiramos as preguntas, eu quero tamén, non enrobo ninguna pregunta, pero sí un desexo de moi boas vacacións a todos que acollan agora en agosto, tanto se van disfrutar por medios terrestres, acuáticos ou aéreos, ou incluso extraplanetarios, que de todo hai. Moitas moi boas vacacións a todos. Sumámonos ese desexo. Moitas gracias e boas tardes.